electorais acaban de pechar as súas portas. Os datos ofrecidos no segundo avance de participación das 6 da tarde confirman que neste 26M votaron xa o 51,94% dos votantes censados no total da provincia de Pontevedra, fronte ao 50,36% dos pasados comicios. No total da provincia da Coruña, 2 horas antes do peche dos colexios electorais, votaran xa o 51% dos habitantes desa provincia. A elixir os representantes políticos que sentarán nos plenos das corporacións municipais dende agora e ata o vindeiro ano 2023. O escenario debúxase a priori complicado, todo apunta a que as maiorías absolutas serán un luxo só ao alcance duns poucos. Así que, despois de hoxe, en moitos casos, quen queira ser alcalde ou alcaldesa terá que negociar, chegar a acordos para facerse, polo tanto, co bastón de mando. Polo de agora, todo está no aire, a noite vai ser moi longa e isto non fixo nada máis que comezar. Que tal, saudos? Pasan 21 minutos das 8 da tarde. A esta hora da noite temos aínda moitas preguntas en riba da mesa, todas elas sen resposta. A primeira, conseguirá Lores facerse en Pontevedra coa súa primeira maioría absoluta 20 anos despois? Alberto Varela vai conseguir retelo bastón de mando de Vila García outros 4 anos? En Ribeira, que vai pasar co Partido Popular, co nacemento do Partido Barbanza Independiente? Podería poñer a Manuel Ruiz en apuros? En Sanxenxo, Telmo Martín conseguirá a súa desexada maioría absoluta ou a fragmentación do centro-dereita coa irrupción de novos partidos como o de Catalina González, Sal e Ciudadanos? Vai o poñer complicado a Martín. Na Pobra, o goberno do cambio, que chegou hai 4 anos, ten as horas contadas. En Barro, volverá Landín ao Concello ou hoxe quedará visto para a sentenza o cambio de ciclo na localidade coa continuidade da esquerda? E falando da esquerda, como dirá o nacionalista Luciano Sobral en Poio, agora que unha das súas exconcelleiras lidera a Marea Avante Poio? E en Cambados, as crises do cuadripartito pasaránlle factura, o que non te mata te fai máis forte. Moitas preguntas que atoparán resposta neste Contrastes que arranca nesta noite decisiva. E comezamos falando, antes de nada, do que poden vostedes facer dende a súa casa, interactuando connosco a través das redes sociais e tamén coñecendo toda esa última hora a través das diferentes vías que Canal Rías Baixas puxo en marcha esta noite. A principal a través do Twitter, a través das redes sociais, co cancelo Contrastes 26M. Aí pois poderán seguir o minuto a minuto de todo o que vai acontecendo nas vindeiras horas e tamén toda a actualidade que todo o equipo desta casa pois lles irá contando a través tamén da nosa páxina web de canalriasbaixas.com, onde, por certo, tamén poden seguir este programa especial en directo dende agora mesmo. Imos repasar agora sí cos nosos equipos aqueles puntos onde a noite pode ser, digamos, máis intensa. Temos moitos concellos da nosa contorna onde estes comicios se viven con especial expectación. Algúns porque hai candidatos que soñan con facerse cunha maioría absoluta, outros porque contan con dar un golpe de temón e facerse co bastón de mando. Marchamos de ronda. En Sanxenxo, o candidato popular Telmo Martín aspira a facerse coa maioría absoluta. Non o vai ter nada fácil porque nesta localidade son 8 as formacións as que compiten polo bastón de mando. Entre elas, Xuntos por Sanxenxo, encabezada pola exalcaldesa popular Catalina González. No centro-dereita tamén pugnan polo poder Sal e Ciudadanos. No caso da formación laranxa está encabezada por unha edil escindida da formación de Gonzalo Pita, Vanessa Rodríguez. Na cidade de Pontevedra todo apunta que non haberá grandes novidades. Lores parece que seguirá no poder outro mandato máis. O que está por decidir esta noite é se despois de 20 anos o BNG conseguirá a súa primeira maioría absoluta, tal como auguran os pronósticos. En Caldas, o socialista Juan Manuel Rey aspira a manter a súa maioría absoluta. No 2015 conseguiu por tan só 2 votos e desta volta a cousa non parece ser máis doada. O líder dos desaparecidos independientes de Caldas encabeza agora a lista do Partido Popular, nun intento por aglutinar o voto do centro-dereita e poñer as cousas máis complicadas ao veterano socialista. En Noia, o popular Santiago Freire aspira a manter o bastón de mando no seu poder dende o ano 2016 tras unha moción de censura contra o anterior rexedor socialista, o apoio de noieses independentes agrupados. O bloque da esquerda con Partido Socialista, Marea Cidadá e Bloque Nacionalista Galego pelexarán por arrebatarlle o poder ao rexedor popular.
En Ribeira, a incógnita está no Partido Barbanza Independente. A formación, resultado dunha escisión das filas do Partido Popular, podería poñerlle as cousas moi difíciles ao actual rexedor, o popular Manuel Ruiz. De cumprirse os pronósticos, a gobernabilidade do municipio podería depender de pactos complicados. Bueno, pois esas son algunhas das principais prazas das que estaremos pendentes nesta noite electoral. Falábamos ao comezo da participación, ampliamos a información. A participación na provincia da Coruña e Pontevedra creceu algo máis dun punto e medio nestas eleccións, segundo a tónica do resto de Galicia. Os datos ofrecidos no segundo avance de participación, que se publicou aí sobre as 6 da tarde, confirman que neste 26M votaron xa o 51,94% dos votantes censados no total da provincia de Pontevedra, fronte ao 50,36% dos pasados comicios celebrados no 2015. Sen embargo, no caso de Vilagarcía de Arousa, a participación descendeu lixeiramente o 0,46, acadando o 46,10% no total da provincia da Coruña. 2 horas antes do peche dos colexios, votaran xa o 51% dos veciños desa provincia. Salienta o Concello de Ribeira, no que a participación aumentou en 3,87 puntos, chegando aos 47,86 fronte aos 43,99 da participación que se registrou hai 4 anos. No caso das eleccións europeas, a participación disparase 16,46 puntos en Galicia, o 50,5% dos pontevedreses xa depositaron o seu voto para eses comicios europeos, fronte ao 34,5% que o fixera ás 6 da tarde no ano 2014. Na Coruña, a participación incrementouse ata o 49,20%, 16,75 puntos máis que hai 5 anos. Bueno, pois imos comezar analizando cos nosos convidados esta noite. Primeiro estes datos de participación. Saudamos xa a Juan Fajardo, representando a En Marea, e a Marta Rodríguez Arias, representando o Partido Popular. Boas noites. Vemos que a participación en canto ás municipais é moi semellante a de hai 4 anos. Saliente ese dato de Vilagarcía. Despois, vos parece, falamos tamén desa participación das europeas, elevada participación das europeas. Comezamos, se queres ti, Juan, valorando esa participación. Bueno, a verdade é que parece que a xente ten máis conciencia de votar, non? E hai un incremento elección tras elección da participación. Quizás sorprende o dato de Vilagarcía, non? Se será o caso de que sea un dos poucos concellos onde descende a participación, e desde logo o que sí que é sintomático para as europeas é que cando coinciden con outras eleccións, pois está o nivel de votación das europeas se incrementa, non? Porque todavía a xente pensa que queda demasiado longe Europa e non entende que é un elemento fundamental para o noso futuro e que deberíamos de todos participar, non? Bueno, eu creo que vai avanzando a nosa democracia, cada vez a xente participa máis e, dende logo, eu espero a vivir nun país onde cheguemos a cuotas de participación do 70-80% con normalidade, non? Como pasou prácticamente no anterior xerais. Marta? Ben, polo que sabemos dos datos por agora, a participación vai a ser moi similar ás eleccións municipais do ano 2015. O que si é certo, como di Juan, é que efectivamente esas eleccións europeas teñen ese repunte de participación, porque ao ir da man das eleccións municipais a xente que vai a votar pois colle as 2 papeletas, por iso o incremento de participación. Pero bueno, en relación os datos de participación, concretamente o de Vilagarcía, hai que esperar o peche das mesas, pero nos consideramos que a participación en xeral en Galicia e na provincia de Pontevedra vai a ser moi similar ás anteriores eleccións municipais. Saliente ese dato de Vilagarcía, 0,46% menos que hai 4 anos, e a participación de 4 anos roldaba o 47%. Tamén en cómputos globais unha participación se cadra un poquinho máis baixa, non, que no resto de Galicia. Se cadra os vilagarciáns non se animaron tanto a votar históricamente, non, por lo menos no 2015 e agora no 2019 que noutros municipios, non? Bastante curioso, non? Que en esas horas non se chegase ao 50%, pero é verdade que os que estivemos nos colexios electorais tamén detectamos como en Vilagarcía tamén hai unha tendencia horaria para o voto, non? E seguramente hai un último repunte na última hora de votación onde se enche as colas dos colexios electorais, pero de logo en Vilagarcía deberíamos de reflexionar porque non somos que de chegar ás medias de participación do resto de concellos, pero é verdade que tamén digamos que se viviu unha campaña bastante parada, sin moita actividade de campaña. Houve moito movimento en Vilagarcía, non? Sí, a sensación que hai é que houve unha campaña para dende
de perfil baixo, ¿no? De transición incluso, casi, parece ¿no? que eso pode haber, digamos, desanimado a xente a participar, ¿no? Pero bueno, son especulacións a espera de que, ao mellor, temos unha sorpresa, xente participou e decidiu cousas distintas da que se pensaba, ¿no? Bueno, pois falando de participación, se vos parece, imos dar de voz aos veciños e ás veciñas, neste caso da cidade de Pontevedra, porque antes de coñecer estes resultados electorais dos que estamos xa pendentes, pois os veciños da Boavila tamén aproveitaron pois para ir a votar e tamén para facer as súas apostas para ver que pasa esta noite. Isto é algo do que nos contaron esta mañá. A xornada electoral en Pontevedra desenvolveuse con normalidade. 66.896 cidadáns tiveron nas súas mans a posibilidade de cambiar a alcaldía de Pontevedra. E aínda que ninguén sabe o que vai a pasar, parece que algúns xa comenzaron, antes de tempo, a facer os seus propios pronósticos. Cuando algo funciona es mejor no tocarlo, no cambiarlo. Así que supongo que va a ganar el BNG nuevamente. Yo espero que gane Lores, la mayoría aquí y el PSOE en el otro, y ya está, punto. Home, pois eu personalmente espero que volva a gañar o BNG porque é un modelo que leva xa 2 décadas, coido que é un modelo exitoso e espero que volva a haber outra legislatura na que o BNG teña unha maioría ampla para levar a cabo todos os proxectos de futuro necesarios para ampliar ese modelo. Ojalá que palmen os que teñen que palmar. Non creo que haxa moito cambio. Bueno, en Pontevedra supongo que ganará Lores. Supongo, eso es creo que son las encuestas, es lo que dicen, y bueno, me parece que va a ganar. O bo tempo acompañou na cidade de Lérez, a lo que axudou, sen dúbida, a que a participación pola mañá xa fora de ata 10 puntos máis que hai 4 anos. Sí, la verdade, sí, moita xente, bueno, non sei se é porque pola hora que é ou tal, pero bastante xente, sí. Creo que hay una participación bastante importante. No sé respecto a otras ocasiones, pero el hecho de que haya europeas al mismo tiempo también facilita que la gente se involucre un poco más y participe. BNG, PP, PSOE, Marea Pontevedra e Ciudadanos. Sen algo están de acordo todos estes partidos en a importancia desta acción. Porque creo que é un dereito que nos costou moito adquirir e que temos que practicalo todos. Bueno, porque se queres ver que o teu concello, bueno, porque son municipales, que mellore ou así, pois é importante que mostres cal é a túa dirección e ter o teu voto. Home, porque para unha vez que che deixan escoller, polo menos vir aquí a facer acto de presencia, digo eu, senón despois non vale de nada quejarse. Cos colexios cheos e coas decisións dos veciños claras, agora só queda esperar para saber quen será o próximo alcalde de Pontevedra. Pois xa que andamos pola cidade de Pontevedra, pola Boavila, imos recoller a información que publica esta hora a Compañía de Radio e Televisión de Galicia, unha enquisa feita para os medios públicos na que Lores acadaría a maioría absoluta no Concello de Pontevedra con 13 concelleiros, subiría un edil. O Partido Popular con Rafa Domínguez á fronte perdería un representante, quedaría con 6. O PSOE perdería tamén outro concelleiro, pasaría de 3 a 2 e despois Ciudadanos pois lograría manter a súa representación cun único edil con Gollo Redenga desta volta á fronte. Chegaría ao Concello Podemos Esquerda Unida e despois Marea Pontevedra pasaría dos 2 a un único representante. Quedou aí dividido, segundo esta enquisa dos medios públicos, pois a parte da Marea con respecto a Podemos Esquerda Unida. Por último, esta sondaxe dalle outro representante a outra formación, aínda que polo de agora non concretan exactamente para quen podría ir ese derradeiro escano. Bueno, pois cumpríronse, segundo esta enquisa, eses prognósticos que daban por fin a Lores esa maioría absoluta 20 anos despois en Pontevedra. Non sei quen de vos quere comezar a valorar esta enquisa. Vale, para empezar a de urna, polo tanto, penso que é prudente esperar a que teñamos os resultados definitivos. De todas formas, é unha tendencia que está clara, todas as enquisas parecían indicar que Lores seguiría sendo o alcalde de Pontevedra, pero efectivamente imos esperar a que se peche esas mensas e a ter os resultados definitivos, pero todo apunta que a maioría dos votantes da cidade de Pontevedra pois teñen elexido, todo apunta, a Lores para volver a ser 4 anos máis o seu alcalde. De todas formas,
a xente pois unhas veces opta por unha opción política e outras por outra opción, pero nunca se equivocan. Ese, dende logo, é a mensaxe que eu quería transmitir desde este debate, porque ás veces o noso partido gaña, outras veces perde, pero a xente non se equivoca nunca. Bueno, despois tamén na seguinte rolda do programa escoitaremos tamén a reacción do BNG e tamén a do Partido Popular. Os nosos convidados irán rotando ao longo desta noite para ter todas as perspectivas e ter todas as puntos de vista posibles do que vai acontecendo esta noite, pero quero lle preguntar tamén a Juan pois por ese retroceso de Marea Pontevedra. Pasarílle factura tamén os problemas internos tamén a nivel Galicia con esa irrupción tamén, segundo esta enquisa de Podemos Esquerda Unida. Creo que o que queda claro con ese resultado, que non é máis que unha enquisa, sabemos o que pasa despois, é que o espazo que nos chamamos espazo de cambio, pois ten, digamos, cunha cidadanía máis ou menos cuantificable sempre, e que despois, evidentemente, cando se producen divisións dentro do espazo, pois evidentemente a cidadanía toma nota, non? Se que quere unidade, quere unidade da esquerda, e é posible que neste caso se dé unha división que teña que ver con esa situación, pero bueno, o que sí que está claro é que existe ese espazo e ahora tenemos que traballar para fortalecer e de unha vez por todas ser capaz de ter unha alternativa que sea clara, non? Porque é certo que o conxunto da esquerda rupturista que nos sentimos dese espazo a veces non o ponemos nada fácil, non? E o ponemos complicado para a cidadanía, pero sí que o de Pontevedra me parece que é un exemplo de madurez, non? No sentido de que non ten nada que ver os resultados municipais coas autonómicas ou coas xerais, e iso demostra pois, que xa estamos nunha madurez democrática importante e, bueno, pois que a cidadanía, como ben dice Marta, sempre acerta e toma as decisións correctas, non? Para eso estamos nun momento democrático como este. Bueno, pois estaremos pendentes a ver como vai ese escrutinio, a ver se se confirma esa enquisa e Lores consegue por fin esa maioría absoluta en Pontevedra. Falaba agora Juan da fractura da esquerda, agora se cada falamos da fractura da dereita, porque imos ata Sanxenxo, xa o dicía eu hai un anaco, son 8 formacións en total as que pugnan pola alcaldía da vila. A cousa preséntase, xa digo, axustada, sobre todo tendo en conta esa fragmentación do centro-dereita. Este ano o regreso ao panorama político da que fora a alcaldesa polo Partido Popular, Catalina González, centra sen dúbida todos os focos. Agora preséntase baixo as siglas de Xuntos por Sanxenxo. Ampliamos con Alba García. Na comarca do Salnés a xornada electoral vívese con especial expectación aquí en Sanxenxo. O candidato popular Telmo Martín aspira esta noite a conseguir unha maioría absoluta. O certo é que non o vai ter nada fácil, xa que nestas comicios o centro-dereita concorre moi dividido. Unha das contrincantes de Martín é unha bella coñecida dos populares. Catalina González, a que fora alcaldesa co PP, lidera agora a formación Xuntos por Sanxenxo. Sal tamén aspira a manter a súa representación. Está por ver se a formación lle pasará factura ao feito de que Gonzalo Pita renunciase á alcaldía no 2017 para entregarlle ao PP. Esta decisión foi precisamente a que levou a Vanessa Rodríguez Boa a marchar de Sanxenxo á Agrupación Liberal. Nestas eleccións encabeza a lista de Ciudadanos. Outro dos escenarios onde a noite pode ser moi intensa é Cambados. O cuadripartito composto polo PSDG, BNG, Somos Cambados e Cambados Pode tentará facerlle fronte a un Partido Popular que aspira a recuperar o poder 4 anos despois. Haberá que ver tamén que impacto pode ter na localidade a candidatura de Ciudadanos, que se presenta por primeira vez na capital do Albariño. Noutras localidades da comarca as formacións independentes poden xogar papéis clave. Independentes por Meis conta con complicar as cousas ao PP. Hai 4 anos, José Luis Pérez revalidou a súa maioría absoluta por un feixe de votos, pero esta noite a posible irrupción desta nova formación podería acabar mudando o panorama político na localidade. Tamén podería haber cambios en Meaño, onde o PP concorre cun novo candidato, Carlos Vieites, tras a marcha de Lourdes Ucha. A formación Meaño Independente agarda que estes trocos nas listas dos populares xoguen ao seu favor. Eles concorren cun candidato, José Pérez, coñecido xa no Concello, por liderar a oposición neste último mandato. Por último, en Ribadumia, o actual alcalde David Castro aspira a sacarlle partido á súa acción de goberno nos últimos 4 anos. Os independentes contan con reforzar a súa presenza no consistorio. O seu principal rival, Martín Vázquez, o novo candidato do Partido Popular. Bueno, Sanxenxo, Cambados, Meis e Meaño son 4 localidades da comarca do Salnés que non poderemos perder de vista esta noite porque, sen dúbida, poden vivir unha auténtica treboada política. Cada un deses concellos pode sufrir un cambio político importante. Se lles parece aos nosos convidados, comezamos falando de Sanxenxo. Marta, vouche preguntar en primeiro lugar a ti por esa fragmentación da dereita, esas feridas que ainda están sen curar na dereita con nacemento dese novo partido, con Catalina.
Ben, o certo é que a división do voto non beneficia, eso está claro. Pero sí penso que os veciños de Sanxenxo teñen claro que Telmo é un bo alcalde para Sanxenxo, que Telmo é un político de primeira, e que sabe perfectamente de onde ven cada quen, de onde ven cada candidato. Polo tanto, eu penso que ás veces os veciños sí castigan esos candidatos que veñen de outros partidos, neste caso pois do Partido Popular, e que saben perfectamente que abandonan esa formación para presentarse por outro partido independente ou outras siglas. A división non beneficia, pero sí é certo que todo apunta a que Telmo Martín vai a ser unha vez máis a candidatura non só máis votada, senón a candidatura que vai a ter opción de conformar ese novo goberno de Sanxenxo. Ti darías de maioría absoluta, está agora mesmo a un concelleiro, non sei se sodes optimistas. Eu espero, eu sou un optimista en Sanxenxo, pero como acabamos de decir, as enquisas son as enquisas e o que din as urnas son o que din as urnas, polo tanto temos que esperar ser prudentes, pero sí todo indica a que a xente en Sanxenxo está contenta coa labor de Telmo Martín. Bueno, a ver, que opina Juan? Bueno, a verdade é que dá certa alegría ver que a división tamén de vez en cando non nos toca solo a esquerda, non? Pero, bueno, igual que eu defendo que ten que haber unidade da esquerda, tamén é certo que non parece mal, non? Que a vez haya máis oportunidade de contrastar e de ter alternativas, e, por tanto, que en povos como Vilagarcía ou en Sanxenxo haya 8 ou 9 candidaturas, bueno, eu creo que non é malo democráticamente. Outra cousa é que o desearía outro no meu espazo, non? Pero non me parece mal. Ahora, dende logo, sí que para mí sería unha anomalía democrática que tuvese maioría absoluta Telmo en Sanxenxo, non? Evidentemente o povo que decida vai a ser o correcto e evidentemente a democracia está para iso, pero dende logo me parecería estrano, non? Eu creo que esas candidatos que van, que marchan, que van a outros sitios, que volven, bueno, pois hai que ter certo cuidado, sobre todo nos concellos, non ten que defender o seu concello, non vale que un día te presentes nun concello, outro día noutro e depois volvas a outro concello. Bueno, a min eso, dende logo, me parece extraño e me imagino que eso tamén terá algo que ver co resultado, pero dende logo os veciños de Sanxenxo toman a decisión e veremos o resultado, non? Bueno, que pasará en Cambados con ese cuadripartito? Pois en Cambados o escenario penso que é máis complicado que en Sanxenxo. Ese cuadripartito durante estes anos, dende a miña opinión, dende Vilagarcía non tiveron unha boa xestión, non foi un cuatripartito ben levado, tiveron problemas. Conseguiu sobrevivir ao final os 4 anos. Sí, conseguiu sobrevivir, pero con moitísimos problemas. Todo isto ven pois que hai un partido, o Partido Popular, que foi o partido máis votado, o partido que máis concelleiros sacou, pero claro, despois do día das eleccións se xuntan os partidos, suman máis votos, así é a democracia e goberna un cuatripartito. Eu penso que en Cambados o cuatripartito vai a sufrir castigo por estes 4 anos de goberno e sobre todo por eses momentos complicados que viviron ao longo destes 4 anos. Penso que van a sufrir un castigo. Dende logo iso que nos opinamos. Bueno, se vos parece, volvemos á capital da provincia de Pontevedra. Ali o candidato á reelección foi un dos máis madrugadores a hora de exercer o seu dereito ao voto. Lores foi votada ás 9:15 da mañá, iso das 9:15 na Casa da Cultura de Marcón. O nacionalista soña esta noite con facerse con esa maioría absoluta que falábamos hai agora un anaco. Leva gobernando, lembramos, dende o ano 1999. En Pontevedra, o primeiro en achegarse ás urnas foi Miguel Anxo Fernández Lores. O candidato do BNG á alcaldía acudía aos 9:15 á Casa da Cultura de Marcón, acompañado, entre outros, de Lola do Pico, Guillerme Vázquez e o edil Alberto Ubiña. É moi importante que todo o mundo vote nunhas eleccións municipais e europeas, porque se decide moitísimas cousas, polo tanto eu estou convencido de que vai haber unha votación grande, masiva, porque nos xogamos moito todos os pontevedreses e todos os galegos, non? Polo tanto, eu desexarlle un día espléndido, que todo vaya con normalidade e que gane o mellor. O segundo en votar nesa xornada foi o candidato de Marea Pontevedra, acompañado pola número 2, Teresa Casal. Luís Rei acudiu ás urnas ás 10 da mañá no Colexio Vilaverde. Como din en Malpica, o importante é pasalo ben e non levar ningún golpe, non? Espero que todo resulte ben e desde logo tamén para nós, porque iso redundará en beneficio dos pontevedreses. Moi contento acudiu a votar o candidato socialista. Tino Fernández, acompañado de outros membros da candidatura, achegouse ás 10:30 ao albergue de peregrinos. O voto é un arma de construcción masiva, non? É a forma que temos os ciudadanos de cambiar o mundo.
de traballar polo futuro e, polo tanto, o importante é que a xente veña aquí, que vote, que participe e, bueno, e a súa decisión sempre será un acerto. Confiado e animado, así presentouse o candidato popular ás 11:30 no Colexio Álvarez Limeses. Rafa Domínguez estaba arroupado pola súa familia e polo vicepresidente da Xunta de Galicia. Yo espero que tengamos un buen resultado, lo digo sinceramente. Yo creo que las expectativas que teníamos han ido mejorando. La campaña, estoy muy contento con cómo ha salido todo. La verdad es que la gente nos dice que hemos trabajado muchísimo y eso se ha transmitido. Yo creo que hemos podido comunicar el proyecto que tenemos para Pontevedra, proyecto joven y nuevo, y yo creo que las cosas están yendo muy bien. Un dos últimos candidatos en votar foi Goyo Revenga. Fixo sobre as 12 no Colexio de Campolongo. Que haya mucha participación, eso creo que es importante porque el ciudadano tiene cada 4 años la obligación y el deber ciudadano de expresar su opinión en las urnas, y creo que hemos hecho una campaña limpia, sensata, y creo que vamos a tener, digamos, el apoyo de toda la ciudadanía, un apoyo masivo. Ao mesmo colexio tamén acudiu a votar Manuel Torres, o candidato de Vox en Pontevedra. Bueno, las expectativas yo creo que son positivas. Yo creo que nosotros, en función de lo que hemos visto esta campaña con los vecinos, creo que tenemos muchas opciones de entrar, y sobre todo nuestro objetivo es que se cambie de gobierno local, y estamos intentando que nuestro voto valga para eso. Cada un deles conta con uns obxectivos moi diferentes, pero todos coinciden en que esta noite, sen dúbida, decisiva para Pontevedra. Bueno, pois así se está vivindo esta xornada electoral na cidade de Pontevedra. Son as 9 menos cuarto da noite. Facemos a primeira pausa publicitaria desta noite decisiva e de contado falamos do Barbanza. Son as 9 menos 5, continuamos neste contraste esta noite decisiva na comarca do Barbanza. Un dos principais focos informativos vai estar esta noite no concello de Ribeira. O PP leva ali gobernando 8 anos, pero esta noite podería complicarse o futuro de Manuel Ruiz á fronte da alcaldía. O nacemento do partido Barbanza Independiente, creado por antigos membros do Partido Popular e tamén de Ciudadanos, pode xogarte unha mala pasada o candidato popular. Jacobo Conde ten máis información. Na comarca do Barbanza, un dos puntos informativos máis importantes nesta xornada electoral é Ribeira. A popular podería sufrir unha auténtica treboada política. Todo dependerá da forza coa que irrumpa o Partido Barbanza Independente, unha escisión das filas do Partido Popular que está encabezada por Vicente Mariño. E isto podería poñerlle as cousas moi complicadas ao actual rexedor, o popular Manuel Ruiz. Durante a campaña electoral, todos os esforzos do actual alcalde pasaron por tentar reter o voto conservador no Partido Popular. Sexa como fora, a posible irrupción da nova formación independente podería derivar nunha gobernabilidade moi complicada en Ribeira, en a que Iniciativa Progresista ou Ciudadanos poderían ser clave. PSOE e BNG tentarán pola esquerda reter o voto facéndolle fronte, iso sí, á chegada dunha nova formación, Ribeira Suma. Outro dos concellos nos que podería haber movimentos é a Pobra. Nas eleccións de hai 4 anos, o PP mantívose como primeira forza, pero perdeu a súa maioría absoluta. Este cambio no escenario político foi aproveitado por Nos Pobra para facerse co poder. Xosé Lois Piñeiro conseguiu sentar na alcaldía durante estes últimos 4 anos, encabezando un goberno en minoría. Agora, a formación tentará sacarlle partido á súa acción de goberno para reter o poder. Todo dependerá de se o PP é quen de recuperarse. Os conservadores apostaron por segunda ocasión por Manuel Durán como alcaldable. Os concellos donde de entrada se agardan menos sorpresas son Boiro e Rianxo. Na primeira, Juan José Dieste confía en revalidar a súa maioría absoluta da que goza dende hai 8 anos. Entre tanto, na localidade rianxeira, o BNG aspira a manterse como a forza máis votada. O nacionalista Adolfo Muiños conta con retelo bastón de mando por outros 4 anos. Leva no seu poder dende o ano 2011.
Bueno, pois segue conosco Marta Rodríguez Arias, súmase a nosa mesa de análise o socialista Modesto Pose. Modesto, moi boas noites. Benvido a este programa especial. Bueno, vouche preguntar, a ver como ves ti a casa allá, como está a cuestión de Rivera. Crees que ese novo partido creado a base de escindidos do Partido Popular e de Ciudadanos lle pode pasar factura ao actual alcalde? Pois, sinceramente, non o sei, pero non é unha boa noticia nunca para os partidos que haxa división interna. A tradición é que os ciudadanos nas urnas fanlle pagar a división ao partido que se presente dividido e pois non sei cal será o resultado. Eu espero que sea que o resultado é o que goberna o Partido Socialista, pero veremos a ver que pasa, tampouco estou en condicións de afirmarlo. Bueno, vamos a ver. O Partido Socialista que agora mesmo ten 3 concelleiros en Ribeira, a terceira forza política. Voulle preguntar a Marta como ve nas filas populares esa noite que pode poñer a Manuel Ruiz se cadra incluso na oposición, porque hai enquisas que lle dan máis concelleiros a esta nova formación que ao propio Partido Popular. Insisto no tema das enquisas, que están moi ben para ver por onde van as tendencias, pero está claro que hasta que pechen as mesas e saibamos os resultados é moi complicado facer cábalas. O que temos encima da mesa son os datos do ano 2015, onde de 4 concellos que hai na comarca do Barbanza, en 2 goberna o Partido Popular e noutro a maiores o Partido Popular foi a lista máis votada. Por tanto, sí podemos decir que no ano 2015 os veciños da comarca do Barbanza elexiron o Partido Popular como partido para gobernar ou partido máis votado. Por lo tanto, esperamos que esa tendencia, esa confianza dos cidadáns da comarca do Barbanza se volva a repetir e que volvan a ser alcaldes non só Manolo Ruiz, senón tamén o noso compañeiro de Boiro, e que siga sendo o partido máis votado no resto dos concellos da comarca. Pois se goberna o Partido Popular en Ribeira, tamén goberna en Boiro, no caso da Pobra é a forza máis votada, aínda que actualmente goberna a segunda forza, que nos Pobra. Agora, se les parece os nosos convidados, marchamos ata a súa casa, marchamos ata a capital de Arousa, porque en Vilagarcía o socialista Alberto Varela aspira a continuar outros 4 anos máis gobernando en Rabella. O seu principal adversario é o novo candidato do Partido Popular, Alfonso Gallego. Na localidade concorren 8 candidaturas, iso que unha delas, Vilagarcía en Común, é o resultado da unión de Esquerda Unida e Somos Maioría. Ata 8 partidos concorren ás eleccións municipais de Vilagarcía de Arousa. Coa variedade de opcións, prevese unha gran fragmentación de voto o que xera incerteza entre os candidatos. No que sí que coincidiron a maioría de aspirantes foi no desexo dunha alta participación. O candidato do PSOE e alcalde da vila votou pasado mediodía e mostrouse ilusionado. Segundo Varela, os veciños transmitíronlle as súas ganas de que continúe. Foi unha campaña ilusionante no que os veciños e veciñas nos transmitiron pois moita ilusión, ganas de que exista unha continuidade do proxecto, pero vai a depender da decisión que adopten hoy todos os veciños e veciñas de Vilagarcía. O primeiro candidato en votar foi o líder dos populares. Alfonso Gallego confía en que a xente, a diferencia das nacionais, voten as persoas máis que os partidos. Lo que está claro es que las elecciones municipales no tienen nada que ver con las nacionales, por lo cual sí que ahí somos un poco más optimistas, ya que en las municipales se vota más a la persona y a los proyectos, y como dije antes, nosotros llevamos, creo que, el mejor proyecto para Vilagarcía. Dende Vilagarcía en Común consideran que é hora de poñer as familias por diante de outras cuestións. Por parte do BNG, Lucía César salienta a mobilización de xente moza que conseguiron. Para ela xa é un éxito. Outro dos partidos que concorreu nas pasadas eleccións, UPyD, agarda que a cidadanía confíe neles para poder levar os seus proxectos para adiante. Mucha gente está cansada de que la política se dedique a cuestiones meramente ornamentales y hay que poner el mantenimiento, la limpieza de nuestras calles y las personas y las familias delante de otras cuestiones que pueden ser más banales. Como ben sabedes, nas listas incorporamos 5 candidatos e candidatas de menos de 30 anos, 29, 25, 28, que para min é fantástico, non? Que a xente nova se achega a nós. Entón, polo tanto, para nós é todo unha satisfacción e nós xa gañamos. Pues espero que hubo un trabajo mucho por detrás y la gente reaccionó muy bien y pienso que es un buen momento para sacar los proyectos adelante. Nestas eleccións aparecen 3 novos partidos. Vox e Ciudadanos agardan que a xente co seu voto confíe neles e, pola súa banda, dende Marea da Vila aseguran que saen a gañar e confían en dar a sorpresa.
Bueno, yo tengo esperanzas, tengo buenas expectativas. Lo importante es que la gente se acerque y si nos dan su apoyo, nosotros durante 4 años vamos a trabajar para ellos. La verdad es que bastante bien. La aceptación es buena, la gente bastante contenta y tenemos buenas esperanzas. A ver, ahora lo que falta es que la gente se anime y que nos den su apoyo y ver el resultado. Bueno, realmente fixemos unha moi boa campaña, estamos moi contentos, moi ilusionados, e nada, agora con ilusión, con enerxía e a esperar o que vai a pasar por esta noite. Bueno, nos saímos a gallar e esperamos que dar unha sorpresa, a ver que pasa. A xornada transcorreu con normalidade agás en Bamio, onde tiveron que parar as votacións durante uns minutos debido á ausencia das papeletas europeas nas cabinas. Bueno, Alfonso Gallego, Alberto Varela, un dos dous será, dende logo, o futuro alcalde do Concello de Vilagarcía. Apostas? Imagino que Modesto apostará polo candidato socialista e eu apostarei polo candidato popular. O que sí é certo, me gustaría destacar que durante a campaña, dende o Partido Popular, percorrimos todas as aldeas, os lugares, as parroquias de Vilagarcía. Casi todo o mundo destacaba que o rural está abandonado, a xente estaba bastante descontenta, pero bueno, dende aquí agradecer a toda a xente de Vilagarcía que foi hoxe a votar, que eles son os que van a decidir quen vai a ser o próximo alcalde de Vilagarcía, e iso, dende logo, decidan o que decidan os cidadáns, ben decidido está. E un de nós estará na alcaldía e outro estará na oposición, pero penso que é tan importante esa labor da oposición como a labor do goberno. Dende logo nós esperamos estar no goberno, aunque ainda que penso que Modesto querrá que o Partido Socialista este no goberno, pero xa non é o que queramos nós, senón que a democracia é así, e unhas veces gañan uns e outras veces gañan outros. O que si é certo que está aberto o panorama, porque son moitos os candidatos e as agrupacións políticas que se presentan, 8 en total. E bueno, efectivamente hai enquisas onde todo apunta que pode volver a repetir o alcalde, pero sí que nos estes días de campaña notamos que non está a xente o contenta que eles din que a xente está. Dende logo temos que esperar a ter eses resultados, pero os resultados dirán o que pasa, os cidadáns o dirán. Os de 2015, os que sí que temos xa pechados, o Partido Socialista ten 8 concelleiros ata esta noite, e o Partido Popular, primeira forza da oposición, ten 7 edís. Voulle preguntar a Modesto Pose, pois como viu estes 4 anos que deixamos atrás, este primeiro mandato de Alberto Varela. Bueno, eu creo que Alberto Varela é un magnífico alcalde e eu creo que a xente que hai unha percepción global na ciudad de que iso é así, non? Independentemente que cada un de nós volvamos polo noso partido, nos parezcan que somos mellores, vámoslo saber moi pronto, pero eu creo que a sensación que teño falando que a xente é que é un alcalde que o está facendo ben. Pois, pois o mellor hai algún error, pode ser, pero globalmente a cidade mellorou en todos os sentidos, e a verdade que Marta que di que a xente que fala que din que o rural está abandonado, claro, Marta é unha compañeira que se relaciona moito ca xente do seu partido, obviamente. E do rural tamén, claro. Entón, que che van decir a xente do rural do teu partido, dirache que está... Eu imagino que cando o Partido Socialista sae a facer campaña falará con máis xente que non sea do Partido Socialista. Pero o importante é que a campaña rematou, que os nosos candidatos fixeron todo o que puideron facer nesa campaña, e dende logo agora son os cidadáns os que teñen que falar. Falaron xa falaron, efectivamente, agora estamos a ver ese reconto, efectivamente, dende logo, pois, o que decidan eles, ben decidido está, e cada un estará onde os cidadáns decidan que este. Eu, desde logo, aposto por Alberto Varela. Como é lógico, non vas a apostar polo candidato do Partido Popular. Incluso xa aposto, pois, a mellor, pois, 3 ou 5 contra 1, quero dicir que unha aposta desas que pode ser interesante para ti, se queres firmámola aquí diante das cámaras. Pero podes decir neste momento que ti Modesto que sería 5 concelleiros? No, ten agora 8. Aposta de que unha contra 5. Claro, de cada un que é un concelleiro, non me atrevo a decir, ademais estamos sería unha subida moi importante. Hai as enquisas, teñen unha referencia, pero agora nin merece a pena. Eu creo que vamos a sacar no Partido Socialista
un resultado que nos vai permitir seguir gobernando con eficacia. Logo, pois, obviamente, depois o número exacto de concelleiros xa se verá. Verémoslo ao longo da noite. Bueno, se vos parece, deixamos Vilagarcía e marchamos agora ata a comarca do Morrazo. No concello de Marín non se agardan grandes sorpresas, todo apunta a que a actual alcaldesa, a popular María Ramallo, seguirá posuindo o bastón de mando. Pola esquerda, PSOE, BNG e Marea Marín loitarán esta noite por gañar peso na corporación. Bueno, pois un resultado importante porque temos unha maioría absoluta e para o Partido Popular pois sería bo poder mantela. Esa é o noso obxectivo, o noso reto e bueno, esperemos pola noite ver se somos capaces ou non de acadalo. Fomos quen de chegar a moita xente, visitamos todas as parroquias do rural, tivemos actos importantes no casco urbano, tratamos de estar con moitísima xente e ao final o que dan estas campañas é para convivir moito entre os propios membros da candidatura e a verdade é que foi unha campaña desde o meu punto de vista bonita, constructiva e alegre. E así esperamos que sea o resultado. Bueno, pois nos agardamos un bo resultado, non sabemos canto de bo, pero desde logo as sensacións son moi positivas. Fixemos unha campaña intensísima de reparto, de porta a porta, de mítines e, bueno, vimos con moitísima ilusión e eu creo que vai ser un bo resultado. Veremos ata onde chega. Pois, dende o BNG levamos 4 anos de intenso traballo, dende a oposición, temos un traballo aí que nos respalda e somos moi positivos, moi optimistas, estamos con moita ilusión, ofrecemos ademais para Marín un proxecto con ideas claras, necesarias, reais, polo que esperemos pois ser respaldados pola veciñanza de Marín e acadar moi bo resultado. O importante é participar para termos despois a legitimidade para reclamar e exixirlle a quen quede no goberno municipal a partir desta noite todo aquilo que lle corresponde ao pobo, que na nosa opinión ademais é que máis ordena. Pois nós temos unhas moi boas expectativas, o que fomos percibindo na rúa e especialmente a medida que progresaba a campaña era unha boa recepción as nosas propostas, os nosos actos e as nosas reclamacións. Para nós será un éxito todo aquel resultado que axude a votar o Partido Popular das institucións e que axude a desratizar o Concello. Bueno, pois marchamos agora ata a comarca de Muros e Noia. Ali hai varios puntos de interese nesta noite. O primeiro, a vila de Noia, que viviu no pasado mandato unha treboada política coa moción de censura que apartou o Partido Socialista da Alcaldía. Dende 2016, o Concello está gobernado polo Partido Popular. Santiago Freire aspira esta noite a seguir no poder. Buscamos máis datos na comarca de Muros e Noia con Francisco Couselo. Noia pode ser un dos puntos quentes nesta noite electoral. O Partido Popular conta con reter o poder e manter a Santiago Freire á fronte da alcaldía. O actual alcalde fíxose co bastón de mando no ano 2016, tras prosperar unha moción de censura contra o anterior rexedor socialista, que contou co respaldo de noieses independentes agrupados. Con todo, o municipio é un histórico feudo do PSDG. Os socialistas pretenden esta noite recuperar o poder perdido cun novo candidato, Sergio Campos. Marea Cidadá de Noia e o Bloque Nacionalista Galego, pola súa banda, aspiran con reforzar a súa presenza no consistorio. Outro concello onde esta xornada electoral se vivirá con especial intensidade en Muros. Na localidade goberna Compromiso por Galicia, terceira forza por número de representantes. María Xosé Alfonso tentará sacar proveito do seu paso pola alcaldía, pero non o vai ter doado. En fronte atoparase con dúas vellas coñecidas da política na localidade, a popular Inés Monteagudo e a socialista Caridad González. O Bloque Nacionalista Galego tamén apostou desta volta por unha muller para facerse pola alcaldía. Así que a estas horas da xornada só hai unha cousa clara: unha muller, sexa cal sexa, ostentará o poder na localidade muradá. Por todo son, en principio, non debería supoñer un problema para o Partido Popular. Luís Oujo conta con revalidar a súa maioría absoluta, unha aspiración que comparte tamén a popular Teresa Villaverde en Lousame. En Padrón, a fragmentada corporación que saíu dos comicios de 2015, con 7 formacións presentes, pasará a historia esta noite. Desta volta só se presentan 4 partidos, o que tamén podería facilitar as negociacións de posibles pactos. Na actualidade goberna o Partido Popular en minoría, e de non acadar máis votos, todo podería quedar en mans do Partido Socialista, Bloque Nacionalista Galego e Compromiso por Galicia. Bueno, pois non marchamos moi lonxe de Noia, imos de novo ata Ribeira. Na localidade de Barbanza preséntanse 8 candidaturas, todos os focos están postos en Manuel Ruiz, o candidato á reelección polo Partido Popular, e unha nova forza, Partido Barbanza Independiente, que conta con amargar a noite os populares.
A irrupción do Partido Barbanza Independiente encabezado por Vicente Mariño pode poñer o mandato do goberno local en mans de complicados pactos. Mariño espera que a xente co seu voto cambie a forma de facer Ribeira. Como novos que nos presentamos, pues estamos con una gran ilusión de un cambio en Ribeira. Llevamos 4 años que la gente habla muchos temas de Ribeira, de preocupaciones, problemas, pues hoy es el día de que el pueblo puede decidir. Pola súa banda, Manuel Ruiz, candidato do Partido Popular á reelección dende o colexio electoral, o grupo destacou a tranquilidade coa que transcorreu a xornada, aínda que se mostraba con incertidume. Sempre en calquer xornada electoral vive con certa incertidumbre, pero a vez agradecido polo traballo e polo reconocimiento que este pobo leva feito. O que queremos é que a xornada, sobre todo, sea unha xornada de tranquilidade e a partir de aí os ciudadanos que valoren o feito e o que se pode facer e quen o pode levar a cabo. José Manuel Vilas do PSDG-PSOE declaraba que os veciños son quen de escoller outro modelo de cidade. Considero que vai a ser unha xornada histórica para Ribeira e esperemos ter uns grandes resultados. Dende o Colexio Plurilingüe de Carreira, Xurxo Ferrón, candidato de Suma Ribeira, fixo un chamamento á veciñanza para sumar máis voces á nova legislatura. Nada, 20-30 segundinhos, o que ti consideres. Adiante, como está vivindo vostede este día, señor Ferrón? Pois como un día de festa democrática e aproveito a ocasión para pedir a todos, tamén os que se queren quedar na casa, que se animen a votar, que a festa da democracia e de escoitar todos os tipos de tendencias e que axudar a convivencia entre todas as formas de pensar. Dende o BNG, Xoxe Antón Vázquez Cobas, Rosa García do IPDR de Ribeira e Óscar Casais de Compromiso por Galicia falan da alta participación rexistrada e agardan bons resultados para as súas formacións. Pois é unha xornada moi intensa e con moitas esperanzas, agardamos unha gran participación e, bueno, nós temos confianza nos veciños e nas veciñas de Ribeira. A candidata máis xoven nestas eleccións é Laura Ribeiro, de Ciudadanos, que aposta por renovar forzas. Ben, espero que todo o mundo se acuda a votar para que salga un goberno ben representativo do que dá a cidade de Ribeira e espero que as cousas nos vayan moi ben durante a xornada. En Ribeira non houbo que destacar ningún problema dende a apertura ata o peche dos colexios electorais. Bueno, intensa noite que se agarda no Concello de Ribeira, tamén no Concello de Noia. Vimos agora o futuro político do alcalde que saiu desa moción de censura no 2016, pois depende do veredicto das urnas. Non sei como ver esa situación política no Concello de Noia. O certo é que foi un mandato bastante axitado con esa moción de censura que apartou aos socialistas do poder e que lle deron o bastón de mando ao popular Santiago Freire. Non sei que futuro lle augurades a ese goberno, se podería reeditar esa fórmula de goberno apoiado polos independentes de Noia, que primeiro apoiaron ao Partido Socialista e que despois pois cambiaron o sentido do seu voto e acabaron apoiando o Partido Popular. O que hai que mirar é como gobernou o alcalde Santiago Freire durante este tempo. Eu penso que en xeral a xente está contenta con esa xestión destes anos, despois desa moción de censura. Está claro que o que busca o Partido Popular é gobernar ese concello. O que buscan outros pois é restarlle votos para que o Partido Popular non goberne, para poder sumar entre eles, para que o Partido Popular non volva a ter esa alcaldía. Dende logo, consideramos que estes anos se fixo moitas cousas, se fixeron ben as cousas, e nos esperamos que a cidadanía nese concello pois volva a dar ese apoio ao noso candidato a Santiago Freire. Modesto. A ver, todas as candidaturas buscan gobernar e incluso vamos a supoñer que con boas intencións para gobernar vamos ao povo. Os independentes, pois, en fin, a veces son independentes hasta de sí mismos e son un pouco veletas, non me fiaría moito Ti crees que despois do voto dos independentes que pode variar, pero bueno, ao marxen deso, pois eu creo que co resultado, pois, desde logo o Partido Socialista en Noia, como na maioría dos sitios, pero en Noia aspira a sacar unha maioría suficiente para gobernar. Ti crees que está rearmado o Partido Socialista agora cun novo candidato, Sergio Campos? Eu creo que sí, eu creo que ten un bo candidato, o partido está unido, está potente, ten a Diputación, o respaldo da Diputación detrás, o Partido Socialista en xeral está agora nun bo momento, a ver, vamos a ver moi pronto, pero desde logo
non me gusta confundir os desexos que a realidade, non? Pero o meu desexo é que así sea e vamos a ver. De todas formas, eu espero que a Diputación tamén respalde o alcalde popular. Espero que non só respalde a Diputación o candidato socialista. Non me refería porque a Diputación vaya a respaldar económicamente, que nós, cando gobernamos a Diputación, podo yo preguntar aos alcaldes daqui, da zona, da provincia de Pontevedra e tamén de Coruña, os fondos son exactamente iguales e con criterios objetivos. Eso daría para outro debate completo, non? Para outro contraste. Non é o día. Que non che quepa ninguna dúda. Os fondos repártense con objetividade según población e según extensión de territorio. Bueno, esa por ver que pasa cas deputacións, que logo falaremos delas, porque no resultado desta noite tamén... Dito eso, eu quería decir que hai unha maioría, se temos a Diputación, porque hai unha maioría de votos socialistas tamén na provincia de Coruña. Pero concretamente neste Concello o Partido Popular é o partido máis votado, o que ten máis apoios, o que ven de gobernar, o Concello de Noia. Históricamente foi un feudo socialista, non? Sí, pero todo apunta a que neste momento incluso podería incrementar un pouquiño máis o apoio que ten Santi Freire neste momento. Todo apunta a iso, pero como di Modesto, non sabemos o que vai a pasar, todo susceptible de modificar. Non sabemos o que vai pasar, pero a tendencia parece ser que isa. Bueno, como sabedes, hoxe non só se está a xogar o poder nos concellos, senón tamén esta noite, durante toda esta xornada, pois vostedes puderon votar para os representantes do Parlamento Europeo. Van estar representándonos entre este 2019 e o vindeiro 2024. Máis de 2,7 millóns de galegos estiveron chamados ás urnas nestes comicios, 400.000 persoas máis das que puderon votar nas eleccións municipais. O día de hoxe será lembrado pola coincidencia das eleccións municipais, 12 autonómicas e tamén as do Parlamento Europeo. A piques estivemos de ter superdomingo electoral, se non fora porque as xerais xa se celebraron o pasado 28 de abril. 2,7 millóns de galegos puideron votar hoxe nos comicios europeos, malia que a participación non adoita ser moi alta. En 2014 só acudiron ás urnas o 45% dos electores galegos, pero hoxe, coa coincidencia coas municipais, agárdase mellorar estes datos. As eleccións europeas funcionan cun sistema de circunscripción única, por iso, se foron votar, verían entre as papeletas candidaturas de Andalucía, Extremadura ou Cataluña. En canto ás candidaturas galegas, o BNG, integrado en Agora a República, xunto con Esquerra ou Bildu, ten como máxima representante a Ana Miranda, no número 5. Tamén en Marea, representado pola eurodeputada Lidia Senra, está integrado agora dentro da lista de Compromiso con Europa. Senra é a número 2 nunha lista que comparte con Compromís ou Nueva Canarias. Compromiso por Galicia, baixo paraugas de Coalición por unha Europa Solidaria, ten a Juan Carlos Piñeiro do Campo no número 3. Entre as principais candidaturas estatais atopamos outros nomes galegos como de Francisco Millán Mon, número 8 do Partido Popular, ou Nicolás González Casares, número 9 do Partido Socialista. Nas pasadas eleccións de 2014, o PP obtivo o respaldo do 35% dos electores galegos con máis de 350.000 papeletas. O PSOE preto do 22% con 220.000 votos. A AG situouse por enriba do 10% con 100.000 votos e Podemos e BNG obtiveron alrededor do 8% con 84.000 e 80.000 votos respectivamente. Bueno, pois a coincidencia das eleccións municipais con estas eleccións europeas fixo que a participación neses comicios europeos se incrementase, se disparase. En Galicia subiu case 17 puntos con respecto aos anteriores comicios que se celebraron no ano 2015 e segundo as últimas proxeccións todo apunta a que o Partido Popular Europeo sería a formación con máis representantes no Europarlamento. Esa coincidencia, non, que cadrasen as eleccións municipais, as autonómicas nesas 12 autonomías nas que tamén se celebra esa cita e as europeas, pois fomentaron non que a xente tamén se animase, porque históricamente sí que é certo que son uns comicios nos que a participación é moi baixa. Non sei se se cadra é porque seguimos vendo iso de Europa como algo demasiado afastado. Para min non hai dúbida de que viñeran da man estas dúas eleccións, tanto as municipais como as europeas. Eso pois fomentou que tivera máis participación que si se fixeran únicamente os comicios europeos. De todas formas, é un erro pensar que as eleccións europeas teñen moita menos importancia que unhas eleccións municipais ou unhas eleccións autonómicas, porque, sobre todo, os galegos, as eleccións europeas
tratan moito das cousas de comer, non? Sobre todo da pesca e da agricultura. En Europa se deciden moitísimas cousas que afectan a Galicia, tanto en temas de pesca como en temas de agricultura. Polo tanto, é certo que ás veces costa máis chegar con esa mensaxe europea, pero cada día se deciden cousas que nos afectan máis no día a día aos galegos dende o Parlamento Europeo. Dende logo nos esperamos que o Partido Popular teña unha gran representación en Europa. Contamos con o noso candidato Millán Mon, que durante todos estes anos en coordinación coa Conselleira do Mar fixeron un gran traballo dende Bruselas para a xente que se dedica á pesca, a xente do mar en Galicia, e dende logo esperamos que se siga traballando pola xente do mar dende Europa. Bueno, efectivamente, eu concordo con Marta que as seleccións europeas son as seleccións importantes. Probablemente este porcentaxe de incremento de participación pois teña que ver co que di a la de coincidir que as seleccións municipais. Pero, bueno, quero pensar tamén que un pouquiño que se debe a que a xente ten un pouco máis de conciencia do que significa Europa e do impacto que ten a política europea na vida das persoas, non só pesca e agricultura, que tamén, que desde logo son dous exemplos importantes, pero tamén industria, pero tamén en políticas de solidaridade, tamén en políticas sociales, tamén en migración, cousas que afectan a todo o mundo, logo afectanos como ciudadanos europeos, pois que mundo queremos para o futuro, é dicir, un marco onde se fai o diseño global que despois cada un nas súas localidades e nas súas nacionalidades pois estamos nese marco común, non? E hoxe cada vez está todo moi interrelacionado, porque se Trump pois ten unha política, se levanta un día e decide con China pois armar un conflito por un problema comercial dunha empresa e tal, pois repercútenos a nós, nos móviles, no sistema operativo, etc. Certo que estas eleccións son tamén, digamos, un desafío, non? Para Desafío, toda a Unión Europea, e hai que está sobre a mesa a cuestión do Brexit e tamén está medrando o euroescepticismo, non? Cada vez hai máis xente que aposta por desconectarse do modelo da Unión Europea. A disyuntiva que se lle plantexaba aos ciudadanos, as eleccións se acabaron, non? Pero facendo o comentario, pois era, oye, pois hai unha Europa donde vai haber uns partidos en Europa que queiran levantar muros estilo Trump, que queiran que os inmigrantes que baixo ningún concepto entren nos seus países, e vai haber outros países que, en fin, que sabendo que non se pode aceptar a todo o mundo, pero saber que a inmigración que é incluso unha solución para os problemas que temos como democracias envellecidas e que non temos natalidade. Dende logo, en Galicia non somos euroescépticos, non sabemos que estar en Europa nos interesa, non é só que nos interesa, é que temos que estar, non podemos estar fora de Europa. En Europa se negocian as cotas de pesca, en Europa hai fondos FEDER que axudan a que o rural en Galicia se poida mellorar, en que cheguen novas tecnoloxías a aquelas persoas que máis o necesitan. Son fondos moi importantes que, dende logo, Galicia non pode despreciar. Por lo tanto, pode haber unha ola antieuropeísta, pero penso que cada día é menor, e, dende logo, en España, e sobre todo en Galicia, somos proeuropeos, nos queremos estar en Europa e beneficiarnos tamén de esas negociacións e deses fondos europeos. Bueno, noite decisiva, non fixo máis que arrancarse, os parece, facemos unha pequena pausa para a publicidade, descansamos un chisco e continuamos. Son imaxes que nos chegan a esta hora en directo dende o Concello de Vilagarcía, dende o colexio electoral instalado no auditorio da localidade. Comezou, como ven, o escrutinio para as eleccións europeas, pero polo de agora non temos datos, non se van facer públicos ata as 11 da noite, ata a hora na que pechen os colexios electorais en Italia. Italia marca desta volta pois estes comicios europeos, teremos os datos, pero non os poderemos publicar porque
como lles digo, Italia ata as 11 da noite non vai pechar eses colexios e, polo tanto, non se poden facer públicos eses resultados. Bueno, pois pendentes do que aconteza nese escrutinio, porque da velocidade que vai acollendo o reconto desas papeletas europeas, pois dependerá a axilidade coa que nos poidamos ir despois avanzando o escrutinio das eleccións municipais, porque ata que os colexios rematen o escrutinio das europeas non van comezar co reconto das municipais. Son imaxes, como digo, que nos chegaban agora en directo dende o Concello de Vilagarcía. Seguimos aquí no Contrastes da noite decisiva, percorrendo a nosa xeografía, pois buscando todas as claves desta xornada electoral. Volvemos agora ata o Concello de Sanxenxo. Ali son 8 formacións as que pugnan pola alcaldía da vila. Hai 4 anos a volta de Telmo Martín á política local como alcaldable do Partido Popular marcaba a convocatoria electoral. Este ano é outro retorno o que concentra a gran parte das miradas. Todos os focos están postos nela, na que fora a alcaldesa Catalina González, que concorre agora baixo as siglas do seu novo proxecto político Xuntos por Sanxenxo. Destas 8 candidaturas sairá o nome do futuro alcalde ou alcaldesa de Sanxenxo, despois dun mandato con varios sobresaltos e 2 equipos de goberno con cada seu rexedor. Os veciños deciden hoxe quen se porá á fronte do timón da vila para os vindeiros 4 anos. Entre os candidatos, moitas caras coñecidas, por exemplo, o alcaldable do Partido Popular. Telmo Martín aspira a manterse á fronte do Concello. Eso van a decidir, eso que nos decidir son os cidadáns co seu voto na urna libre, secreto, e eles valorarán se fixo un bo traballo ou non. O importante é que participe a xente, canta máis xente participe, pois mellor para a democracia. Martín chegaba á alcaldía hai 2 anos tras a renuncia ao bastón de mando de Gonzalo Pita de Sal. Pita mantense a fronte do proxecto facendo un bo balance do mandato. A verdade que foron 4 anos moi bons e, bueno, eu creo que esa mensaxe pouco a pouco foi calando na xente que fixemos unha boa legislatura e, bueno, espero que nos elixan a nós para que volva a ser unha legislatura moi boa. BNG e PSDG están satisfeitos co traballo realizado e agardan que os resultados acompañen. Nesta cita electoral estrean ademais alcaldables. Sandra Fernández xa é veterana na corporación, non así Ainhoa Fervenza, que aspira a ocupar a cadeira da escindida Coral Pérez. Creemos que, bueno, pues que xa nos toca estar no goberno e demostrar polo menos toda unha legislatura todo o que somos capaces de facer e sí, temos a ilusión de mellorar resultados. Esperemos que haxa moita participación e que sí que haxa unha boa votación para o Partido Socialista. Pero sen dúbida gran parte da atención estará nas novas formacións que se estrean en Sanxenxo. 2 delas están encabezadas por caras coñecidas para os veciños. Unha é Ciudadanos, coa exedil de Sal, Vanessa Rodríguez. A outra, e quizáis a máis chamativa, é Xuntos por Sanxenxo, o retorno á política da exrexedora popular Catalina González. Levo 8 anos en política, estes 2 anos na oposición, os 2 anos de goberno, traballando arreo precisamente para eso, para demostrarlle a xente pois o que nos queremos é mellorar Sanxenxo para os veciños. Estaremos donde os veciños decidan, vamos a quedar aí no posto que les elijan, peleando polos intereses e defendendo os intereses dos veciños. E para eso estamos, para eso voltamos á política. Tamén a esquerda sanxenxina concorre fragmentada. O Concello non é alleo á rotura entre En Marea e Unidas Podemos, que presentan cada a súa candidatura. Para que por fin haixa un cambio de goberno. Os veciños están un pouquiño cansos de que despois dun bipartito as políticas sigan sendo as mesmas e non se centren nos problemas reais das persoas de a pé. Moi satisfeitas da campaña que fixemos, que penso que foi moi limpa, moi positiva, en clave positiva, e con unha xente... A xornada de votacións transcorreuse en recontos das están pola contabilidade ou se pola contra prefiren sumarse á vaga do cambio que auguran os partidos que non están no goberno. Bueno, que non hai dúbida que foi intensa, o mandato que agora remata foi intenso en Sanxenxo, arrancaba con ese cuadripartito liderado por Gonzalo Pita, despois convertido en tripartito e por último en bipartito con Gonzalo Pita entregándolle o bastón de mando a Telmo Martín, quedando el como tenente de alcalde nese goberno pois no que formaban parte o Partido Popular e Sanxenxo Agrupación Liberal. Bueno, pois imos a analizar como está o panorama político por Sanxenxo. Incorpórase a nosa mesa de análise o nacionalista Xosé Castro Rato. Moi boas noites. Benvido a este Contrastes da noite decisiva. O certo é que xa o comentábamos aí un intre co resto de convidados, a cuestión da fragmentación que históricamente sempre se vincula a
esquerda desta volta podería pasarlle factura tamén á dereita, non? Bueno, era hora tamén de que a dereita empezara a disfrutar un pouco da diferencia de matices. Por tanto, en ese sentido, bueno, pues está claro que resulta un pouco novedoso, inda que na práctica xa viña existindo dentro dos propios grupos da dereita, basicamente o Partido Popular, bueno, ese tipo de situacións de tensión e de tendencia, e Sanxenxo creo que é unha demostración palpable desa situación. Por outro lado, eu creo que este panorama é un panorama que nos homologa plenamente ao funcionamento dos grandes países europeos, é dicir, a necesidade, o diálogo de crear relacións de consenso, en definitiva, de pasar de gobernos moitas veces de maiorías asfixiantes, que son os que acaban producindo situacións máis aberrantes, a gobernos compartidos, donde o propio goberno en sí produce efectos de equilibrio, porque, digamos, os socios dentro dun goberno se van digamos, por un lado, por decirlo así, vigilar mutuamente e, por outro, generar unha competencia interna que sempre acaba resultando moi beneficiosa para os veciños e as veciñas dese concello ou dese entorno de xestión, porque isto vai a ser tamén unha situación que se vai a producir no ámbito estatal ou que se vai a producir nos ámbitos das comunidades autónomas. Sanxenxo creo que é paradigmático desa situación e nos últimos 4 anos, en certo modo, xa tivo que camiñar por esa senda. Bueno, pois o Bloque Nacionalista Galego ten 3 concelleiros actualmente no Concello de Sanxenxo. O PSOE tiña unha acta que, bueno, perdeu cando a edil González Aba se pasaba ao grupo dos non adscritos. A cousa, de momento, non pinta moi ben tampouco para os socialistas. Veremos se a nova candidata consegue remontar ese resultados, esa única representante que tiña na actualidade. Bueno, eu... as eleccións anteriores e outra situación, agora estamos nunha situación cambiou moito, non? En tan moi pouco tempo o panorama. O Partido Socialista ten unhas expectativas moi diferentes ás que tiña antes e, polo tanto, eu non faría afirmacións tan categóricas do que pode pasar en Sanxenxo, non? Pero, con respecto ao que decía aquí Xosé, eu discrepo, é dicir, eu creo que por suposto democráticamente, pero os ciudadanos elixen xente que os goberne e deben de ser maiorías con un respeto absoluto ás minorías, e as minorías teñen que ter ese control desde a oposición e tal. A mí non me gustan, é unha cousa de preferencias personales, a mí non me gustan en exceso as particións de multipartidos gobernando, especialmente eu son antipartidos independentes. Eu creo que os partidos independentes en Galicia, que houve unha época que floreceron moito, agora florecen menos, e é digamos, darlle un voto a unha xente que nunca sabes o que vai facer con el e que, en xeral, vai buscar o poder por encima de todo, porque non ten outra connotación. Son independentes, non responden a unhas siglas, non responden a unha estrutura de partido, non responden a un esquema de funcionamento, a un esquema ideolóxico, etc. Por lo tanto, a mí gustan as maiorías estables de gobierno, que haxe as oposicións que os contra. Tendencia abusose en términos políticos os do Partido Socialista, pero non que eso sea bo para a democracia e para a cidadanía. Non, pero vosme permitir outra discrepancia, para eso estamos aquí precisamente para discrepar. Mira, o dos partidos independentes é sintomático de algún problema do partido de raíz, é dicir, de que é independiente en estes momentos, por exemplo, no caso permítase a personalización Catalina, do Partido Popular, que é donde Catalina exerceu como alcaldesa durante un período largo. Por tanto, si agora aventura o que chamas ti un partido independiente, se inicia unha nova andaina, é porque non foi capaz de manterse donde era o seu hábitat natural. E iso é unha demostración do fracaso do partido matriz, porque evidentemente non tiña a pluralidade e a suficiente capacidade interna para que se producira, digamos, a convivencia con esta persona e ese grupo de personas que a rodea, que agora decide facer decide camiñar en solitario.
Por tanto, a min non me parece que tampouco sea moi xusto catalogar a todos os partidos independientes da mesma maneira, senón que ao final son proxectos que moitas veces son personalistas, outras non tanto, que inician un novo camiño. E respecto ao tema dos gobernos de coalición e dos gobernos compartidos, eu quero recordarche que Alemania, que é o noso referente mítico, nestes momentos ten un goberno compartido. Dinamarca ten un goberno compartido. Holanda ten un goberno compartido. É dicir, os grandes países europeos están camiñando pola senda do éxito gracias a esa fórmula. Sobre gobernos compartidos falaremos dentro dun anaco, precisamente co Bloque, co PSOE como protagonistas, porque de contado imos ata o Concello de Poio, pero antes imos ao Barbanza de novo e atendemos agora o que pode pasar en Boiro. Ali non se agardan grandes cambios esta noite, todo apunta a que o Partido Popular con Juan José Díaz á fronte reiteraría por outros 4 anos. Juan José Dieste, candidato do PP, votou na antiga Escola Sagrada Familia de Lampón e dende alí quixo felicitar os seus contrincantes. Bueno, sin incidencias en todas as mesas, sin problemas, a sociedade boirense demostrando un síntoma de madurez que a xente elixa o mellor para todos, que acuda a votar porque o futuro está aí dentro de 4 anos. E que gano mellor e felicidades a todos os partidos. E sorte. Pola súa banda, José Ramón Romero, candidato do PSOE, declarou estar nervioso ante os resultados desta noite. Fixo no centro social. Pois nada, a verdade que con moita intensidade, que decir, a ver se recollemos os frutos do traballo intenso destes últimos meses e con toda a normalidade do mundo e bueno, un pouquiño nervioso, a verdade, pero moi ben, moi ben. A candidata do BNG, Raquel Suárez, exerceu o seu dereito ao voto no mesmo centro, igual que a candidata de Boiro Novo, Dores Torrado. Ambas as dúas mostráronse ilusionadas e satisfeitas ca alta participación. Pois dentro do Bloque de Boiro estamos vivindo esta xornada con moita ilusión, con moito ánimo, eu particularmente con moi boas vibracións, xa tivemos moi boa acollida durante a campaña e agora pois respírese tamén pois un ambiente moi positivo de cara ao BNG e esperamos que os resultados pois nos acompañen ao final da xornada. Estáse vendo nas mesas electorais que o cambio é posible, é real e a verdade é que estamos moi animados co paso que está dando a cidadanía de Boiro que quere un cambio no noso concello. Moi animados, con moitas ganas de entrar no goberno porque Boiro precisa un cambio. Carlos Rodríguez, de Ciudadanos, espera que a maratón feita por las parroquias de Boiro dea os seus froitos. A verdade é que estamos vivindo moi ilusionados, estamos un pouco a estas alturas pois a satisfacción do traballo feito, de ter levado a cabo unha especie de maratón, porque foi percorrer todo núcleos, percorrer aldeas, en fin, foi un traballo ímprobo, pero bueno, a verdade é que estamos satisfeitos e agora o que agardamos é que, a poboación pois tivera en conta pois eso, o equipo que formamos, o proxecto, un proxecto maduro, un proxecto realista e, nos confiamos en que vamos a ter respaldo. O alcaldable pola lista de IC Boiro, Manuel Velo, destacou dende a Casa da Cultura da Cachada que o Concello necesita un cambio. E espero que a xente entenda que fai falta elegir alcaldes honestos e buenos gestores para a calidad de vida. De non alcanzar a maioría absoluta o PP, a gobernabilidade de Boiro dependerá de pactos. Son as 10:15, seguimos aquí en directo en Canal Rías Baixas neste contrastes da noite decisiva. Imos agora ata un dos feudos históricos do Bloque Nacionalista Galego, o Concello de Poio. Ali os candidatos votan coa vista posta nas dúas novas formacións que se presentan este ano ás eleccións. Por unha banda, a Alternativa por Poio e pola outra, Avante Poio. Esta última formación se cadra e a que máis lle pode complicar a cousa o veterano Luciano Sobral. O novo partido está liderado por Silvia Díaz, a que fora concelleira do Bloque ata non hai tanto tempo. O pleno do Concello de Poio componse por 17 concelleiros. Na actualidade están gobernando Luciano Sobral, candidato do BNG, con 7 concelleiros en coalición cos 3 do PSOE. O PP conta pola súa parte con 7 concelleiros na oposición. Nesta xornada electoral, a candidata máis madrugadora no Concello de Poio foi a socialista Chelo Besada, quen votou ás 10:30 da mañá na antiga escola infantil de Tarrío, en Samieira.
Besada conta con que o seu partido mellore os resultados nesta ocasión e consiga máis de 3 concelleiros que son cos que conta na actualidade. A nosa ilusión sería sacar maioría absoluta, non cabe duda, pero todo que sea subir, pois de agradecer. O seguinte en votar, ás 11 da mañá, foi o actual alcalde e candidato do BNG, Luciano Sobral, e fixo no local social de Samieira. O nacionalista agarda que nesta festa da democracia conte co maior número de participación posible e que o seu partido acade mellores resultados. Nos que aspiramos é a conseguir o mellor resultado, é dicir, que nos permita gobernar evidentemente en solitario con maioría. E ás 11:30 foi a quenda do candidato do PP no Concello de Poio. Ángel Moldes exerceu o seu dereito ao voto no Colexio Isidora Riestra acompañado do seu pequeno Sebastián. O igual que os anteriores candidatos, Moldes agarda que a xornada de hoxe deixe un alto nivel de participación. Logo hoxe o importante é que a xente vote, que a vote libremente, en democracia, e sobre todo ahora eles son os protagonistas e son os que van a decidir cal é o futuro dos próximos 4 anos do noso Concello. En canto aos resultados idóneos para este 26 de maio, todos agardan o mesmo, conseguir ese ansiado 9 que lles permitiría gobernar coa maioría absoluta no Concello de Poio. Eu creo que todos queremos esa maioría absoluta porque é como realmente podes desenrolar o teu programa. A mellor resultado sería ese número máxico que é o 9, que é a maioría absoluta en Poio. Se eso non fora así, pois sería un resultado que nos permita manter o goberno que levamos tendo durante estes 4 anos, que é un goberno de coalición. Home, para nós o resultado idóneo pois sería gobernar o Concello de Poio. Para eso nos presentamos, para eso temos un equipo para gobernar, un proxecto para gobernar, logo para nós o noso obxectivo é, pois esa noite ás 11 da noite, poder acadar o que é o goberno de Poio. 13.681 veciñas e veciños están chamados a votar neste 26M. Son un total de 5 partidos os que se presentan a estes comicios neste Concello: o BNG, o PP, o Partido Socialista, Movemento por Poio e Avante Poio. Esta noite decisiva coñeceremos o futuro polo que apostan dende este Concello pontevedrés. Bueno, pois 7 concelleiros ten o Bloque Nacionalista Galego, outros tantos ten o Partido Popular e 3 ten o Partido Socialista. E no caso do Concello de Poio, entre Luciano e Chelo, que hai que destacar, sen dúbida, é a boa sintonía. Veremos o que pasa, non? Hombre, espero que Luciano Sobral alcance a maioría absoluta, pero de non ser así, seguro que pola forma de conducir a xestión durante estes últimos, no caso dele, eu creo que xa van 20 anos desta volta, non? Vamos cuantos, sí, cuantos. Porque, se non recordo mal, Luciano Sobral, digamos, iniciou a súa etapa de alcalde no ano 1995, por tanto, xa completou, e se está aí porque en Poio a súa veciñanza quere que siga ese proxecto. Bueno, o caso do Avante Poio, desa formación que naceu a raíz dunha concelleira do Bloque, crees que podería complicar as cousas a Luciano? Bueno, sí e non, sempre creo que xa habrá unha posibilidade de entendemento en caso de que finalmente sea necesario. É dicir, a ver, eu sigo mantendo o mesmo criterio que antes discrepaba aquí con Modesto Pose. A realidade dos gobernos compartidos pode producir situacións a veces incómodas, pero na maior parte das veces produce un efecto de xestión e de resultados para a cidadanía moito máis positivo. Doblemente porque se suman forzas. E esas forzas que se suman multiplican o resultado que houberan... E que xeran consensos tamén, non? Non, pero en xeral, digamos que se produce porque hai dentro do ámbito local unha razonable sintonía para facelo. E despois, bueno, están aspectos de tipo personal que poden xenerar algún tipo de tensión ou conflito, pero eso tamén se dá nas propias maiorías absolutas dos gobernos que funcionan. Moitas veces dentro dunha mesma formación, non? Pero, evidentemente. Imos de preguntar a ver que opinamos desto Pose. A ver, eu non é por afán de discrepar. Teóricamente poden ser as dúas fórmulas pois igual de boas ou igual de malas, depende moito da xente. Ahora, se ti me das a escoller entre un equipo homoxéneo e un equipo que ten que ser fruto dun pacto, así non son dous, ou mellor son 3 máis partidos, máis complicación. Entonces, en principio debera ser máis eficaz un goberno
monocolor, en principio. Logo, pois, as cousas son como son, as xestións son como son, e poden facelo peor. Pero, bueno, eu creo que ese non é o debate. De feito, eles mesmos que estuveron en Pollo, que estuveron gobernando en coalición, pois fíjate que cada un deles está dicindo a ver si sacáramos a maioría absoluta. Normal, lógico. Ti agora mismo te presentas en términos, digamos, deportivos para ganar o partido, vale? Iso todo o mundo. Evidentemente, o partido non gana, eso sí, conseguindo maioría. Pero logo, na realidade, desde o punto de vista da cidadanía, das experiencias políticas, pois a situación exixe moitas veces eses marcos de entendimento. E están resultando, e son positivos. E fórmula de compartir un goberno? Sí. E fórmulas alternativas a compartir un goberno a entenderse? Tamén nas hai. E aí está Pontevedra, por exemplo, onde hai un goberno monocolor con apoios. Bueno, temos que repasar tamén o que pode pasar esta noite na comarca de Caldas de Reis, na capital desa bisbarra precisamente. Juan Manuel Rei non agarda grandes sorpresas, el polo menos conta con revalidar a maioría absoluta. En Caldas, o PSDG aspira a revalidar a súa maioría absoluta. Nas anteriores eleccións conseguiuno por tan só 2 votos tras reclamar a Xunta Electoral de Pontevedra. Desta volta, os resultados poderían ser máis axustados para Juan Manuel Rei. O líder dos desaparecidos independientes de Caldas encabeza agora a lista do PP nun intento por aglutinar o voto do centro-dereita. Outra das localidades nas que goberna a esquerda é Cuntis. Socialistas e nacionalistas uníronse nun bipartito co que agora quere rematar o PP. Os populares, liderados agora por Manuel Vázquez, tentarán acadar a maioría absoluta que nas pasadas eleccións non conseguiron por un concelleiro. Veciñanza, pola súa parte, aspira a ser clave na configuración do vindeiro executivo. Pontecesures é un dos concellos da comarca cunha maior fragmentación política. O mandato estivo marcado pola moción de censura que trasladou o bastón de mando da nacionalista Cecilia Tarela ao popular Juan Manuel Vidal. O cambio de goberno prosperou grazas ao apoio de independentes por Pontecesures e dun dos concelleiros de Terra Galega. Onde non se agardan sorpresas esta noite é en Valga. O popular José María Bello Maneiro agarda repetir a maioría absoluta da que leva gozando dende 1999. En total, o veterano rexedor leva 28 anos ostentando o bastón de mando. Os socialistas, pola súa parte, aspiran a mellorar resultados despois de que hai 4 anos duplicasen a súa presenza no pleno. Con todo, as pretensións dos socialistas poderían verse truncadas ante a posible irrupción doutra forza de esquerdas, Valga Viva, vinculada ás mareas. Bueno, pois hasta ahora comezan a sair os primeiros datos, o escrutinio vai moi lentiño, pero pouco a pouco iremos xa coñecendo eses primeiros datos, ellos iremos ofrecendo de contado aquí en Canal Rías Baixas. Entre tanto, continuamos e falamos dun dos concellos no que hai máis incerteza e Cambados, onde nos últimos 4 anos gobernou un cuadripartito. Os candidatos coinciden en que é moi difícil prever o que pode pasar esta noite. Todos contan con incrementar a súa representación no consistorio, pero está por ver a costa de que. Só un cuatripartito foi capaz de acabar con 28 anos de mandatos populares en Cambados. A pesar de que o PP foi o partido máis votado, a coalición formada por PSOE, BNG, Somos Cambados e Cambados Pode conseguiu o goberno municipal. Todas as formacións repiten nesta xornada electoral na que se suma Ciudadanos. Os candidatos consideran que esta igualdade vai a facer que aumente a participación. E creo que estes resultados tan axustados que vai facer é que participen máis veciños e veciñas en Cambados ao mellor que en outros concellos. Bueno, a verdade é que a participación está sendo moi alta, o cal nos parece un dato moi positivo. Creo que vai a ser unha xornada cunha participación moi alta e, bueno, creo que iso é para celebralo. A alcaldesa mostrouse contenta co seu traballo e espera agora recoller os froitos. Pero a verdade é que estamos moi contentos. Fixemos un gran traballo durante estes 4 anos, unha moi boa campaña e espero recoller os froitos. Esperando a ver que o que ocorre, a verdade é que esperamos ter mellores resultados que hai 4 anos. Pola súa parte, o líder dos populares espera que os veciños confíen no seu partido e volvan a recuperar a alcaldía. Nos creemos que levamos tempo, bueno, pois facendo unha boa labor en Cambados, tocou nestes 4 anos na oposición, pero, bueno, Dios mediante, se os veciños e veciñas de Cambados queren, podemos recuperar esta alcaldía. Dende o BNG creen que a única maneira de que goberne un partido de esquerdas en Cambados é mediante unha coalición. Víctor Camaño agarda que a súa formación sexa a que lidere esa alianza. Nos presentamos a estas eleccións con intención de obter a alcaldía, dentro posiblemente dunha coalición. Os outros partidos que completaron a coalición foron Somos Cambados e Cambados Pode. Os seus dirixentes confían en que, agora que a cidadanía os coñece, valora o seu traballo. A ver, nós temos moitas expectativas, temos moi boas sensacións polo que nos trasladou a cidadanía ao longo da campaña electoral e, bueno,
estamos confiados en que valoren o traballo de Somos Cambados. Nos hai 4 anos tiñamos a desventaxa que non nos coñecía nadie, pero ahora a situación é totalmente distinta, hai unha trayectoria, hai un recorrido, e agora vamos a ver que puntuación nos poñen as veciñas e veciños de Cambados. Nestas eleccións aparece un novo partido, Ciudadanos. Esta formación pode influir no voto do centro-dereita. Bueno, foi complicado este mandato en Cambados, non? A ver, Cambados tiña unha situación moi especial, que era, é dicir, aí durante os últimos anos o Partido Popular pois tivo unha situación, digamos, moi relacionada con cadros políticos que tiñan peso en Santiago ou en Pontevedra. Non asimilaron demasiado ben que a cidadanía os colocara na oposición política. E desde os resortes de poder do Partido Popular, eu creo que se iniciou unha fortísima campaña de acoso e derribo contra un goberno que se construiu con máis ou menos dificultad en base ao acordo de 4 alternativas e que ao final eu creo que non só resistiron estupendamente, sino que deixaron, eu creo que unha imaxe de eficiencia, de dignidade e de honradez que con toda a seguridade a cidadanía hoxe vai premiar. Ese é un exemplo antes Xosé, de que a pesar de que da dificultad que tiñan como para ser 4 forzas políticas diferentes, bueno, pues foron capaces de facer unha xestión e facer unha magnífica xestión, e eu penso que será respaldada, non sei en que medida de reparto para cada un deles, pero non me cabe ninguna duda que seguirá gobernando forzas distintas ao Partido Popular. Bueno, xa temos algúns datos con un escrutinio aínda moi pequerrecho. Por exemplo, no caso de Pontevedra levan o 13,83% escrutado. Segundo esta cantidade de votos contabilizado, o Partido Popular sería a forza máis votada na Boavila con 10 concelleiros. Outros tantos tería o Bloque Nacionalista Galego e outros 5 irían para o Partido Socialista. Como lles digo, son aínda datos moi pequenos porque o escrutinio aínda acaba de comezar hai escasos minutos e estes datos, lóxicamente, pois irán flutuando, irán variando ao longo dos vindeiros minutos. Se les parece, facemos un novo alto no camiño, recompilamos información e estamos agora mesmo de volta.
Alberto Varela faríase coa maioría absoluta no Concello de Vilagarcía os datos que dispoñemos agora mesmo. O Partido Socialista faríase con 11 concelleiros fronte aos 8 que tiña a toda agora en Rabella. O Partido Popular quedaría con 5, baixaría 2 e o Bloque Nacionalista Galego manteríase con 2 representantes. En común chegaría ao Concello de Vilagarcía con un único concelleiro, o tamén outro edil para Marea da Vila e outro representante para Ciudadanos. Son os datos dos que dispoñemos agora mesmo. O escrutinio aínda baixo, aínda está moi cativo. Polo de agora son os datos provisionais que lle darían esa maioría absoluta a Alberto Varela no Concello de Vilagarcía. En Pontevedra, con estes datos dos que dispoñemos agora mesmo, co 26% escrutado en Pontevedra, o Bloque manteríase como primeira forza con 11 concelleiros, o Partido Popular quedaría con 10 e o Partido Socialista tería 4 representantes. No caso de outro municipio de referencia da nosa contorna, Ribeira, o Partido Popular incrementaría a súa representación, pasaría dos 9 dos 10 concelleiros. O Partido Barbanza Independente rompería como a segunda forza no Concello de Ribeira con 5 representantes. O Partido Socialista manteríase con 3. O Bloque Nacionalista Galego retrocedería 2 actas, pasaría das 4 ás 2, e tamén chegaría ao Concello a formación Suma Ribeira cun único representante. No caso de Ribeira, o escrutinio aínda vai máis lento, vai con pouco máis do 17%. Bueno, son os primeiros datos que xa coñecemos a esta hora da noite. Esa maioría absoluta segundo o escrutinio en Vilagarcía, que lle daría ese bastón de mando de novo a Alberto Varela, agora a fronte, segundo os datos dos que dispoñemos a esta hora, dun goberno con maioría absoluta. Incorpóranse de novo a esta mesa de análise aquí no Contrastes da noite decisiva Marta Rodríguez Arias e tamén Juan Fajardo. Boas noites de novo. Temos xa eses ansiados primeiros datos que nos levarían, por exemplo, no caso de Vilagarcía a unha maioría absoluta para o Partido Socialista e tamén cun retroceso do Partido Popular. Ainda hai que esperar, efectivamente hai escrutado un porcentaxe pequeno todavía para que eses datos sexan definitivos, pero todo apunta a que o Partido Socialista incrementa a súa representación, rozando a maioría absoluta ou acadándoa, e que baixa non só o Partido Popular, sino o resto das formacións políticas no Concello. O que sí me gustaría destacar é que parece ser que as enquisas noutros concellos tampouco teñen acertado, non? Porque parece ser que Manolo Ruiz no Concello de Ribeira incrementaría a súa representación, algo que nós vimos repetindo durante toda a campaña, cando as enquisas parecían decir que ese independente lle iba a sacar a maioría o goberno ao Partido Popular. Parece ser que non vai a ser así. Mesmo en Pontevedra, cando lle daban ao Partido Popular unha baixada de concelleiros, neste momento o Partido Popular, cun porcentaxe pequeno, repito, do escrutinio, parece ser que incrementa tamén a súa representación. No caso de Vilagarcía imos a ver o que vai acontecer finalmente, pero parece ser, Juan, que todo apunta que o Partido Socialista vai acadar a maioría dos apoios dos cidadáns do noso Concello. Sí, o cual sería significativo, ¿no? Porque Vilagarcía non é un concello dado a maiorías absolutas, pero, bueno, parece que a tendencia é eso. Evidentemente todavía faltan moitas mesas por escrutar e algunhas das que chegaron non son das máis significativas no sentido de que despois se repita no conxunto do concello eso, pero, bueno, é unha sensación que é así. Sorprende tamén, evidentemente, o desfondo do bloque da dereita, non? Porque, ao final, se estamos falando de que entre Partido Popular e Ciudadanos son 6 actas, pois tamén é algo sorprendente, non? Igual que é sorprendente pois a capacidade que tivo pois o actual goberno para convencer e incrementar a súa representación. Bueno, eu creo que eso toca para analizar, a xente absolutamente soberana sabe o que fai, pero ten que ver seguramente con 4 anos de tranquilidade, onde evidentemente se fixeron grandes cousas, pero tampouco se fixeron grandes cousas mal feitas. Entón, bueno, eso é unha sensación.
bueno, está ben que haxe un partido que teña que tomar a responsabilidade de goberno e a partir de aí habrá que traballar para ver o que pasa no futuro, pero de logo para min é sorprendente, non? En Vila García levan contabilizadas o 22% das papeletas, manteñen eses 11 concelleiros para o Partido Socialista, eses 5 para o Partido Popular. En Noia, entre tanto, levan escrutado o 12% dos votos, xa estamos vendo, indícame que xa estamos vendo eses resultados tamén en pantalla, vostedes dende a súa casa poden seguir o minuto a minuto dese escrutinio dende a súa localidade con ese baile de concelleiros segundo se vaya avanzando no escrutinio. Dicía eu que marchamos agora a Tanoia, ali contabilizaronse xa o 12% das papeletas, o Partido Popular continuaría como primeira forza, pero retrocedería, pasaría de 8 a 7 concelleiros, o Partido Socialista manteríase con 4 representantes e a Marea Cidadá de Noia incrementaría a súa representación, pasaría dos 2 concelleiros aos 3, pola súa banda os noieses independentes agrupados manterían as súas 2 actas e o Bloque Nacionalista Galego mantería a representación que ten na actualidade, que é un único edil. Como vedes a cousa por Noia? Bueno, por lo que nos conta, non? Que o crecemento no caso da Marea Cidadá incrementase, non? Sí, bueno, creo que aí todos tiñamos, creo que había un bo traballo entre estes 4 anos e se incrementa a representación, non? Eso parece, non? Seguramente tiñamos expectativas de máis incremento, pero hai que recoñecer que ali había un bo traballo realizado, pero sí que neste sentido que parece nestas municipais é que a xente parece que está un pouco cansada de tantos cambios electorais e está apostando basicamente, salvo nas grandes cidades, polo que sabemos, nas vilas medias en certa continuidade, non? Pero bueno, eu creo que Noia o que sí é sorprendente que sigue sendo unha corporación con moitas forzas e que dende logo dará lugar a actividade e a unha mellora para o Concello de Seguro. O que está claro que o Partido Popular segue sendo o partido máis apoiado pola cidadanía en Noia e, dende logo, nos esperamos a que avance esta xornada e con ese escrutinio o noso alcalde candidato Santi Freire poida manter este goberno neste concello. Esperemos que o Partido Popular non perda ese concelleiro que agora estaba formando parte e dirixindo o Concello de Noia. Dende logo as expectativas do Partido Popular é seguir gobernando neste Concello de Noia. Bueno, imos ata o Concello de Barrollo, que pode pasar esta noite no Concello de Barro. Levan moi pouco escrutado, tan só o 7% das papeletas, pero con estes primeiros datos dos que se dispón arestora, o Bloque Nacionalista Galego faríase cunha maioría absoluta, 6 representantes para os de Abraldes. O Partido Popular retrocedería, perdería un concelleiro, quedaría con 4, e por último tamén retrocedería o Partido Socialista, que na actualidade ten 2 concelleiros e quedaría con un. Son aínda datos moi cativos, moi casos, porque no caso de Barro levan pouco menos do 7% dos representantes, pero pode ser significativo tamén do que pode pasar esta noite no Concello de Barro. Pode ser tamén esa confirmación dese cambio de ciclo que se producía hai 4 anos coa derrota de Landín, histórico dirixente popular que levaba moitos anos a fronte do Concello, e se cadra o desta noite pode ser unha confirmación dese cambio de ciclo político, non, Marta? Dende logo é significativo que o BNG incrementa ata conseguir 6 concelleiros, non? E que o Partido Popular, sendo no 2015 o partido máis apoiado polos veciños de Barro, agora baixe un concelleiro. Sí que pode ser significativo este incremento de votos do BNG, que viña gobernando neste momento co Partido Socialista, que baixa, non? Parece que castiga o Partido Socialista este goberno bipartito en Barro, pero dende logo a tendencia de incremento do BNG está bastante clara, aínda tendo un escrutinio en porcentaxe moi baixo. Parece ser que a tendencia que o BNG, que era o que ostentaba a alcaldía, neste momento sexa o partido que máis rendemento lle saque a ese goberno nestes últimos 4 anos. Bueno, xa estamos vendo en pantalla ese resultado, o escrutinio, xa digo, escaso, de momento levan pouco menos do 7% das papeletas. Se vos parece, marchamos tamén ata outro concello onde tamén podería haber un cambio político importante esta noite. Imos ata o concello de Cuntis, ali levan xa o 39, case o 39% do escrutinio contabilizado, e o Partido Socialista faríase con maioría absoluta. 7 concelleiros ten agora mesmo o Partido Socialista en Cuntis, fronte aos 3 cos que contaba dende o ano 2015. O Partido Popular sufriría un descalabro considerable, pasaría dos 5 concelleiros aos 2. Pola súa banda, veciñanza de Cuntis tamén retrocedería, pasaría de 2 representantes a unha única acta. E por último, o Bloque Nacionalista Galego manteríase cun único concelleiro no
no Concello de Cuntis. Como lles digo, de momento co 39% do escrutinio contabilizado, o Partido Socialista tería maioría absoluta no Concello de Cuntis. Se repite un pouco, non, o caso que viñamos falando antes, que despois de un goberno de 4 anos dun tripartito entre o PSOE e un grupo independente e o BNG, ao final o que lle sacou rendemento a ese tripartito foi o Partido Socialista. Non sei se terá algo que ver o último resultado das eleccións xerais, onde vende obter esa maioría o Partido Socialista, esa tendencia ao alza dos socialistas, pero está claro que en Cuntis o Partido Popular, tendo estes datos agora en riba da mesa, baixaría 3 concelleiros. O PSOE non só subiría eses 3 que baixaría o Partido Popular, senón que incrementaría un máis ata os 7 concelleiros. Por tanto, penso que, inda que o porcentaxe de escrutinio é baixo todavía, indica unha tendencia que parece ser que o Partido Socialista se faría coa alcaldía e coa maioría absoluta no Concello de Cuntis. Pois imos tamén a Boiro, se vos parece, porque ali tamén habería cambios importantes no panorama político. O Partido Popular, a esta hora, co 20% dos votos escrutados, perdería a súa maioría absoluta, quedaría con 8 concelleiros. O Partido Socialista chegaría aos 4, na actualidade ten 2, e o Bloque Nacionalista Galego mantería a súa representación. Iniciativa Cidadá de Boiro pasaría de 2 representantes a un. Boiro Novo quedaría con un concelleiro, na actualidade tamén ten un único representante, e por último Ciudadanos tamén repetiría cun único edil na Corporación de Boiro. Como lles digo, son datos co 20% escrutado, temos esa perda da maioría absoluta para Dieste en Boiro. Todavía non está decidida a perda con ese 20% escrutado. Estamos falando dunha baixada de un concelleiro do Partido Popular de 9 a 8. Todavía queda moita noite por diante e, dende logo, o noso compañeiro alcalde de Boiro podería revalidar esa maioría. O que está claro con estes resultados, non hai dúbida ninguna que o Partido Popular é o partido máis apoiado no Concello de Boiro, con moita diferencia co Partido Socialista, o doble de concelleiros que o Partido Socialista, pero claro, vamos a ver entón en que queda o Partido Popular, porque sai a clave: o Partido Popular o ten a maioría para poder gobernar en solitario, ou o resto das forzas políticas poderían arrebatarlle a alcaldía en Boiro ao Partido Popular. Esa é a cuestión. Entón, ao longo da noite, pensamos que con ese avance dos resultados e do escrutinio poderemos ter as cousas un poquinho máis claras. Non estaría mal, non? Pois un cambio en Boiro. Eu creo que, aparte, que estiven obligados a entenderse e a falar un montón de forzas políticas para cada un deles sumar o mellor dos seus programas e facer unha alternativa, non estaría mal. É unha tendencia, non? É verdad que están moi cercanos, o 50% de voto ainda así o Partido Popular, e pode pasar calquera cousa, pero, dende logo, é unha perspectiva que para Boiro é nova, e sería interesante ver a posibilidade de que se entendesen, aínda que seguramente tamén o Partido Popular tería posibilidades de entenderse con algunha organización das que van a ter representación, non? Pero eu, como sempre digo, son moi defensor dos gobernos en coalición, porque creo que as maiorías absolutas teñen algunha ventaxa, pero casi todos son desventaxas, e a necesidade de entenderse seguramente sería positiva, incluso para un Partido Popular que perda a maioría absoluta e teña que entenderse con outra forza para gobernar, e, por tanto, escuitar a outras formacións que seguramente teñen moito que aportar, non? E, dende logo, saudar os compañeros de Boiro Novo que manteñen a súa representación, non? Eu entendo que Fajardo este a favor deses gobernos de coalición porque é a vosa vocación. Sen embargo, o Partido Popular é a vosa tendencia, Sen embargo, o Partido Popular sempre aspira a gobernar en solitario. Esa é a diferencia. Falando de maiorías absolutas, temos que marchar ata Sanxenxo. Ali levan escrutado o 27% dos votos. O Partido Popular, Telmo Martín, faríase co bastón de mando cunha maioría absoluta con 10 concelleiros. Na actualidade contaba con 8. Partido Popular, Sal, actualmente a segunda forza no consistorio, retrocedería, pasaría dos 4 os 2 concelleiros, e o Bloque Nacionalista Galego quedaría como a forza que lideraría a oposición con 2 representantes. Outros 2 concelleiros irían parar pro Partido Socialista e Ciudadanos, con Vanessa Rodríguez Búa a fronte, e rompería no consistorio cun único edil, cunha única edil neste caso, Vanessa Rodríguez Búa, quen fora concelleira de Sanxenxo, agrupación liberal, e que abandonara as filas de Gonzalo Pita tralo acordo de goberno dos liberais co Partido
Popular. Outra maioría absoluta, pasamos de Sanxenxo a Ribadumia, de contado poderán vostedes velo tamén aí nas súas pantallas. En Ribadumia, os independentes de David Castro faríanse cunha máis que folgada maioría absoluta, co 14%, iso si, dos votos escrutados. Os independentes chegarían aos 9 concelleiros, o Partido Popular retrocedería dos 6 aos 3 e, por último, o Partido Socialista quedaría cunha única acta. Quen desaparecería da corporación ribadumiense sería Enrique Ubiña con Somos Ribadumia. Como lles digo, son datos aínda cun escrutinio escaso no caso do Concello de Ribadumia. A destacar esa maioría absoluta que daría a esta hora o poder a David Castro cunha folgada maioría de 9 concelleiros no pleno, e tamén a destacar neste Concello, no Concello de Ribadumia, a desaparición dunha das 3 patas do actual tripartito de Somos Ribadumia. Bueno, eu creo que seguramente o compañeiro Triqui estará a punto de conseguir esa acta, porque estamos falando de 4,94. Bueno, ainda falta a noite e esperemos que sexa así, non? Eu creo que polo ben de Ribadumia sería bo. Iso é unha cuestión curiosa que pasa cos gobernos de coalición, que eu defendo, pero que evidentemente sempre acaban favorecendo a organización que máis peso ten no goberno, non? Eso é así, faz un esforzo para que goberne unha alternativa e ao final, digamos que as patas máis pequenas dese goberno de coalición ao final acaban pagando moitas veces os esforzos que se fan pola gobernabilidade. Por eso creo que hai que ter en conta cando unha organización que non ten unha maioría para formar parte un goberno e aposta por outra que ten máis votos que eles, pois é seguramente un elemento que deberían de valorar a ciudadanía, porque ao final sempre acaban pagando o pato nas seguintes eleccións. Pero bueno, eu espero que seamos capaces de volver a ter representación a través de Somos maioría e, en todo caso, estou convencido de que, dende logo, hai un cambio importante que se repite e xa se consolida en Ribadumia, que é a desaparición do goberno do Partido Popular, do que era o seu feudo histórico na comarca. Non parece que se o perden definitivamente para moito tempo. A cara é a cruz, non? A cara a de Sanxenxo, a cruz a de Ribadumia. Sanxenxo, como decíamos ao inicio deste programa, nos percibíamos que Telmo Martín ia ser non só a candidatura máis votada, senón que ia conseguir esa maioría absoluta, e está, co incremento de 2 concelleiros, pasa de 8 a 10, un goberno, dende logo, con máis facilidades para poder levar a cabo que el estime oportuno, baixa 2 concelleiros SAL, baixa un concelleiro BNG, polo tanto, todo isto o que di é que os cidadáns de Sanxenxo apoian maioritariamente a Telmo, e dende logo eu felicito dende aquí aos nosos compañeiros do Partido Popular de Sanxenxo, e a cruz pois a Ribadumia, onde o Partido Popular parece ser que baixa eses 3 concelleiros, e como di Juan Fajardo, quen sale máis beneficiado son os independentes, que son os que levaban a voz cantante nese tripartito. A noite non fixo nada máis que comezar. Se vos parece, volvemos ata o Concello de Vilagarcía, porque hubo movimento de concelleiros entre os votos escrutados. Agora mesmo, co 25,58% do escrutinio xa contabilizado, o Partido Socialista incrementaría a súa maioría absoluta, quedaría con 12 concelleiros. O Partido Popular, en retroceso, quedaría con 5, ten na actualidade 7. A terceira forza con representación no Concello sería o Bloque Nacionalista Galego cun representante, outro concelleiro para Vilagarcía en Común, outro máis para Marea da Vila e, por último, outro representante para a formación Ciudadanos. Como vemos, unha ampla maioría para o Partido Socialista e unha gran fragmentación tamén desas formacións de esquerda e tamén esa chegada de Ciudadanos ao Concello, como vedes. Parece ser que os resultados son que pouco a pouco se vai confirmando, son mellores aínda que o que as enquisas prevían, non? Porque é certo que as enquisas decían que o Partido Socialista ia subir en apoios en Vilagarcía, todas as enquisas coincidían no mesmo, pero a verdade é que non se esperaba esta subida tan grande. Non sei se é tanto o mérito do Partido Socialista como de mérito do resto das formacións políticas. O caso é que con 12 concelleiros o Partido Socialista poderá gobernar holgadamente durante os vindeiros 4 anos. Esperamos a ver como se vai desenvolvendo a xornada, pero dende logo a tendencia é esa maioría absoluta para o Partido Socialista, cunha subida, parece ser, de 4 concelleiros,
é unha desgraciada baixada de concelleiros para o Partido Popular, con 2 concelleiros menos, e o resto das forzas parece ser que tampouco acadan unha representación bastante significativa. Se vos parece, imos agora ata o Concello de Meis. Ali tamén habería cambios a destacar, levan pouco escrutado, pouco máis do 11% dos votos, pero o Partido Popular perdería a maioría absoluta, quedaría con 5 concelleiros, outros 5 para o Partido Socialista e, por último, o Bloque Nacionalista Galego, que quedaría no Concello cunha representación, cunha única acta da que goza agora mesmo. Quedarían fora eses independentes por Meis, con Serafín Melón á fronte. Falábase moito deses independentes e da posibilidade de que, bueno, pues pudiesen provocar ese cambio político no Concello de Meis. Finalmente, ese cambio chega pois co retroceso do Partido Popular, tendo en conta ademais que no caso do Concello de Meis tamén é importante destacar que a corporación mingua porque pasa de 13 concelleiros a 11 coa perda de poboación. Neste caso, pois, o principal afectado vendo este resultado sería o Partido Popular, que, como digo, perdería esa maioría absoluta. José Luis Pérez pois quedaría sen esa maioría absoluta da que ven gozando pois dende hai moitos anos, alcalde dende o ano 1999, con maioría absoluta, sempre con maioría absoluta dende o ano 99, e, segundo estes primeiros datos, con 11% escrutado, perdería agora sí esa maioría absoluta, quedando con 5 concelleiros. Pois a verdade é que unha sorpresa, non, da xornada electoral o Concello de Meis, porque nas últimas eleccións o Partido Popular había cadado case o 52% do apoio dos votos emitidos. Con estes resultados, este porcentaxe de escrutinio, parece ser que o Partido Popular perde 2 concelleiros, perde esa maioría absoluta. Dende logo non é para o Partido Popular unha boa noticia. E, ademais, pois a tendencia non parecía indicar que no Concello de Meis o Partido Popular podería perder esa maioría, ese goberno, pero, dende logo, esperaremos a ver que pasa ao longo da xornada, pero ese empate co Partido Socialista deixa o Partido Popular nunha situación complicada en Meis. Sí, digamos que os votos que recibe o Partido Popular e o Partido Socialista en Meis son moi similares, e ainda que todavía son apenas 2 ou 3 votos independentes por Meis, isto seguro que tamén teñen que ver na baixada do Partido Popular, pero ao contrario que di Marta, sí que parecía que no Concello de Meis se atisbaba que podía haber un cambio, non? E iso eran as cousas que iban chegando dende logo ao resto de concellos a través da información que tiñamos, non? E cabe destacar que non cabe duda que nestas eleccións municipais está tamén funcionando o vento de cola das eleccións xerais e do crecemento da marca do Partido Socialista, que se está vendo beneficiada, aparte do que fagan os seus compañeiros no traballo local, digamos, destes votos de cola e de a coincidencia con as eleccións europeas, onde foron ou van a ser a primeira forza, e estou convencido de que iso ten arrastrado tamén voto para o Partido Socialista nas localidades e está levando a cousas como a que pasan en Meis, por exemplo. Se vos parece, marchamos ata o Concello de Outes. Ali o escrutinio está moi avanzado, rolda xa o 90%, vai polo 88,92%, e a noticia estaría en que o Partido Popular perdería a súa maioría absoluta e pasaría a ser a segunda forza no consistorio, e rompería o Partido Compromiso Outes, anteriormente os membros de Compromiso por Galicia nesa localidade, que pasaría a ser a primeira forza con 5 representantes. O Bloque Nacionalista Galego volvería a ter representación na Casa do Concello de Outes, na actualidade carece dela e chegaría a ese consistorio con 2 edís. E, por último, o Partido Socialista pois mantería a representación que actualmente ten nese concello, un único representante. A noticia sería, sen dúbida, esa perda desa maioría absoluta do Partido Popular, que pasa de 8 a 5 concelleiros, e máis pasa de ser a primeira forza a liderar, neste caso, a segunda opción política dos veciños e das veciñas de Outes. Se lles parece, tamén falamos do Concello de Marín. Ali o escrutinio non vai tan avanzado, vai polo 33%, pero María Ramallo confirmaría a súa maioría absoluta e máis incrementaría, pasando dos 11 aos 15 concelleiros. O resultado da suma das papeletas, cando se leva contabilizado o 33%, pouco máis do 33% deses votos. O Partido Popular o Partido Socialista, perdería representación, incrementaría representación, pasaría dos 4 aos 5, e quen perdería representación sería o Bloque Nacionalista Galego, que quedaría cunha única acta, ten agora 3, e desaparecería
da Corporación de Marín, a formación Marea Marín, que na actualidade ten 3 concelleiros. Segundo os datos que coñecemos hasta ahora, desaparecería dese arco político do Concello de Marín. Bueno, temos a cara e o cruz neste caso para o Partido Popular, con esa, de momento, perda da maioría absoluta no Concello de Outes e con ese reforzo da maioría no Concello de Marín. Sí, Marín todo indicaba que María Ramallo, coa súa xestión durante estes 4 anos, ia reforzar esa maioría que ten para gobernar no Concello de Marín. Así parece ser que indica todo, cun incremento de 4 concelleiros. Penso que un respaldo importante á labor que a alcaldesa María Ramallo ten feito ela e o seu equipo durante estes 4 anos en Marín, non hai dúbida ningunha. A cruz, pois, Outes, non só porque o Partido Popular perda esa maioría, senón porque pasa a ser a segunda forza política. É un varapalo moi importante para nós, pero bueno, prefiro quedarme coa noticia de Marín desa suba de concelleiros, de 4 concelleiros, ese incremento de 11 a 15, e vamos a ver o que vai pasando en Outes. E a ver que pasa en Marín con a Marea, non? Bueno, sí, desde logo é sorprendente, non? E ten que ver seguramente coa reflexión que temos que facer as xentes que estamos no espacio do cambio, porque tanto Marea de Marín, que perde os 3 concelleiros, como a candidatura de Podemos, como Mar de Marín, pois se quedan fora da corporación, non? Creo que temos que facer unha fonda reflexión cos resultados que están dando moitos concellos da necesidade de ser capaces de entender pontes e de chegar a acordos para evitar este tipo de situacións, pero desde logo está, e parece claro que aí a ciudadanía premia o goberno e é capaz de darlle máis votos, e en cambio, por exemplo, en Outes foi todo o contrario, non? Cando parecía que Outes tiña alguna non daba esa sensación, non? Pero bueno, desde logo estou bastante sorprendido con os resultados de Marín, non? Porque entre uns e outros tendrían case 8%, pero por separado apenas chegamos ao 3% cada un de nós, non? Bueno, hai que reflexionar. Vai ser moi intensa en canto a datos, en canto a información que nos vayan chegando, pois os 34 concellos dos que estamos pendentes nesta xornada electoral, así que imos poñer un pouquiño freo, e se os parece falamos agora dun asunto un tanto máis amable, porque aquí neste programa, neste Contrastes da Noite Decisiva, queremos pois coñecer todos os puntos de vista, porque todos nos parecen moi importantes. Aquí neste programa tamén nos preguntamos como ve a rapazada política. Para atopar esa resposta, pois nada mellor que sair á rúa e preguntarlle aos propios mozos, e como non, para ter a mellor información, pois que mellor que sexa un rapaz o que nos conte pois como ven os mozos a política. O noso particular reporteiro é un pontevedrés de tan só 13 anos, chamase Alfredo Fernández, e esta é a súa crónica dende as rúas de Pontevedra. Nesta noite electoral é importante a opinión dos máis novos. Hoxe celébranse as primeiras eleccións municipais nas que poden votar os nados no século XXI. Por iso, hoxe no canal Rías Baixas saímos á rúa para coñecer a opinión da mocidade pontevedresa con respecto á política local. Importa a política local? Pois sí, a verdade. Sí, mucho. Importame. Non sigo moito, a verdade. Se puideses, a quen votarías? A Unidas Podemos. Pues para la alcaldía yo creo que a la persona que está de alcalde. Ahora mismo yo creo que es una opción bastante válida. Que sexan feministas, sexan tamén animalistas. PSOE, eu creo. Aínda que hai algúns que non o teñen tan claro. Pois non sei a verdade. Todos os mozos e mozas os que preguntamos tiran máis cara á esquerda, aínda que temos excepcións. Se poideses, a quen votarías nestes momentos? A Vox. O panorama que nos mostra pois é dunha xuventude tremendamente extremista. Hai tamén un sector da mocidade que eu a vexo de repente como encandilada con ideas, vamos a decir, un tanto reaccionarias e sorprendentes para o século XXI, non? A maioría dos nosos enquisados asegura que sí que lle importa quen ocupará este edificio a partir de mañán. Iso sí, temos que destacar a mensaxe que lanzaron, sobre todo as mozas, din que non están dispostas a dar ningún paso atrás nos seus dereitos. Escoiten. Creo que o feminismo é moi importante a nivel político porque plantexa cambios institucionais. Yo creo que lógicamente el feminismo como movimiento que defiende la igualdad entre hombres y mujeres es lógico ser feminista. Pero por suposto a clave para a decisión polo voto é que nos importa persoalmente a cada un de nós. O medio ambiente, sobre todo actualmente, e tamén o meu futuro. A conservación do patrimonio. Es una educación de calidad, una sanidad pública de calidad. Xa contan con que van ter que marchar, pero non de Pontevedra, de Galicia en xeral, porque o traballo está fora. Pero se agora preguntamos outra cousa, que lle dirías a un político se o tiveses diante? Arriba España. Que fai as cousas con transparencia. Aínda que outras aproveitan para pedir algo máis difícil. Que cobrasen menos, supongo.
Bueno, pois aí estaba o punto de vista da mocidade, grazas tamén ao noso compañeiro Alfredo por esa reportaxe, esa completa reportaxe dende as rúas de Pontevedra. Son as 10:33 minutos, seguimos en directo aquí en Canal Rías Baixas. Agora, pausa para publicidade e de contado, estamos de volta. Está no vendo, en Sanxenxo non levan nin o 60% dos votos escrutados, pero o Partido Popular xa festexa o resultado. Os populares con Telmo Martín á fronte a esta hora faríanse cunha maioría absoluta con 10 representantes, quedando como segunda forza no consistorio o Partido Socialista con 2 actas, seguido do BNG con outras 2, tamén Sanxenxo, Agrupación Liberal, outras 2 actas, e por último a irrupción de Ciudadanos no consistorio coa edil Vanessa Rodríguez Búa. Como lles digo, maioría absoluta co 60% dos votos escrutados no Concello de Sanxenxo. O Partido Popular rouballe 2 votos aos seus socios, 2 concelleiros, aos seus socios de goberno, suma 2 actas. O Partido Popular 2 actas que perde Sanxenxo, a Agrupación Liberal. Aquí seguimos en directo en Canal Rías Baixas, son as 11:20 da noite e seguimos percorrendo a nosa xeografía na procura deses datos electorais, deses resultados pois que nos van debuxando o novo mapa político, o novo escenario da nosa contornada das Rías Baixas. Imos facer agora un breve repaso polas 3 principais referencias en canto á poboación, os concellos de Pontevedra, Vilagarcía e Ribeira. Arrancamos na capital da provincia de Pontevedra cos datos que dispoñemos esta hora, co 60% escrutado. O Bloque Nacionalista Galego mantería as 12 actas que ten agora mesmo, os 12 concelleiros dos que dispón agora mesmo no pleno municipal. O Partido Popular incrementaría a súa representación, os de Rafa Domínguez pois subirían 2 concelleiros, quedarían agora con 9, e por último o Partido Socialista incrementaría a súa presenza no consistorio con 4 concelleiros. Desaparecerían da escena política municipal Marea Pontevedra e Ciudadanos. Como lles digo, a esta hora Lores non tería maioría absoluta, quedaría a unha acta de conseguir esa cobizada maioría pola que leva loitando dende hai 20 anos. Imos agora ata Vilagarcía, ali tamén hai maioría absoluta do Partido Socialista. Hai uns minutos dicíamos que eran 12 concelleros, pois ben, o Partido Socialista retrocedeu unha acta que dá agora mesmo con 11, con todo mantén esa maioría absoluta
quen retrocede é o Partido Popular, polo que nos contan os ánimos non están moi alá na sede da formación conservadora, o Partido Popular que retrocede 2 actas pasando das 7 ás 5. O Bloque Nacionalista Galego quedaría como a terceira forza mantendo a súa representación, ten agora mesmo 2 concelleiros, con 2 concelleiros quedaría e rompería no Concello Marea da Vila cun representante, outro representante tamén para Vila García en Común e por último tamén chegaría ao Concello, chegaría a Rabella a formación Ciudadanos. Son os datos co 60% escrutado no Concello de Vila García de Arousa. Marchamos agora ata outra referencia no Barbanza, o Concello de Ribeira. Ali levan escrutado pouco máis do 54% dos votos e o Partido Popular manteríase como a primeira forza, como a forza máis votada, conservaría os 9 concelleiros dos que dispón na actualidade e rompería con forza como segunda opción o Partido Barbanza Independiente con 6 concelleiros. O Partido Socialista mantería os seus 3 representantes, o BNG pasaría de ser a forza que lidera a oposición a ser a cuarta forza, pasaría dos 4 os 2 concelleiros e por último Suma Ribeira chegaría tamén ao Concello de Ribeira cunha única acta. Bueno, pois así están as cousas nas 3 principais urbes da nosa contorna. Imos agora de novo ata Noia porque os 5 partidos que teñen representación na actualidade pois contan con continuar tendo esa presenza na Casa do Concello. O actual alcalde, o popular Santiago Freire, pois agarda a seguir no poder nun dos históricos bastións do Partido Socialista. Caracterizou en Noia pola absoluta normalidade sen incidencias reseñables. En canto aos datos de participación, na sondaxe realizada ás 6 da tarde, o índice de participación rondaba o 54%, case 2 puntos máis que en 2015, nas últimas municipais. Neste concello, un dos candidatos máis madrugadores á hora de exercer o seu dereito ao voto foi o actual alcalde e aspirante á reelección, Santiago Freire. Votaba na Casa do Mar, agardando mellorar os resultados de 2015 e poder gobernar en maioría, pero de non ser así non descarta un novo pacto con Noia, para dar un goberno estable, como o que se viviu nestes 3 últimos anos. Lóxicamente, nós vamos a pelexar por unha maioría absoluta. No ano 2015 quedámonos a escasos votos acadando 8 concelleiros e ese, digamos, a base da que arrancamos e esperamos que estes 3 anos ao fronte do goberno pois nos permitan que a valoración por parte dos veciños sexa positiva e dar ese incremento que necesitamos para acadar esa maioría. Precisamente Marisol Villar, a súa socia no goberno, votaba no Tapal. Ali fixe unha primeira valoración do que agardaban nestas eleccións, esperando que os noieses valoren o traballo realizado pola formación nestes 4 anos. O único que pido é que a xente que valore o traballo que levamos feito estes 4 anos, o noso grupo, tanto o meu compañeiro Pepe como eu. Na outra banda, o Bloque de Esquerdas, Partido Socialista, Marea e Bloque Nacionalista Galego, que aspiran a votar fora do Concello a populares e independentes. Bueno, aquí hai 2 opcións, nada máis. Ou estamos como ata agora, ou nos imos a un cambio co Bloque de Esquerdas. Ese é un pouco o resumo, así grosso modo, que podemos facer nesta xornada electoral. Nós témolo claro, a nosa prioridade é un pacto de esquerda xunto co Partido Socialista e co BNG, se finalmente ten representación, e tamén temos claro que nos aplicamos dende a campaña electoral un cordón sanitario aos noieses independentes agrupados, o que equiparamos a Vox a nivel España. Polo tanto, se non se dan as circunstancias e a esquerda non suma, nós estamos dispostos a que o PP goberne en minoría. Se sumamos e acceden a realmente facer unha política que mire por este tipo de cousas e non mirar polo de sempre, pois eu penso que vai haber un goberno de cambio e que Noia vai a ser un sitio mellor no futuro próximo. Bueno, pois neste punto da noite volvemos de novo ao Concello de Outes porque xa temos datos definitivos, xa está escrutado o 100% e no Concello de Outes o Partido Popular perde a maioría absoluta, pasa a ser a segunda forza e Compromiso Outes obtén 5 representantes. O BNG quedaría como a terceira forza con 2 edís que recupera porque na actualidade carecía de representación a fronte nacionalista no Concello de Outes. Por último, o
mantería a súa representación. Actualmente con unha acta pois mantería o seu único concelleiro no Concello de Outes. Como lles digo, a noticia a esta hora co 100% escrutado, xa temos o primeiro concello, por dicirlo de alguna maneira, pechado. Compromiso Outes convértese na primeira forza no Concello de Outes con 5 concelleiros. E comezan a chegar os primeiros datos dende Cambados. Ali, polo de agora, o escrutinio vai moi baixo, pero con estes datos a cousa quedaría prácticamente como está. O Partido Popular mantería os seus 8 concelleiros, o Partido Socialista mantería os seus 3, o Bloque os seus 3 tamén, e despois Somos Cambados conservaría esas dúas actas das que gozan a actualidade, e por último Cambados Pode, o partido de José Ramón Abal, quedaría cun único representante. Quen quedaría fora do consistorio con estes datos, polo de agora unha porcentaxe moi baixa, sería a formación Ciudadanos que lidera Sergio Abal. Bueno, pois pendentes deses resultados electorais, marchamos de novo cara a Boa Vila e buscamos as claves desta noite electoral na capital da provincia de Pontevedra. Polo de agora, os datos non lle dan esa maioría absoluta ao Bloque Nacionalista Galego, quedaría cos 12 concelleiros que ten na actualidade. Lores esta mañá pois non agardaba grandes sorpresas e contaba con que o vento lle soprase ao seu favor, aínda que tampouco moi optimista con facerse con esa maioría absoluta, leva perseguindo dende hai 20 anos. Tamén vamos facer un repaso de contado polo Concello de Poio e o Concello de Barro. En Pontevedra, a única incógnita está en saber se o BNG de Lores se fará coa súa primeira maioría absoluta, despois de 20 anos no poder. Todo dependerá do Partido Popular, cun Rafa Domínguez que loita por mellorar os resultados colleitados hai 4 anos por Jacobo Moreira. Socialistas, Marea, Pontevedra e Ciudadanos pugnan por reter os apoios acadados en 2015, mentres que Vox quere medir as súas forzas na cidade, unha das poucas prazas da nosa contorna onde a formación de extrema dereita presentou a súa candidatura. O principal rival do candidato á reelección é Rafa Domínguez, a aposta do Partido Popular para estes comicios. A formación tentará esta noite mellorar os resultados de hai 4 anos. Daquela o Partido Popular, con Jacobo Moreira á fronte, fixérase con 7 concelleiros. O resto de formacións que actualmente teñen representación no consistorio loitarán esta noite por manter a súa representación. O Partido Socialista con 3 edís mantivo a Tino Fernández como cabeza de cartel. Tamén o candidato de Marea Pontevedra é o mesmo que hai 4 anos. Iso si, Luís Rei vai acompañado nesta ocasión de Teresa Casal, no número 2 da súa candidatura. Estará por ver se esta fichaxe da ex-socialista e da que fora tenente de alcalde de Lores durante 2 mandatos supón un incremento de apoios para Marea, ou se incluso lle poderá pasar factura o PSDG. Goyo Revenga, o candidato de Ciudadanos, pelesará esta noite por non perder a representación da formación laranxa no Concello. Actualmente os Albert Rivera teñen unha concelleira sentada no pleno, María Rei, que mesmo chegará a ser proclamada candidata á alcaldía. Está por ver se a imposición de Revenga por parte da dirección galega do partido poderían acabar xogando en contra dos seus intereses. Tampouco podemos perder de vista esta noite a Vox. O partido de Santiago Abascal presentou candidatura para as municipais aquí en Pontevedra, un dos poucos municipios da nosa contorna onde se presenta. Esta noite tentarán medir a súa forza na política local, despois de que nas pasadas eleccións xerais quedasen por debaixo dos 3.000 apoios. Mais alá da capital da provincia tamén estaremos atentos ao que acontece en Poio, outro dos municipios nos que o BNG posúe o bastón de mando. Luciano Sobral leva a fronte do executivo local dende o ano 95. Dende o 2007, nacionalistas e socialistas comparten goberno. Pola súa banda, Ángel Moldes, o candidato popular, tentará a toda a costa esta noite dar un xiro de temón á política local. No escenario poiense entran en xogo 2 novas formacións, Poio e Movemento por Poio. Estará por ver se conseguen finalmente a confianza dos poienses. Por último, tampouco nos podemos esquecer de Barro. A localidade, gobernada nos últimos 4 anos por un bipartito entre o BNG e o PSDG, decide esta noite se segue apoiando o cambio de hai 4 anos ou se, pola contra, lle devolve a confianza ao Partido Popular. Os populares volveron a apostar polo seu líder histórico, José Antonio Landín, que foi alcalde entre os anos 1983 e 2015. O actual rexedor, Xosé Manuel Fernández Abraldes, non lle quere poñer doado. Esta noite tentará sacar proveito a súa acción de goberno deste último mandato.
Pasan 53 minutos das 10 da noite, marchamos ata o Concello de Cerdedo Cotobade. Ali xa foi escrutado o 100% dos votos e o Partido Popular renova a súa maioría absoluta, faise con 9 concelleiros. O Partido Socialista con Lina Garrido á fronte quedaría con 3 representantes e accedería á corporación desta nova localidade, froito da fusión dos dous municipios no ano 2016, o Bloque Nacionalista Galego, que contaría cun representante. A noticia, polo tanto, co 100% dos votos escrutados no Concello de Cerdedo do Cotobade e que continúa o Partido Popular á fronte con Jorge Cubela como rexedor da localidade fusionada. Marchamos agora ata o Concello de Meaño. Ali levan escrutado o 50%, pouco máis do 50% dos votos, e tamén habería cambios importantes porque o Partido Popular perdería a súa maioría absoluta, quedaría con 6 concelleiros. A formación independente de Aspérez incrementaría a súa representación, pasaría dos 4 aos 5, e por último o Partido Socialista pois tería dous representantes que son os mesmos cos que conta na actualidade. Polo tanto, a noticia hasta ahora con pouco máis do 50% dos votos escrutados no Concello de Meaño é que o Partido Popular perde a súa maioría absoluta con ese cambio de candidato con Carlos Vieitez á fronte da formación da Gaivota. Marchamos tamén agora ata o Concello de Poio. Ali tamén hai movemento de concelleiros no pleno da corporación. Levan en Poio escrutado o 82% dos votos e o Partido Popular sería a forza máis votada, pasaría a ser a forza máis votada e incrementaría a súa presenza na Casa do Concello con un concelleiro máis, quedaría con 8. O Bloque Nacionalista Galego iría en retroceso, pasaría dos 7 aos 5 concelleiros. O Partido Socialista mantería os 3 edis cos que conta na actualidade e por último irrompería na Casa do Concello a formación de Silvia Díaz Abante Poio, a concelleira que noutrora fora edil do Bloque Nacionalista Galego nas filas de Luciano Sobral. O dato é destacado a esta hora: 82% do escrutinio no Concello de Poio, Partido Popular, primeira forza na localidade. Marchamos agora ata Muros porque é unha das localidades onde o mapa político derivou nunha gobernabilidade complicada no 2015. A actual alcaldesa é María Xosé Alfonso de Compromiso por Galicia. A formación é a terceira do pleno por número de representantes. Esta noite, iso sí, pase o que pase, unha muller vai levar as rendas deste municipio. Os 4 partidos teñen como cabeza de cartel unha candidata. Inferior era o índice de participación no Concello veciño de Muros. A 6 da tarde situábase no 50,63%, 3 puntos menos que no 2015. A actual alcaldesa en función se candidata á reelección por Compromiso por Galicia, María Xosé Alfonso, exercía o seu dereito ao voto na escola infantil da súa parroquia, en Tal. Foi a votar acompañada da súa filla, que votaba nunhas municipais por primeira vez. As portas do colexio agardaba mellorar os resultados de 2015. Nos imos agardar a ver que pasa hoxe pola noite. Como sempre, estaremos abertos a escoitar todas as propostas de todos os grupos, pero eso, temos claro que se estes 4 anos puidemos facer e conseguir cousas sendo 3, se temos máis respaldo da cidadanía, non nos plantexamos non asumir o reto novamente, aínda que non teñamos maioría absoluta. Non nos lo plantexamos. Probablemente, se a xente quere, non teríamos problema en volver a gobernar en minoría. Espero que non sea necesario, pero non teríamos problema en volver a facelo. As candidatas do Partido Popular e do Partido Socialista, Inés Monteagudo e Caridad González, respectivamente, votaban no Concello, aínda que en mesas distintas. As dúas mostrábanse tamén confiadas en obter o respaldo mayoritario dos veciños e chegar a obter o bastón de mando. Creo que é evidente que un cambio é necesario. Nos, xa ganamos no 2015, pois foi unha sorpresa que houve aí. Para mí non foi tanta sorpresa, pero se votou o terceiro grupo. Esperemos que non se repita e que o que leve máis votos sexa quen goberna o Concello de Muros, que merece e o necesita. Eu teño a mesma sensación, e falando cos meus compañeiros, que cando foi das generales. A xente ven a votar, a xente quer cambio e a xente quer un goberno estable e responsable. Eu creo que o vamos a ter bastante ben. Pola súa banda, outra das candidatas de Muros, neste caso a do Bloque Nacionalista Galego, María Lago, votaba no colexio Ramón de Artaza. Ali mostrouse moi esperanzada.
coa idea de poder acadar un cambio real no concello. A nós están nos dando moito ánimo. Parece que a xente que quere unha renovación, evidentemente esa renovación só pode vir da nosa man, porque o resto pois xa é ou votar o que xa estaba ou cambiar un pouquiño vamos, na renovación que nos ofrecemos. 2 minutos para as 11 da noite, marchamos ata o Concello de Cuntis, temos novidades, está escrutado 100% dos votos e esta hora o Partido Socialista faríase cunha maioría absoluta nese Concello, no Concello de Cuntis, con 7 concelleiros, incrementa a súa representación en 4 actas, pasa de 3 edís a 7 e, polo tanto, faise Manuel Campos cunha maioría absoluta na localidade de Cuntis. O Partido Popular, con Manole de Felisa á fronte, retrocede de 5 a 2 representantes e veciñanza de Cuntis pois sobrevive con esas 2 actas que son as que tiña na actualidade. Desaparece do panorama político cuntiense o Bloque Nacionalista Galego, que na actualidade pois tiña un único edil, agora co 100% dos datos escrutados pois desaparece do Concello de Cuntis a fronte nacionalista. Como lles digo, o dato a esta hora a destacar, cando falta un minuto para as 11 da noite, o Partido Socialista faise cunha maioría absoluta no Concello de Cuntis. Marchamos tamén agora ata o Concello de Caldas, porque ali levan escrutado o 60% dos votos case, e tamén hai cambios a destacar, cambios importantes que levarían o Partido Popular a converterse na primeira forza política da localidade, unha localidade onde históricamente o Partido Socialista gozaba desa primeira posición política. O Partido Popular faríase con 6 concelleiros, o Partido Socialista retrocedería, quedaría con 5, e por último o Bloque Nacionalista Galego pois subiría, pasando de un concelleiro a 2. Vese que o efecto da disolución dos independentes de Caldas e que o candidato desta formación pois sexa agora do Partido Popular pois foi proveitoso para as filas do PP, porque incrementa a súa representación cando levamos en Caldas o 59,95, e están a ver en pantalla o 59,95 escrutado. Imos agora ata o Concello de Ribadumia, de contado van ver aí nas súas pantallas, porque en Ribadumia levan o 44% case dos votos escrutados, e os independentes de Ribadumia, con David Castro á fronte, pois conseguirían esa maioría absoluta, pasarían de 5 a 8 edís, e polo tanto faríanse cunha ampla maioría absoluta na localidade. Quen retrocedería sería o Partido Popular, que quedaría coa metade dos representantes que ten na actualidade, agora mesmo ten 6, e quedaría, aí están a ver, con 3. Por último, o Partido Socialista mantería a Pepe Lede como único representante, e tamén Somos Ribadumia, que mantería a Enrique Ubiña como único representante da formación. Bueno, pois quedamos precisamente no Concello de Ribadumia. Ali os veciños pois poden escoller as mesmas papeletas que no ano 2015, tras 4 anos de goberno tripartito, encabezado, como saben, polos independentes. Agora todos eles pois terán que someterse ao xuízo das urnas. Estamos pendentes pois de que se confirmen eses datos segundo vai avanzando o escrutinio. Pois eu, sendo a primeira vez que teño esta responsabilidade de ofrecer en público a miña opinión, pois teño que decir que con toda a naturalidade do mundo pensei que iba a ser unha xornada un pouco máis nerviosa, pero estou do máis tranquilo, e animo a xente a que veña a expresarse as urnas, que é a forma de asumir o futuro respondendo á chamada electoral. Independientes afronta esta xornada con moita ilusión, coa ilusión de poder seguir gobernando, terminar o proxecto que se empezou fai 4 anos, pero evidentemente eso depende dos veciños, e estamos precisamente a disposición dos veciños. Hoxe é o día no que os veciños teñen que decidir que o goberno queren que o representen. Hoxe é o día que os veciños van a valorar o traballo que fixemos estes 4 anos no goberno, e o único que podemos facer é animar a todo o mundo a que participe, porque eu creo que é importante para a democracia que a xente co seu voto decida que proxecto quere para o Concello, e agardemos que todo vaya ben. A sensación de que a xente está moi mobilizada, que hai ganas de colaborar co Concello, de que hai ganas de facer cousas e de cambiar. Entonces, nos con moita ilusión e tamén con moita prudencia, porque, hasta que non se abran as urnas ás 8 da tarde, non sabemos cal vai ser o resultado. Animar a xente que veña a votar, que é un dos dereitos máis fundamentais que temos os cidadáns, que haxa un goberno estable a partir da mañán,
eso, ilusión e a ver se ve reflexado o traballo estes 15 días. Bueno, pois imos agora de Ribadumia ata o Concello de Meis, segundo o alcalde da localidade, candidato á reelección polo Partido Popular. Estas son as eleccións máis complicadas dos últimos 20 anos. O Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego creen que a roda do cambio está en marcha e que os veciños queren novos aires para o Concello meisino. Aquí nesta convocatoria hai unha novidade importante, a aparición dun novo partido de independentes. Está por ver como vai afectar iso o escenario político da localidade. Eu creo que durante os 20 anos quizás sean estas as eleccións máis tensas, máis preocupantes. Non cabe duda que hai un partido máis e como sabemos que todos os partidos que se presentan para ir en contra do Partido Popular, pois estas eleccións van ser bastante máis complicadas que as anteriores. Con moito optimismo, como non podía ser de outra maneira, levamos días percorrendo o Concello e a xente nos ven dicindo que quere cambio. Ademais, estamos tendo noticias de que a xente se está mobilizando, que foi moita xente xa a votar a estas horas, e iso é bo. A xente de Meis quere cambio e eu creo que esa noite vamos a ter. Estamos bastante confiados, fundamentalmente o cambio. Depois xa se verá, pero é necesario un cambio neste Concello e o BNG va a ser clave para que este cambio sexa de verdade, non que sexa un cambio simplemente continuista de quítate ti para por meu. Afrontámola ben, quer dizer, con tranquilidade, esperando a ver o que deciden os veciños, se deciden seguir como andamos ou votar por un cambio. Vamos a última hora no Concello de Meis, estamos pendentes deses resultados que nos van chegando. En Meis levan escrutado o 50% das papeletas e a esta hora o Partido Popular perdería a súa maioría absoluta, quedaría con 5 concelleiros fronte aos 7 que tiñan na actualidade e o resto de formacións pois quedarían como estaban. O Partido Socialista tería outros 5 e o Bloque Nacionalista Galego quedaría cun único representante. A particularidade deste Concello é que ao perder poboación, ao quedar por baixo do limiar das 5.000 persoas, tamén se reduciu o número de representantes que sentan no pleno, pasaron dos 13 aos 11 concelleiros, dai ese retroceso que, como están a ver nos datos, pois prexudica a formación popular, prexudica aos populares porque pasan de 7 a 5 concelleiros. De Meis imos marchar de contado ata o Concello da Pobra. Estamos tamén pendentes dos datos que nos van chegando dende a localidade pobrense porque tamén vai haber movementos importantes cando levan o 23% do escrutado. De momento é unha porcentaxe aínda bastante escasa, pero levaría a formación nos Pobra a liderar o pleno da corporación con 5 concelleiros. Na actualidade conta con 4, róballe un concelleiro o Partido Popular, que na actualidade ten 5 e que pasaría a ter 4. O Partido Socialista mantería as dúas actas coas que conta na actualidade e, por último, o Bloque Nacionalista Galego vería reducida a súa representación ao quedar con 2 concelleiros. Agora, dende o Concello da Pobra, marchamos ao Concello veciño de Porto do Son. Ali levan escrutado o 67% dos votos e Luís Oujo, o Partido Popular, confirmaría a súa maioría absoluta. Os populares faríanse a esta hora con 7 concelleiros, son os mesmos cos que contan na actualidade. O Partido Socialista quedaría con 3, nestes momentos ten 2, e o Bloque Nacionalista Galego tamén subiría, pasando dos 2 ao 3. Neste caso hai que salientar a desaparición da formación independente por todos, algo que beneficiaría neste caso as formacións da esquerda, porque o Partido Popular a esta hora quedaría tal e como estaba na actualidade e, sen embargo, as formacións da esquerda, tanto o Partido Socialista como o Bloque Nacionalista Galego, pois verían incrementada a súa representación, a súa presenza no Concello, quedando con 3 edís cada un. Bueno, vai avanzando a noite, imos coñecendo máis datos de todo o que está acontecendo aí fora nos colexios electorais, neses recontos dos diferentes concellos da nosa contorna, e a verdade é que temos en riba da mesa moitos concellos onde sí que se están producindo movimentos interesantes, non? A ver, a esta altura hai un panorama que máis ou menos está definido en varios concellos, que por outro lado forma parte un pouco do agardado. En algúns como os grandes, é dicir, Pontevedra ou Vilagarcía, existía ademais un traballo de sondaxe publicado en medios que agora mesmo se está confirmando a grandes rasgos. Noutros aínda falta ese detalle fino que vai a bascular dun lado e do outro o resultado final.
manter un programa así coa tensión do reconto sempre representa o risco de precipitarse a hora de facer valoracións e hai que escapar deso. Pero sí que hai, digamos que unha pincelada que se pode aventurar destes datos. E é que no conxunto xeral o Partido Popular está empezando a ver amenazados espacios que tradicionalmente eran casi como ese graneiro de votos. Bueno, pois seguramente vai a ser tamén o preludio de algún tipo de cambio a máis medio e largo plazo nun ámbito maior, como pode ser as eleccións galegas. E logo está un tema que eu creo que en estes momentos mostra isto, e é que consolida tamén unha institución que xa debería estar desaparecida, como é a Diputación, que vai a manter en estes momentos igual un goberno alternativo do Partido Popular. Moi ben. Juan. Sí, bueno, creo que se demostran varias cousas que os datos que temos ata agora. Non parece que os gobernos que estiveron gobernando en minoría consolidan casi todos, sin que son capaces de chegar a maiorías absolutas, e en cambio aqueles que gobernaron con maioría absoluta ten dificultades para mantelas, ¿no? Bueno, eso é bastante significativo, ¿no? E ten que ver coa necesidade de abrir as portas a pesar de que tiran son a maioría. Pero bueno, hai cousas moi importantes, e sí que digamos, a parte central do Salnés, que era un grano de votos do Partido Popular, está perdendo peso municipal ao Partido Popular, e é unha dinámica, e tamén, insisto, o que decía antes, se confirma que cando o vento ven de cola ven para todo, non? E evidentemente hai traballo local moi bo feito por parte dos compañeros do Partido Socialista, se non serían imposibles os resultados, pero en moitos casos teñen, dende logo, pois a sorte do que é o que arrastra o Estado, non? E vi un dato que é moi interesante, que Valga Viva tamén entra na Corporación de Valga, que son aparecería por primeira vez, sí. Por primeira vez, en unha organización absolutamente nova, constituída fai apenas 2 meses, que ten a oportunidade de entrar nun concello que ainda que non se quita a maioría absoluta do Partido Popular, pero bueno, pois é unha novidade que tamén é interesante. Bueno, comentaba Juan a cuestión de que ali onde gobernaban os gobernos, digamos, do cambio de hai 4 anos, no 2015, pois parece que esa tendencia que en moitos casos se consolida. Non sei se o ciclo iniciado hai 4 anos parece que hoxe recibe esa confirmación definitiva. É obvio que a cidadanía é a que vai a poñer nota. É dicir, o povo que máis ordena, e hoxe demóstrase co resultado electoral. Onde hai traballo, e sobre todo un traballo que moitas veces é máis que o resultado que se poda ver, o esforzo honrado, intenso de dedicación das persoas que formaron ese goberno, que tiveron infinitas dificultades, é o caso, creo, por proximidade de Cambados, non? É que eu creo que merecen o premio da cidadanía porque a verdade que tiveron que batallar contra todos os impedimentos que se puderan imaginar. Bueno, nos outros sitios hai tamén, hai que reconocelo, un mapa que non é demasiado cambiable, non? En xeral, vese que hai situacións que son herdanza de outros tempos anteriores e que siguen aí, bueno, sinal tamén de que a cidadanía valora ese goberno como, polo menos, o que lle resulta máis interesante. Ao final, bueno, pues o mapa político tampouco sufre un cambio tan radical. Estas eleccións non teñen a clave das eleccións xerais de hai un mes, nin, digamos, produciron ese efecto terremoto a grandes rasgos, independente dos matices e dos cambios que se van a producir e tal. E hai unha localidade, se me permites, que creo que tamén está mandando un mensaxiño moi contundente, e é Pontecesures, que está situando de novo o goberno alternativo que se viu, eu creo que con mañas políticamente inaceptables, sobrepasado nesa moción de censura. E agora a cidadanía estálle pasando precisamente factura a quen tivo esos comportamentos. Son as 11:12 da noite, están vostedes vendo Canal Rías Baixas, facemos unha pausa e continuamos no Contrastes da noite decisiva.
Son as 11, case 20 minutos da noite. Aquí seguimos en Canal Rías Baixas neste contrastes da noite decisiva. Sigue avanzando o escrutinio en todos os concellos da nosa contorna e imos, en primeiro lugar, ata o concello de Rianxo, onde podería haber cambios sustanciais. Tería dificultades o actual rexedor Adolfo Muiños para gobernar, porque aparece Ciudadanos na escena política da localidade. A esta hora, co 85% dos votos escrutados, o Bloque Nacionalista Galego mantería a súa representación con 6 concelleiros, o PP tamén mantería as súas 4 actas, o Partido Socialista, pois máis do mesmo, tamén as súas 4 actas continuarían no concello rianxeiro, o a formación Rianxo en Común tamén conseguiría manter esas actas, e por último chegaría a formación Ciudadanos ao concello rianxeiro. Róuballe un concelleiro o Partido Popular, polo que a gobernabilidade pois podería estar un pouquiño máis complicada. Na actualidade, o candidato á reelección polo Bloque Nacionalista Galego goberna en minoría e alcalde da localidade dende o ano 2011, primeiro cun goberno en coalición co Partido Socialista. Quedan, polo tanto, tempo aínda para ver ese resultado final no concello de Rianxo, pero a esta hora pois a noticia en Rianxo sería que aparece Ciudadanos na escena política da localidade. Marchamos de Rianxo e imos de contado ata o concello de Ribeira. Ali levanse escrutados o 81% dos votos e a esta hora o Partido Popular mantería a súa representación con 9 concelleiros. A formación Partido Barbanza Independiente pois rompería no consistorio con 6 representantes. O Partido Socialista faríase con 3 actas, o Bloque Nacionalista Galego con 2 e por último a formación Suma Ribeira, vinculada ás mareas, pois aparecería no consistorio cunha única representación. De Ribeira marchamos agora ata o concello de Meaño. Ali hai cambios importantes. Con o 88% dos votos escrutados, o Partido Popular perdería a súa maioría absoluta, pasaría de 7 a 6 concelleiros. A formación Meaño Independiente, liderada por o candidato José Manuel Las Pérez, pois incrementaría a súa presenza no consistorio, pasando dos 4 aos 5 edís, e por último o Partido Socialista pois mantería a súa representación cos seus 2 actuais concelleiros. A noticia, pois, en Meaño é que baixa o PP, suben os independentes e os populares quedan sen maioría absoluta. Iso Meaño co 88% dos votos escrutados. Marchamos agora ata Sanxenxo, porque ali o escrutinio xa case vai rematando. Actualmente vai polo case 95% e Telmo Martín confirma a súa maioría absoluta. Fíxose a esta hora con 10 concelleiros, incrementa en 2 a súa presenza no consistorio. O Partido Socialista, multiplicaría por 3 a súa presenza no consistorio de Sanxenxo. Na actualidade ten un único edil e agora quedaría con 3. Pola súa banda, o Bloque Nacionalista Galego vai en retroceso, pasa a ter 2 concelleiros e, por último, Sal sufriría a principal debacle no concello sanxenxino, pasando dos 4 edís a un único representante, con Gonzalo Pita sentado na bancada do Pleno Municipal. Destacar tamén a presenza de Ciudadanos, que chegaría ao consistorio con 94% dos votos escrutados. Faríase cunha única representación, neste caso pois a da edil, actualmente edil non adscrita, Vanessa Rodríguez Búa, xa saben, fora concelleira con Sal, con Sanxenxo Agrupación Liberal, pero abandonara a formación de Pita cando se produciu o cambio de goberno, cando Pita e Martín asinaron ese pacto, ese bipartito no concello de Sanxenxo. E aínda temos que repasar os datos que chegan a esta hora dende o concello de Pontevedra. Co 85% dos votos escrutados, o Bloque Nacionalista Galego non se faría coa maioría absoluta, senón que iría en retroceso, quedaría con 11 concelleiros, na actualidade ten 12. O Partido Popular, con Rafa Domínguez á fronte, incrementaría a súa presenza no Pleno da Boa Vila, quedaría con 9 concelleiros. Tamén incrementa a súa presenza o Partido Socialista, agora tería 4 representantes, e Ciudadanos pois mantería a acta da que goza na actualidade. Quen desaparecería do pleno da capital de provincia sería a Marea Pontevedra, que quedaría sen representación no consistorio.
E buscamos datos tamén no Concello de Vilagarcía a ver que acontece a esta hora en Rabella, con 94% dos votos prácticamente contabilizados todas esas papeletas. A formación do goberno, do actual goberno, o Partido Socialista, faríase cunha máis que folgada maioría absoluta, quedaría con 12 representantes no pleno do Concello, cun Partido Popular en retroceso que quedaría con 5 edís. O Bloque Nacionalista Galego perdería un representante, quedaría cunha única acta, chegarían ao Concello Vilagarcía en Común cun representante, a Marea da Vila con outro, e tamén Ciudadanos, que actualmente non ten presenza no pleno de Rabella, entraría no consistorio cun único representante. Así que a noticia esta hora é que hai maioría absoluta no Concello de Vilagarcía e que todo apunta a que no Concello de Pontevedra Lores novamente non vai ter maioría absoluta. A verdade é que unha noticia a non maioría absoluta de Lores en Pontevedra, porque todas as enquisas pois indicaban que ia a chegar esa maioría absoluta, pero non só é noticia a non maioría absoluta de Lores, senón que é noticia esa subida de 2 concelleiros do Partido Popular, que se queda 2 concelleiros de empatar co Bloque Nacionalista Galego. Todas as enquisas lle daban a Rafa Domínguez pois unha igualdade dos concelleiros que tiñan obtido no ano 2015, que foron 7, agora finalmente parece que son 9, polo tanto unha suba importante do Partido Popular na cidade do Lérez. O Bloque Nacionalista Galego, felicitalo porque vai a gobernar pois 4 anos máis a cidade de Pontevedra, pero si é certo que esa maioría absoluta que Lores leva buscando dende fai 20 anos, pois non foi posible. Sen embargo, esa subida do Partido Popular a min pareceme que é a destacar, cando as enquisas daban que o Partido Popular ou mantiña os concelleiros que tiña ou incluso podería baixar. Bueno, en todo caso, a ver, Pontevedra en estes momentos o ganador das eleccións é o Bloque Nacionalista, é dicir, o matiz 11-12, que era o que de alguma maneira tiña de referencia, a veces é un matiz de moi escaso porcentaxe e de moi poucos votos, e máis, de feito non está concluído e podría darse o caso que finalmente volverá a manter o escenario, que era o escenario que a maior parte das enquisas apuntaban, é dicir, evidentemente sería deseable que tivera a maioría absoluta, pero hasta ahora en uns 20 anos de goberno non tivo ninguna dificultade para facelo en esta situación, e apoios creo que vai a contar con eles. Por tanto, é dicir, vamos, Marta, noticia podemos facer calquer cousa que sea noticia, pero eu creo que o gañador das eleccións en términos políticos, en términos políticos non é relevante en estes momentos, independentemente do recoñecimento que se pode e se debe facer ao bo resultado que poda ter en este caso o candidato ou a candidatura ou ao Partido Popular, vale? Con respecto a Vilagarcía, a ver, en Vilagarcía estáse producindo un efecto que en estes momentos é consecuencia un pouco da dinámica que se seguiu nos últimos 4 anos, pero que creo que ten unhas lecturas fáciles. É dicir, evidentemente o Partido Socialista é o indiscutible vencedor do proceso, que vai a consolidar con 12 ou se finalmente en ese 30% houbera un reaxuste, pero con suficiencia unha maioría absoluta. A ver como administra, pero bueno, esa é outra cosa. E logo eu teño que resaltar por o que representou de trayectoria política o resultado do BNG, que ao final parece que queda castigado con un solo concelleiro e ten a sensación de perder, e en efecto con respecto á posición anterior disminuyo a súa presencia, sin embargo aparece como a primeira referencia de todos os grupos alternativos na esquerda política, o que sobre todo despois de unha campaña onde foi reiteradamente acusado por parte destes grupos que agora son os máis castigados de haber sido colaborador deste goberno, porque na práctica o que fixo foi unha política responsable de facilitar que en Vilagarcía se puderan executar unha serie de medidas moi favorables para a xente gracias ao seu apoio puntual en presupostos e outras cousas. Por tanto, hai que reconocerlle o magnífico resultado que ten, independentemente de que sea ao final numéricamente máis escaso, e sobre todo o papel da súa cabeza de lista, da súa candidata Lucía César Veloso.
E logo, con respecto ao que é o conxunto xeral, eu creo que o escenario ten tamén un claro perdedor, na miña opinión. Sinto ter que facer esta afirmación, e é en común Vilagarcía en común, porque xerou unha expectativa tan alta entre a súa, digamos, o grupo de referencia, a súa base electoral, e agora vese moi castigado pola cidadanía. Bueno, con respecto ao resto, eu creo que era o que se agardaba un pouco tamén das sondaxes que foron conocidas neste momento. Tempo habrá para facer unha lectura en profundidade. No conxunto xeral, eu creo que non hai grandes movimentos, non hai grandes corrementos en canto aos datos de partida que eran as eleccións anteriores, non? Pero ainda así, sí que hai cousas que son significativas. E en ese sentido, antes apuntábamos o fenómeno que, na miña opinión, representa os resultados nestes concellos intermedios do Salnés, é dicir, Meis, Meaño. Ribadumia xa tiña un goberno alternativo ao Partido Popular hai tempo, pero Meaño e Meis, en estes momentos, que son dous concellos de larga tradición de goberno do Partido Popular, ven amenazado realmente esa continuidade, e iso sí que é significativo. Bueno, facemos un novo repaso, imos de ronda por máis concellos da nosa contorna. En primeiro lugar, marchamos ao concello de Boiro. Ali levan escrutado pouco máis do 86% dos votos, e o Partido Popular a esta hora perde a maioría absoluta. Dieste perde a maioría absoluta no concello de Boiro. O Partido Socialista convertese na segunda forza, con 5 representantes. O Bloque Nacionalista Galego mantén as dúas actas que tiña na actualidade, e despois Boiro Novo mantén unha única acta. Tamén Iniciativa Cidadá de Boiro con Manuel Velo á fronte mantén esa representación, e por último Ciudadanos, que tamén tiña unha acta, pois conserva esa representación no concello de Boiro. A noticia, pois, que o Partido Popular perdería co 86% dos votos a súa maioría absoluta no concello de Boiro. Dieste é alcalde desa localidade dende o ano 2011. No ano 2007 gobernaba o BNG en coalición, e daquela era Xosé Deira Triáñez o rexedor. Dieste, como digo, goberna dende o ano 2011. De Boiro imos marchar de contado ata o concello de Poio. Ali xa se completou o escrutinio, xa se contabilizaron todas as papeletas, e o Partido Popular convertese na primeira forza, pero non chega á maioría absoluta. Queda con 8 concelleiros, 5 van para o Bloque Nacionalista Galego, 3 para o PSDG, e irrumpe no pleno desa localidade, na localidade de Poio, Avante Poio, a formación de Silvia Díaz, cunha única acta. Polo tanto, o Partido Popular, todo apunta, vai no ter moi complicado para gobernar no concello de Poio, aínda que é a primeira forza desta volta. Superou agora sí ao partido de Luciano Sobral, a formación de Luciano Sobral, e Ángel Moldes convértese no líder da formación que encabeza a Corporación de Poio por número de concelleiros. Máis datos xa completados ao 100%, marchamos ata o concello de Pontecesures. Ali levan, o Partido Popular levaría 4 representantes, subiría un. O Partido Socialista incrementaría tamén a súa representación, quedaría con 3. Despois o Bloque Nacionalista Galego mantería as dúas actas que tiña na actualidade. Terra Galega perdería un concelleiro, e por último a formación independente liderada por Maribel Castro, a formación de independentes de Pontecesures, mantería a súa representación. Bueno, como vedes a cousa no concello de Pontecesures, xa antes comentaba Castro Ratón. Marta? Sí, a verdade é que esa subida do Partido Popular é significativa, aínda que Castro Ratón diga que os números son secundarios, ao final os números son os que quitan ou dan gobernos. Lóxicamente un concelleiro pode quitar un goberno a alguén que estivo durante 4 anos ao fronte dese concello, ou darlle a oportunidade a outra coalición de partidos. Por lo tanto, é moi significativa esa subida en Pontecesures. Non podemos falar do mesmo en Boiro, que parece ser que o Partido Popular perde esa maioría absoluta, pois é a cara e a cruz dunhas eleccións, a cara e a cruz da democracia, e dende logo naqueles lugares onde o Partido Popular perdeu ese goberno, que hai que facer reflexionar,
onde se mantén o resultado. Dende logo hai que felicitar os candidatos, felicitar tamén aqueles outros partidos políticos que teñen acadado a maioría nos seus concellos, no caso do Concello de Vilagarcía, pero é certo que despois da resaca de datos de hoxe, porque son moitos datos, cada quen ten que sentarse e ten que analizar, por suposto, reflexionar e tomar decisións de futuro. Bueno, pois se vos parece, imos ata outra localidade onde o escrutinio xa se completou o 100%, é a localidade de Portas. O Partido Popular faise agora cunha maioría absoluta. Na actualidade gobernaba en minoría, agora faise cunha maioría absoluta con 6 concelleiros. O Bloque Nacionalista Galego perde representación, queda con 2 edís, outros 2 para os veciños unidos de Portas, e por último o Partido Socialista, que queda cun único representante. Como lles digo, esa victoria para o Concello de Portas, para o Partido Popular, que consegue esa maioría absoluta despois dun mandato no que, bueno, non foi fácil chegar a ese goberno. Houve moitas negociacións a todas as bandas, a 3 bandas, hai 15 anos para artellar ese goberno no Concello de Portas. Pois esta volta non vai ser tan complicada a cousa, aquí non hai dúbida posible. O Partido Popular faise cunha maioría absoluta no Concello de Portas. Imos ata outra localidade onde tamén rematou o escrutinio, onde xa chegou o 100% e onde tamén o Partido Popular vai levar unha maioría absoluta, é o Concello de Valga. Ali Bello Maneiro pois mantén a representación que tiña na actualidade, os 9 concelleiros dos que viña gozando dende o ano 2015. O Partido Socialista retrocede, pasa de 4 a 3 actas, e Valga Viva, unha formación vinculada a En Marea, chega ao Concello de Valga cun único representante. Hai que dicir que hai 4 anos no Concello só concorreron dúas formacións, o Partido Popular e o Partido Socialista. Desta volta, coa convocatoria electoral de 2019 e tamén a candidatura de Valga Viva, pois o principal perxudicado vai ser o Partido Socialista, que con María Ferreiros retrocede, quedando con 3 concelleiros. E outro lugar, outra localidade onde o escrutinio xa completou é o Concello de Barro. E aquí hai unha novidade destacada, porque o Bloque Nacionalista Galego faise con maioría absoluta nesta localidade. Fernández Abraldez consegue 6 concelleiros fronte aos 4 do Partido Popular. Landín retrocede, queda con 4 concelleiros. Tamén retrocede San Martín, que quedaría cun único representante. Por lo tanto, maiorías absolutas, neste caso para o Partido Popular e tamén para o BNG no Concello de Barro e para o Partido Popular tamén no Concello de Valga. Como vedes a situación, por exemplo, no Concello de Barro? Porque sí que é certo que Landín moitos anos foi o alcalde da localidade e, bueno, no ano 2015 pois se produciu ese cambio electoral. Dicíamos ao comezo, cando arrancábamos aí contra as 8 e pico, que igual se confirmaba nesta noite ese cambio político no Concello de Barro. Eu creo que xusto polo traballo que realizaron durante estes 4 anos, con toda a dificultade que representaba para Abraldez e o seu grupo de traballo, non? En todo caso, é tamén unha aposta importante, porque Barros está se convertindo nun concello que marca tamén unha tendencia nesa contorna que está próxima a Pontevedra, non? E que ademais tiña en estes momentos en liza precisamente unha candidatura encabezada por alguén que tamén tiña detrás un aval e unha experiencia e que os veciños souperon poñer no balanzo. Pero, bueno, no conxunto, porque eu creo que tamén hai que facer unha reflexión de conxunto. Eu creo que a estas alturas hai datos que xa son inapelables, non? E hai un que temos que resaltar, e ademais é un dos casos onde coincidiremos Marta Mes e eu na valoración, non? É dicir, no ámbito da nosa contorna, creo que por extensión en todo Galicia, anula incidencia de unha proposta alternativa nova como Vox, que hasta ahora non ten presencia en ningún dos concellos de referencia. Nin en Pontevedra, non? Ou a prácticamente simbólica, reducida, que diría tamén casi imperceptible de Ciudadanos, non?
É dicir, eso fai que o mapa político galego sea moi diferente, os concellos consolidan ese mapa. No outro ámbito, digamos, do que sería o espacio político da esquerda e ao nacionalismo da esquerda, casi todo se reduce tamén a unha presencia do Partido Socialista, do Bloque Nacionalista, e logo puntualmente de algunha alternativa construída así en base a unha proposta de veciñanza, pero Galicia está mostrando, eu creo que, digamos, o que un espacio electoral bastante diferenciado do que en instrumentos con toda a probabilidade sea a realidade no conxunto de outros territorios do Estado, non? E iso sí que é un fenómeno político que creo que debemos sinalar, porque nos marca nunha línea de certa continuidade. Ahora un concello consolida a maioría, outro perde maioría, un concello que en instrumentos estaba gobernado por un color pasa a ser gobernado por outro color alternativo. Pero no grande conxunto non podemos falar de uns cambios en profundidade moi impactantes. Como credes que influiu a cita electoral de aí un mes as eleccións xerais nos resultados de hoxe? Foi determinante, causou tendencia, digamos, o que aconteceu o 28 de abril para este 26 de maio? Polo visto non causou moita tendencia, porque si é certo que alá onde o Partido Socialista saca unha maioría amplia, pode ser que esa tendencia a nivel xeral sexa o último empuxón que necesita o Partido Socialista, pero en xeral en Galicia a xente soubo diferenciar moi ben o que foron unhas eleccións xerais do que son unhas eleccións municipais, onde se mira moito máis polo miúdo cada candidato que se presenta por cada formación política, o que fixo cada partido nos últimos 4 anos, e dende logo eu penso que aí sí que poñen unha diferencia entre que son unhas eleccións xerais e municipais. Dito isto, sí que é certo que alá onde o Partido Socialista obtivo un bo resultado, quizás ese último empurre si o acadou grazas a ese evento a favor, pero considero particularmente que esa tendencia poido afectar un porcentaxe moi baixo. Brevemente. Ben, aquí hai que situar dous términos que eu creo que son necesarios para ver isto. Primeiro, o denominado voto dual, é dicir, o comportamento do elector non é sempre idéntico, é dicir, hai en principio unha afinidade, unha relación con unha alternativa política, por tanto, a primeira impresión é que o cidadano vai a serlle fiel sempre e en todos os casos, pero logo non existe ese tipo de comportamento, e máis, sobre todo nas eleccións de carácter local, non? Que teñen un menor componente ideolóxico e un maior de asociación ao que a imaxen que proyectan as candidaturas, os candidatos e a veces as trayectorias de goberno anteriores. E en eso coincidiu agora con Marta, viuse claramente. Pero, por outro lado, eu sí que teño unha visión lixeiramente diferente en canto ao que conocemos tamén en este mundo da socioloxía electoral como o van vagón ou o efecto carro, non? E aí sí que produciu, eu creo que, sobre todo nos ámbitos de cidades, non tanto no ámbito no que nos movemos nós, que de vilas ou rural, non? Pero nas cidades sí que hai un efecto de tirón, un efecto que favorece ao Partido Socialista e que non foi inocuo o feito de que aparecera como vencedor das pasadas eleccións xerais. Un vencedor relativo, porque realmente moitas veces sempre xogamos con ese concepto de que aquí gana todo o mundo, e é certo, uns ganan un porcentaxe maior, outros menor, pero todos en efecto teñen un resultado que é un reconocimiento da cidadanía. E no caso das eleccións a nivel estatal, o Partido Socialista non alcanzou maioría absoluta, está incluso moi distante dela. Ainda que parezca que sí. Eso é que logo os medios e a percepción que ten a ciudadanía mañán non é o porcentaxe de voto que ten este ou aquel, sino o número de concelleiros ou concelleiras e, sobre todo, se ten ou non ten a futura alcaldía. Bueno, que vos parece se marchamos de novo ata Vila García? Bueno, porque temos datos xa definitivos, datos xa co escrutinio 100%, o actual alcalde, o socialista Alberto Varela, pois vai recuncar na cadeira da alcaldía, porque se fixo cunha maioría absoluta con 12 representantes. O Partido Popular perde representación no Concello, en Rabella, queda con 5, e despois queda un resto de arco, digamos, municipal moi fragmentado, con cada seu representante. O Bloque Nacionalista
Nacionalista Galego, Vilagarcía en Común, Marea da Vila e Ciudadanos. Pois xa quedou todo resolto no Concello de Vilagarcía, o Partido Socialista fíxose con maioría absoluta. Seguimos percorrendo outras das localidades nas que tamén xa rematou o escrutinio de votos e onde tamén o Partido Socialista colleitou maioría absoluta, e o Concello da Illa de Arousa, onde tampouco se agardaban pois moitas sorpresas. O actual alcalde, Carlos Iglesias, pois revalida a alcaldía con, iso sí, menos representantes dos que tiñan na actualidade por unha razón, porque a illa quedou por baixo dos 5.000 habitantes e, polo tanto, a corporación quedou reducida pasando dos 13 aos 11 concelleiros. Así que a nova corporación, resultado destas eleccións desta xornada, queda, como están a ver nas súas pantallas, o Partido Socialista 6 concelleiros, o Partido Popular 4 concelleiros e o Bloque Nacionalista Galego un representante. 100% tamén escrutado no Concello de Meaño, e esta hora confírmase que o Partido Popular perde a maioría absoluta na localidade. Os populares quedan con 6 concelleiros, a Forza Meaño Independente suma 5, e por último o Partido Socialista queda con 2 edís, que non terá representación no consistorio, como ven na pantalla, con tan só 4% dos votos, e o Bloque Nacionalista Galego que queda fora do Concello da localidade. Haberá que ver, pois, como van esas negociacións, aínda que todo apunta a que en Meaño pois podería artellarse un goberno de coalición se cadra entre a formación de Asperez e o Partido Socialista, xuntos superan nunha acta ao Partido Popular. E outro lugar onde tamén xa está todo contabilizado é o Concello de Cuntis. Ali confirmase esa maioría absoluta que avanzábamos hai un intre aquí en Canal Rías Baixas. O Partido Socialista fíxose con 7 concelleiros, polo tanto o actual alcalde Manuel Campos non vai ter ningún problema para continuar outros 4 anos máis á fronte do goberno. Quen desaparece precisamente é o Bloque Nacionalista Galego. Actualmente era unha das dúas patas do bipartito municipal, do bipartito integrado, como digo, polo Partido Socialista e o Bloque. Pois ben, o Bloque perde a súa representación no Concello de Cuntis, e o Partido Socialista incrementa moito a súa presenza, pasando dos 3 aos 7 representantes. Quen tamén retrocede é o Partido Popular, queda con 2 actas, e quen se mantén, tal como estaba, é Veciñanza, con eses 2 concelleiros. E tamén resultados xa definitivos no Concello de Ponte Caldelas, maioría absoluta para o Partido Socialista. Os dos PSOE faríanse con 8 concelleiros, na actualidade tiñan 3, e o Partido Popular, que era a primeira forza ata esta noite, pasa a ser a segunda opción con 3 concelleiros. Queda na metade dos representantes que tiña ata o de agora. O BNG, pola súa banda, mantén a representación, tiña 2 concelleiros e queda con eses outros 2 concelleiros no Concello de Ponte Caldelas. Como digo, o Partido Socialista, con Andrés Díaz de novo á fronte, pois suma e consegue esa folgada maioría absoluta no Concello de Ponte Caldelas. Antón Xil, o candidato do Partido Popular, pois verá reducida a metade o número de actas para os populares, pasan de 6 a 3 concelleiros. Bueno, non sei se no caso de Ponte Caldelas agardabades estes resultados, ou resultados de esa maioría absoluta para o Partido Socialista. O BNG mantén a súa representación e os populares quedan coa metade de concelleiros que tiñan. Sí, a verdade, os 3 concelleiros que perde o Partido Popular parece ser que os incrementa o Partido Socialista. Claro, vencedor destas eleccións, dende logo o resultado en Ponte Caldelas, dende o noso punto de vista, pois era previsible que podía ser un pouco mellor, pero non foi posible. Penso que chegados a este momento, con case o 100% do escrutinio rematado, que nos queda é felicitar aos ganadores. Dende logo alá onde non ganamos, o que temos que facer é sentarnos, reflexionar, pensar, pero sobre todo no caso de Vilagarcía penso que hai unha maioría clarísima do Partido Socialista. Creo que de lei felicitar os socialistas en Vilagarcía.
e dende logo ábrese o abanico no Concello porque entran novas forzas políticas como Cidadáns, efectivamente había nesas enquisas outros partidos que esperaban ter mellores resultados e ao final non foi posible. Desta situación o maior beneficiado foi o Partido Socialista en toda esta división do partido. O que nos queda é felicitar os que teñen ganado e dende logo onde non temos ganado o que vamos a facer é traballar dende a oposición cando toca estar na oposición e dende o goberno cando toca estar no goberno. Eu coincido con Marta no de felicitar eso ante todo, sobre todo porque hai un mérito que corresponde á propia candidatura, a trayectoria destes 4 anos de xestión, así o ve a cidadanía e, por tanto, inapelable. O resto non é tanto, digamos, unha novedade, non? É dicir, en estes momentos sí que hai digamos que cando vas a debullar agora o resultado finamente, encontraste con cousiñas, pero o caso de Vilagarcía en Común e Mariana Vila non é exactamente unha novedade, porque nas pasadas eleccións de 2015 compartiron candidatura. Bueno, en aquel momento Podemos, que sería a referencia, non acabou presentando, pero no fondo estaba integrado dentro dese proxecto político que compartían e que compartiron despois a nivel estatal. Incluso, curiosamente, nas pasadas eleccións de hai un mes compartían tamén os apoios. Por tanto, agora, en efecto, se presentan de forma diferenciada e, digamos, no que é o pleno municipal se van a sentar con dúas referencias distintas, pero no fondo é a división de algo que xa estaba aí. A entrada de Ciudadanos a mí personalmente non me sorprende. Eu creo que tamén ten unha lectura, independentemente do mérito que ten a súa candidatura, o seu candidato e a súa proposta. Eu creo que aí tamén hai un trasfondo de voto en torno do Partido Popular, que por non meter así o dedo moito na chaga, deixo aí simplemente. Bueno, pues agora hai que empezar a facer xestión e veremos que dá de sí todo isto dentro de 4 anos, porque hasta dentro de 4 non sabremos cal é, digamos, a consecuencia tanto da maioría absoluta como da situación na que quedou o resto dos grupos, que agora veremos ademais como resolven, porque en teoría terían que compartir un grupo mixto, un grupo de non adscritos, non? Bueno, faltan 10 minutos para as 12 da noite. Se os parece, facemos unha nova pausa publicitaria, recompilamos toda a información que dispoñemos a esta hora e continuamos na noite decisiva. Pois sí, a verdade é que logo de tantos anos, por fin, a transición chegou a Outes e fomos capaces, entre todas e todos, de conseguir un cambio político histórico no noso Concello. Creo que isto é un traballo de todos. Eu estou máis que agradecido á xente que votou calquera partido, pero que votou cambio, non? Eu creo que, como dicía antes, este é un día histórico. En Outes sempre gobernaron as dereitas e por primeira vez fomos capaces de conseguir que haxa unha alternativa galeguista, progresista e que haxa un cambio político en Outes. Este é o importante.
Aí o teñen, Manolo González, o líder de Compromiso Outes, formación que vai liderar dende agora a corporación nesa localidade. Compromiso Outes fíxose con 5 concelleiros, o Partido Popular perde a súa maioría absoluta, tiña 8 representantes e queda con outros 5, e volve o Bloque Nacionalista Galego a Outes con 2 edís, e por último o Partido Socialista mantén a representación da que viña gozando. Bueno, pois o cambio político chega tamén ao Concello de Outes. Aquí seguimos en Canal Rías Baixas neste especial en directo que lles estamos a ofrecer dende case as 8 da tarde, seguindo ese minuto a minuto con todos os resultados da nosa contorna, onde eses cambios chega dende o Concello de Outes, como lles digo, onde o Partido Popular perde esa maioría absoluta. Outro lugar onde tamén hai cambios a destacar é o Concello de Pontevedra, porque o Bloque Nacionalista Galego sigue sendo a primeira forza, pero retrocede en canto a número de representantes. Ata o de agora tiña 12, agora vai quedar con 11. O Partido Popular, con Rafa Domínguez á fronte, pois mellora os resultados de Jacobo Moreira hai 4 anos, e hai agora 4 anos no 2015. Os populares se facían con 7, agora teñen 9 concelleiros. Tamén mellora o resultado o Partido Socialista, que tiña 3 concelleiros ata o de agora, e dende este domingo vai ter 4. Ciudadanos mantén con Goyo Revenga a súa representación, e por último Marea Pontevedra desaparece do pleno de Pontevedra. A cuestión é que tamén os socialistas melloran ese resultado modesto. O certo é que pouco a pouco sí que sumaron máis apoios, non? Sí, bueno, a verdade é que o Partido Socialista, desde a Guarda hasta Pontecesures, na provincia de Pontevedra, bueno, en toda Galicia, en toda España, pois ten uns resultados moi bons. Pois sí, en Pontevedra mellorou os resultados, pero, bueno, a verdade é que hai un alcalde do BNG consolidado e bueno, onde decía desde a Guarda hasta Pontecesures, pasando por Vigo e por Vila García, donde os resultados do Partido Socialista pois son espectaculares, non? Podemos coitar agora ao candidato do Partido Socialista. Estas serán as súas declaracións hai tan sons minutos. E con absoluta seguridade o Partido Socialista crece en Pontevedra, consigue un concelleiro máis, unha concelleira máis. Somos o partido que experimenta un crecimento moi importante en Pontevedra. Vamos a ser absolutamente decisivos a hora de conformar un goberno de progreso en Pontevedra. Estamos tremendamente satisfeitos, temos loitado, pelexeado, temos repartido as propostas, temos falado con moita xente, e creo que ese traballo destos 4 anos de Grupo Municipal, o traballo desta Executiva de Pontevedra, o traballo de moitos e moitas compañeros e compañeiras, vese refrendado con un ascenso. Despois de moitos anos de non ser capaces de remontar, agora empezamos a remontar. Creo que é unha boa noticia para o socialismo, é unha boa noticia para o partido e tamén para Pontevedra, que o Partido Socialista vai a ser definitivo, importante no futuro de Pontevedra, non? Bueno, pois aí estaban as declaracións do candidato socialista en Pontevedra. Tamén na Boa Vila salienta a desaparición da Marea. Sí, bueno, está claro que o electorado pasa factura das desavenencias, das separacións, das liortas, e seguramente de que o espazo de cambio ten que reflexionar sobre a necesidade de confluir dunha forma clara e ter, digamos, unha proposta conxunta e única no maior número de espacios posibles, non? Eu creo que un resultado para reflexionar e para que non só en Pontevedra, en outros sitios se ten dado esta situación, e eu creo que pois sí que pasa factura, non? As divisións, e, bueno, creo que os que conformamos ese espacio de cambio, que estamos en moitas organizacións distintas, tenemos que sentarnos a falar e ver como se pode recompoñer unha situación, non? Porque ao final a cidadanía é quen toma decisión de unha forma soberana e seguramente sabia, e naso, pois, os que temos a responsabilidade de tomar decisións na parte política tenemos que pensar por que se deu esa situación. Evidentemente, a nosa proposta de que non foi unitaria neste momento, pois non deu o resultado obtido, non? Bueno, pois iso é unha reflexión que temos que dar. Pontevedra sí que é certo que hai un bipartito bastante consolidado e que parecía que iba a ter maioría absoluta benegua, pero non foi así. E, bueno, pois nese sentido, todos os demais forzas de esquerdas que queremos influir nas políticas dos concellos tenemos que reflexionar e ver que mecanismos articulamos daqui ao futuro para influir nas políticas municipais. Volvemos a Sanxenxo porque a esta hora da noite podemos escoitar xa o que será o seu candidato, o seu alcalde durante os vindeiros 4 anos, Telmo Martín, que valoraba deste xeito os seus resultados. O Partido Popular faise con 10 concelleiros acadando maioría absoluta na localidade.
dicía eu é que é moi complicado a toda. Eu sei que agora a tensión vai me vir nos próximos días. Os compañeros me preguntaban, mañá non podemos estar, mañá ás 7:30 da mañá hai que estar no ayuntamiento. No, é que non é unha broma, é que Sanxenxo estamos en temporada de verán e non podemos fallar. Podrán coller ao mellor, bueno, pois que dan a minorar un pouco a marcha os concelleiros que teñen ben feitos deberes. Aqueles que teñen cousas do verán teñen que seguir traballando porque non podemos perder ningún segundo, por favor, ningún segundo. En calquer caso, é para rematar, que sepa o pueblo de Sanxenxo que non nos vamos a defraudar. Mil gracias e vamos a seguir traballando por eles. Sanxenxo vai a seguir crecendo e non lles vamos a fallar. Con traballo e resultados sabemos que vamos outra vez a ter o apoio deles sempre. E nós debémonos a eles, é o que vostede quero transmitir a todos vós. Con humildad, pero con moito esforzo e traballo, a seguir traballando por Sanxenxo. Moitas gracias. Aí estaban os festexos na sede dos populares no Concello de Sanxenxo. PP, 10 concelleiros. O Partido Socialista queda como a segunda forza, como líder da oposición con 3 representantes. Multiplica por 3 a súa presenza no consistorio sanxenxino. Despois seguelle o Bloque Nacionalista Galego, que vai en retroceso, queda con 2. E despois o SAL, o Sanxenxo Agrupación Liberal, que queda con un único representante, con Gonzalo Pita. Tiña na actualidade 4 concelleiros e foi o partido que sai máis perxudicado desta cita electoral, desta xornada de eleccións deste domingo, quedando cun único representante no consistorio. E por último, chega tamén a ese pleno de Sanxenxo a candidata de Ciudadanos, Vanessa Rodríguez Búa, que se fai cun único escano, cunha única representación no Concello de Sanxenxo. Agora imos repasar outros 2 concellos dos que tamén estamos pendentes. En primeiro lugar, Vilanova e despois Cambados. No Concello de Vilanova, os datos que coñecemos a esta hora, cando levamos case o 89,90 dos votos escrutados, daríanlle de novo a Gonzalo Durán unha maioría absoluta con 10 concelleiros, os mesmos cos que contan na actualidade. O Partido Socialista tamén continuaría con 5 concelleiros. Tamén Gañemos Vilanova tería un representante e o Bloque Nacionalista Galego unha única acta. Queda tal como estaba todo, 10-5-1-1. A única diferenza é que Gañemos Vilanova, a estas alturas da noite, estaría por diante en número de votos ao Bloque Nacionalista Galego. Actualmente era ao revés, era o bloque que estaba por diante da formación de Elena Cores de Gañemos Vilanova. E agora marchamos ata Cambados, pendentes do escrutinio, cando vai case polo 70%. O Partido Popular perde un concelleiro, queda con 7, que gaña o Partido Socialista de Fátima Abal, que pasa de 3 a 4 representantes. Somos Cambados, incrementa a súa presenza no consistorio, pasa de 2 a 3. O Bloque Nacionalista Galego retrocede, pasa de 3 a 2. E por último, a formación de José Ramón Abal, Cambados Pode, pois mantén a acta coa que contaba a toda agora. No Concello de Cambados a esta hora suben tanto o Partido Socialista como a formación Somos Cambados. Quen quere comezar? O Concello de Cambados, o resultado demostra que un goberno que a maioría dos cambadeses interpretaron que funcionou correctamente, e o que se produce é máis ou menos unha repetición con algúns axustes. E eu alegro-me especialmente porque o PSOE ten unha subida importante. E que continúa, como decía Telmo, isto mañán hai que seguir traballando porque os concellos, a verdad que as necesidades dos veciños, o día a día dos veciños non permite moito descanso, non, ni moita celebración, pero un bo resultado para as forzas progresistas e para as forzas de esquerdas é un bo resultado en Cambados. Tamén incrementa Somos Cambados a súa representación no consistorio, non? Está claro que o traballo que fixen os compañeros Somos Cambados
ese goberno foi importante e así o recoñece a cidadanía, incrementando o respaldo que xa tiñan, e pasan a ser unha parte importante do novo goberno alternativo que ten que darse. E hai un dato que é importante, que pode ser xa un tripartito e non un cuatripartito, cual seguramente permitirá outro tipo de aritmética. Sí, que cada vez sería fora de xogo a José Ramón Abal, que foi determinante non hai 4 anos para a confección dese cuatripartito, non? Sí, e determinante e con algunhas dificultades que todos coñecemos, non? Eu creo que esa situación pode ser, bueno, positiva, no sentido que habrá que seguramente negociar tamén para que se poda participar do Concello, pero quero decir que hai unha aritmética que cambia sustancialmente, e dende logo que si está claro que os veciños de Cambados pois valoraron positivamente ese cuatripartito e así permiten ou queren que se reedite ese goberno de coalición, que eu creo que deu bons resultados a pesar de todas as dificultades que tuveron no seu camiño, non? Bueno, onde tamén podería haber un goberno de coalición en o Concello de Boiro, porque o Partido Popular perdeu a súa maioría absoluta, queda con 7 concelleiros, sobe e moito o Partido Socialista, que pasa a ter 5, tiña a toda agora 2 edís, e agora contará con 5 representantes sentados no pleno da Corporación de Boiro. Benega, pois mantén a súa representación, 2 concelleiros, Boiro Novo, 1 edil, Iniciativa Cidadá de Boiro, outro, e por último, Ciudadanos, outro representante. E tamén datos xa pechados, xa definitivos do Concello de Caldas. Finalmente o Partido Socialista queda como a forza máis votada, pero perde a maioría absoluta. Juan Manuel Rey queda con 6 concelleiros. O Partido Popular incrementa a súa representación, ascende ata os 5, e por último tamén o Bloque Nacionalista Galego, que multiplica por 2 o seu número de representantes. A toda agora tiña un único concelleiro sentado no consistorio de Caldas e agora vai ter 2. Bueno, perde a maioría absoluta o alcalde, o actual alcalde, o candidato do Partido Socialista, pero mantense como a forza máis votada. Toda apunta a que no Concello de Caldas non haberá tampouco dificultades a hora de buscar unha fórmula para que se artelle un goberno, non? Non deberá de haber problema, non? Un goberno con unha maioría a veces máis explícita, a veces menos explícita, pero un goberno con unha maioría progresista, e non deberá de haber un problema para o entendemento entre o Partido Socialista e o BNG. E no caso de Boiro tamén introduzo que parece que é un pouco máis complicado. Sí, seguramente hai que sumar máis forzas, é máis complicado, pero entendo que non debería haber dificultades para articular unha alternativa que fora capaz de poñer un goberno de esquerda e progresista en Boiro, non? En Caldas sí que é curioso, un bastión histórico do Partido Socialista que perde a maioría absoluta, e bueno, pero eu confío en que haxa seguramente un goberno de progreso e que non haya ninguna dificultade para ese goberno, co bo que ten que se incorpore unha nova organización a ese goberno que poida axudar a dar outra visión a algunos aspectos, non? Porque ao final o desgaste de moitos anos de maiorías absolutas pois pasa facturas, e está ben que organizacións que son de aspectos políticos cercanos poidan axudar a esos novos gobernos. Bueno, se vos parece, marchamos agora ata o Concello de Ribeira. Ali tamén está escrutado o 100% dos datos, e a sorpresa da noite, como xa se agardaba, como xa se apuntaban as enquisas, e moitas das enquisas, é o Partido Barbanza Independiente, que consegue 7 concelleiros. Non é a primeira forza, pero tampouco lle falta moito, porque o Partido Popular queda con 9, o Partido Popular queda con 9, o Partido de Barbanza Independiente queda con 7, e despois retroceden tanto o Partido Socialista como o Bloque Nacionalista Galego, que quedarían agora con 2 edís cada un. E por último, esa formación tamén suma Ribeira, que, bueno, está vinculada tamén ás mareas, que aparecería na escena política da localidade ribeirense cun único concelleiro. Pois novas forzas que tamén emerxen neste consistorio, no consistorio de Ribeira, o Partido Barbanza Independiente, e tamén, neste caso, tamén suma Ribeira, non? Sí, bueno, unha pelea entre a dereita, que o programa non ten nada que decir. Sí, ao final tampouco lle pasou tanta factura, non, a Manuel Ruiz a presenza do Partido de Barbanza Independiente. Ao final os máis perxudicados pois foron outras formacións, senón precisamente da que proviñan, non, os membros de Barbanza Independiente. Eu creo que é un resultado curioso, non? Todo o mundo esperaba que fora Manuel Ruiz Rivas que recibise máis, digamos, castigo desa escisión, e parece que ao final son as forzas do Partido Socialista e BNG quenes perden votos, non? Bueno, é unha cuestión curiosa, e verá que ver agora a gobernabilidade deste Concello, porque non será doada, non? Parece que ese novo partido ven dun espectro de centro-dereita, pero seguramente despois dunha decisión co Partido Popular querrá buscar alternativa, e será interesante coñecer como son os acordes e como se articula ese entendemento futuro, claro. Bueno,
Pois estamos en disposición agora de escoitar a Vicente Mariño, precisamente do Partido Barbanza Independiente. Pues mire usted, yo con 7 me considero legítimo para abrir vías de diálogo con el que quiera. ¿Algo que decir con respecto a outras formacións, señor Mariño? ¿Con resultados? He visto que hay formaciones que han desaparecido del mapa completamente y yo no tengo nada que decir de los otros. Yo solamente digo que es la fuerza mayoritaria, es el Partido Barbanza Independiente, que ha sido un éxito rotundo tener 7 de la nada, y en este momento pues el Partido Barbanza Independiente abrirá también las vías oportunas. Cales foron as parroquias onde máis votos sacaron? Sé que vengo de Aguiño y hemos tenido un excelente resultado, un porcentaje altísimo de votos. Sé que en Oleiros tamén hemos ganado junto con Castiñeiras y no dispongo ahora en este momento de máis datos. Felicidades e moitas gracias. Esa primeira reacción do Partido Barbanza Independiente, que será sen dúbida unha peza clave no Concello de Ribeira. Veremos, xa o dicían os nosos convidados, veremos como se vai desenvolvendo, que pactos, que negociacións pode haber nese Concello, pero onde logo non vai ser doado en Ribeira pois artellar un goberno alternativo ou unha fórmula que permita pois darlle un goberno se cadra estable ao Concello. Outro dos puntos tamén no Barbanza a destacar é o Concello da Pobra. Ali xa saben, gobernaba a toda agora Nos Pobra, a segunda opción en canto ao número de representantes, unha formación que incrementa a súa presenza nese consistorio, pasa dos 4 aos 5 concelleiros, convértese na forza máis votada no Concello da Pobra, pero empata en número de representantes ao Partido Popular, que tamén ten 5. O Bloque Nacionalista Galego queda con 2, retrocede 1, e o Partido Socialista mantén a acta que tiña na actualidade. Salienta tamén a xestión do último mandato de Xosé Lois Piñeiro, sacoulle partido, non, a súa acción de goberno. Creo que a ciudadanía está contenta co traballo de Xosé Lois e así o demostra con un incremento importante, non? Sobre todo cando pois todos os nosos espazos están tendo dificultades para manter os gobernos, e el non só vai a manter, sino que incrementa a súa representación. Agora eu espero e confío que se configure outra vez un novo goberno, e dende logo será moi bo para a Pobra que se dé continuidade a un moi bo traballo feito nestes anos e que, mudou o Concello, creo que xa para sempre, non? Bueno, pois volvemos neste punto a Vila García de Arousa. Xa confirmamos aí un intre. O Partido Socialista faise coa maioría absoluta nesa localidade. Alberto Varela suma para os seus 12 representantes. O Partido Popular queda con 5, o BNG 1, Vila García en Común 1, Marea da Vila outro concelleiro, e por último Ciudadanos, que aparece na escena política Vila García con outro representante. Bueno, maioría absoluta no Concello de Vila García. Bueno, sí, en Vila García, pois permítame desde aquí felicitar aos compañeiros da candidatura, e moi especialmente ao alcalde. Un éxito rotundo, é unha maioría absoluta holgada. Bueno, pois eso traduce unha boa xestión ao largo destes 4 anos e unha forma de facer política que eu penso que está no bo camiño, e bueno, a seguir traballando polo pobo de Vila García para que siga mellorando. Estou encantado con este resultado, e a verdad, teño que decirlo, ni siquiera esperaba que fora tan holgado. No partido non agardaba des un resultado tan amplo? No Partido Socialista sabíamos que estábamos nunha boa dirección e tiñamos un respaldo importante, pero a veces os ciudadanos son máis xenerosos que nos mismos con nos mismos, non? Sempre nos parece que temos, e a mí non me parece que sea malo, que teñas unha sensación sempre de que aínda hai que facer máis cousas, e polo tanto, bueno, pois moi contentos, non? E moi agradecidos por ese resultado. Bueno, tamén fragmentación na esquerda, non? Sí, bueno, evidentemente podemos estar satisfeitos cos resultados, non? Nos partíamos de moita máis representación anterior e con algunha outra expectativa. Está claro que a cidade de Vila García toma unha decisión soberana e correcta, habrá valorando positivamente a xestión do alcalde. Dende logo nos temos que reflexionar, e seguramente hai unha boa parte do resultado do Partido Socialista que ten que ver con que pois, o conxunto de organizacións que estábamos na oposición non o fixemos todo ben que deberamos, non? Entón, nese sentido, eu creo que se abre un campo para que reflexionemos, para que seamos capaces de
de ver que situación se deu e que non se pode volver a repetir, e en todo caso, sí, nos seguiremos traballando para que Vila García mellore dende a oposición, dende o sitio onde nos colocou a ciudadanía, que é a que ten a última decisión. Eu sí quero, dende logo, felicitar aos compañeros do Partido Socialista porque é un resultado espectacular. Eu creo que dende os tempos de Gago, que tamén non sei se chegou a sacar 12, creo que sí, non se volve a dar nunca en Vila García ese resultado. Bueno, entonces hai que felicitar ao contrincante que non oponente, e dende logo pues traballaremos arreo para que podamos facer o mellor posible e que nas seguintes eleccións pues haya outro resultado, pero non queda outra que deportivamente felicitar a que tuvo un resultado tan abrumador e espectacular. Bueno, non nos esquecemos nesta noite da comarca do Sar. Imos falar agora de 3 maiorías absolutas pro Partido Popular e arrancamos no Concello de Padrón, onde os populares suman 7 representantes. Actualmente tiñan 5 e a verdade é que suman 2 novas actas, facéndose, como digo, con esa maioría absoluta no Concello de Padrón. O Partido Socialista, pola súa banda, queda con 4 representantes, mentres que o BNG queda con 1, e Compromiso por Galicia, unha nova forza que se presentaba desta volta no Concello de Padrón, pois presenta unha única acta nese consistorio. A fragmentación do Concello de Padrón pasou a historia. Ata o de agora había 7 forzas aí sentadas nese pleno do Concello de Padrón, e agora pasou a historia. O Partido Galeguista Demócrata integrouse na candidatura do Partido Popular, despois aos veciños de Padrón, Alternativa por Padrón e Converxencia de Independentes de Padrón, pois decidiron non concorrer a estas eleccións. Sí que é certo que algúns membros da CIPA, do Partido da Converxencia de Independentes, se enrolaron nas filas de Compromiso por Galicia, que, como ven na súa pantalla, pois obtén finalmente un único representante. Finalmente, pois maioría absoluta pro actual rexedor o popular Antonio Fernández Angueira. E de Padrón marchamos agora ata o Concello de Rois, porque ali tamén hai maioría absoluta do Partido Popular. Os populares fixeronse con 7 concelleiros, son os mesmos que tiñan ata de agora sentados nese pleno. O Partido Socialista incrementa a súa presenza, tiña un edil e agora vai ter 3, e por último o BNG suma unha acta. Quen desaparece da escena política é a formación Xente de Rois, encabezada por Pere Tobaruela, que pois perde o seu único representante. Tiña un edil que xa desaparece dese consistorio. Polo tanto, con esa maioría absoluta, Ramón Tojo pois revalida o seu cargo na alcaldía e rexedor desta localidade do Concello de Rois dende o ano 2007, que foi a primeira vez cando se presentou á alcaldía. Leva dende aquela colleitados bons resultados, como o desta noite para o seu partido. Como ven na imaxe, pois maioría absoluta, revalida eses 7 concelleiros que tiña na actualidade. E de Rois marchamos ata o Concello de Dodro, onde tamén o Partido Popular conta cunha maioría absoluta. Desta volta, contaba cunha maioría absoluta, pero perde representación. Agora sí, co 100% escrutado, pois queda con 5 concelleiros, retrocede unha acta e queda con 5 concelleiros. Polo tanto, insisto, perde esa maioría absoluta. O Partido Socialista multiplica por 3 a súa presenza no consistorio. Tiña un edil e agora queda con 3. Tamén multiplica a súa presenza nesa casa do Concello a formación Unidade Veciñal de Dodro, de Xoán Xosé Vicente, que tiña unha única acta, agora vai ter 2. E por último, o BNG Resiste queda cunha acta con ese representante sentado aí nese pleno do Concello de Dodro. Por lo tanto, insisto, cambio tamén no Concello de Dodro, perde o PP a maioría absoluta, a posible suma de socialistas, Unidade Veciñal de Dodro e o BNG daría pé a un posible goberno alternativo. Haberá que ver esas negociacións como avanzan. Bueno, pois nos dar maiorías absolutas para o Partido Popular e tamén este cambio de última hora no Concello de Dodro, onde o Partido Popular perde a maioría absoluta e a suma das forzas alternativas, das forzas da esquerda, pois poderían dar pé a un posible goberno alternativo. Haberá que ver esas negociacións, pero o certo é que tanto o Partido Socialista como Unidade Veciñal de Dodro pois incrementan esa presenza que, sumada á acta do BNG, pois daría pé a unha posible goberno alternativo, non? Sí,
Hai que ver como serán esas negociacións, pero parece que sería o razonable, certo que a min como cosa me queda un pouco lonxe para saber cales son as claves para ese cambio, pero evidente o que decimos sempre, non? As maiorías absolutas teñen uns desgastes e seguramente neste caso a ciudadanía pois preferiu apostar por aquelas forzas que lle dan máis garantías de futuro, e hai que recoñecer que o Partido Socialista, ainda que se que o compañero non está exactamente de acordo, pois ten que ser vento da cola que axuda tamén a recuperar espazos e a ser capaz de tomar alcaldías que antes igual tiña máis dificultades. Un dato, o Partido Popular leva gobernando dende o ano 1991 neste Concello, no Concello de Dodro, agás no mandato do 2007-2011, cando o fixo o Partido Socialista co apoio do Bloque Nacionalista Galego. Como digo, dende o ano 91 menos un mandato gobernando os populares no Concello de Dodro. Modesto, como ves ese incremento dos socialistas? A ver, o incremento, o que decía Juan, un incremento xeneralizado e bueno, en cada localidade pois tradúcese moito porque as eleccións municipais tamén teñen un componente persoal importante, a persona condiciona moito o voto e polo que vaya a pasar nos gobernos, pois exactamente o que decía Juan, cada pobo ademais ten a súa especificidade e habrá que ver. O normal é que haxe gobernos alternativos donde ademais se leva gobernando tanto tempo por parte do Partido Popular. Non, ese é o normal, pero bueno, serán eles os que teñan que entenderse a ver se son compatibles, porque os gobernos non son solo para desaloxar a outros do goberno, sino que son gobernos para construir e facer municipio e facer xestión, non? Por lo tanto, pouco podemos decir nós. Bueno, pois se vos parece, neste punto da noite volvemos ao Concello de Pontevedra, a Boa Vila, porque a estas alturas da noite o escrutinio xa rematou, xa está ao 100%, e a cousa queda como segue. O partido de Lores, o Bloque Nacionalista Galego, queda con 11 concelleiros, na actualidade tiña 12. O Partido Popular incrementa a súa presenza con Rafa Domínguez á fronte, suma 9 representantes. Por último, o Partido Socialista queda con 4 edís, suma un novo edil, e por último, agora sí, a formación Ciudadanos de Goyo Revenga, que mantén a acta que tiña na actualidade. O que desaparece é a Marea Pontevedra, confirmase a desaparición desa formación do consistorio da capital da provincia de Pontevedra. Tiña 2 actas e agora queda sen ningunha. Creo que estamos en disposición de escoitar o candidato do Partido Popular valorando os resultados. Hemos trabajado muchísimo, hemos presentado el proyecto y creo que aún falta, estamos al 97 y pico %, en un contexto muy complicado para el Partido Popular, en un contexto complicado a nivel nacional, en un contexto complicado a nivel autonómico, hemos sacado un resultado que yo creo que podemos estar moderadamente satisfechos. Quiero agradecer a la candidatura su trabajo y simplemente decir que dentro de 2 días haremos un análisis un poco más profundo, pero esto es un espaldarazo muy importante. Debemos recordar que hace 3 meses las encuestas nos dan 4 o 5 concejales. Debemos recordar que hemos ido trabajando contra el reloj sin parar, extenuados, y que los pontevedreses hayan respaldado de alguna manera nuestro proyecto, bueno, pues nos llena de satisfacción. Y estamos muy contentos. Bueno, pois aí estaba Rafa Domínguez, o líder dos populares pontevedreses, pois valorando eses resultados. Lores continúa como representante da forza máis votada na cidade de Pontevedra, pero ollo ao Partido Popular porque incrementa a súa presenza no consistorio da Boa Vila, tamén incrementa a súa presenza, como digo, o Partido Socialista e, por último, Ciudadanos, que mantén a súa única acta que tiña ata o de agora. No caso de Pontevedra, xa o comentábamos antes, pois o Partido Socialista pois ve mellorados os seus datos, pero tamén a costa, neste caso, de Marea Pontevedra. Sí, non, a verdade que unha mala noticia, non só que Marea Pontevedra se quede fora, sino que Podemos e Esquerda Unida e os Podemos tampouco sean capaces de entrar no consistorio, non? Eu creo que, insisto na reflexión que temos que facer no espazo do cambio, no sentido de que é necesaria máis que nunca unidade e tenemos que ver que se falla por ahora. O que sí que me parece curioso destas declaracións do candidato do Partido Popular, me parece que está lanzando un mensaxe a alguén, porque sin ganar as eleccións está dicindo a todo o mundo que con mal que vai o Partido Popular resulta que teño un resultado. Me parece que sí, tamén se mollou en moitas ocasións, por exemplo, no caso dos pactos con Vox, foi un dos poucos dirixentes políticos non en mollar, sen dicir que él non lle chistaba moito a cuestión de Vox, non? Dende logo, esas declaracións non son a nivel municipal, sino son declaracións a nivel do Partido Popular. Creo que un candidato que fixo un
aguantou, fixo un bo papel e, bueno, está poñéndose en valor a sí mismo, que é un resultado que ten o seu valor dado o contexto xeral. Eu comparto bastante co que dixo. A min, como está pasando na pantalla, un resultado que me parece para a comarca, en fin, parece moi noticiable, é o resultado de Meias, que despois de moitos, bueno, de moitos non, toda a vida, eu non recordo gobernar ali a ninguén que non fose o Partido Popular. E perde a maioría absoluta. E perde a maioría absoluta e, por lo tanto, a posibilidade moi real de que haxa un goberno alternativo, non? Composto polo Partido Socialista e polo Bloque Nacionalista Galego, estamos vendo aí en pantalla, con eses 5 representantes do Partido Socialista e outro edil, o BNG. Quero felicitar a candidata do Partido Socialista, que é unha muller que o leva traballando e que ao final o traballo ten os seus resultados. Bueno, son as 12:35 minutos da noite, marchamos uns intres á publicidade e de contado máis contrastes. Entón, os datos que temos hasta ahora, Ciudadanos sacou 5,10, co cual cae no noso o concelleiro 12, non? Ben, eu en todo caso teño que decir que ganamos as eleccións, porque é unha verdad que vai a Copa do Pino. Ganamos unhas eleccións que é o 6º mandato consecutivo no que ganamos as eleccións na cidade de Pontevedra. Por lo tanto, é un éxito importantísimo, e eu quero agradecer a todos os que apostaron polo BNG, a súa confianza, o seu voto e o seu apoio, do que nos sentimos obviamente agradecidos, non? En segundo lugar, indiscutiblemente baixamos un pequeno porcentaxe de votos que andan alrededor de 1000 votos ou algo menos de 1000 votos, probablemente menos de 1000, co cual perdemos un concelleiro, independentemente de que non é excusa ninguna, pero saliron as contas moi mal, non? Porque perdemos un concelleiro e poderíamos coller dous, incluso hipotéticamente, con moito porcentaxe, os dous, en vez de un. Que tal, saudos? Aquí estamos de novo. Acaban de escoitar ao candidato do Bloque Nacionalista Galego, actual alcalde da cidade de Pontevedra, que, se todo vai segundo previsto, continuará ostentando o bastón de mando desa cidade da Boa Vila. O Bloque Nacionalista Galego fíxose con 11 concelleiros, perde un representante, pero segue sendo a forza máis votada na cidade de Pontevedra. Sobe o Partido Popular, pasa a ter 9 representantes, e tamén sobe o Partido Socialista, que conta agora con 4. Ciudadanos, pola súa banda, mantén a súa representación, sentará na bancada do consistorio o concelleiro Gollo Revenga, que foi o único edil de Ciudadanos que conseguiu representación. Temos aínda que marchar ata o Concello do Grove porque vai haber un goberno con maioría absoluta. José Antonio Cacabelo xa consegue para os seus 10 representantes, mentres que o Partido Popular perde e queda con 3. A formación Esquerda Unida mantén os 2 edís que tiña a toda agora, e o Bloque Nacionalista Galego tamén resiste e mantén as 2 actas que tiña nestes momentos. Quen desaparece do consistorio meco é o Partido Galeguista Demócrata, que na actualidade tiña un único edil sentado nese consistorio da localidade meca, e que agora vai quedar con ningún. Imos ver agora tamén ao Concello de Barro, falando de maiorías absolutas, neste caso para o Bloque Nacionalista Galego, os de Abraldes quedan con 6 concelleiros, e está de novo. Aí estamos vendo o Concello de Caldas de Reis, os de Juan Manuel Rei tamén quedan con 6 concelleiros, o Partido Popular 5 e o Bloque Nacionalista Galego outros 2 concelleiros. Imos a ver agora, a ver se podemos ver eses datos do Concello de Barro que falábamos antes, e de contado tamén estamos no Concello de Cambados.
aí está Cambados, aínda vai polo 86,38% dos votos escrutados. O Partido Popular queda con 7 actas, perde unha, gaña unha acta máis a formación de Fátima Abal. O Partido Socialista tamén incrementa a súa presenza, a formación de Tino Cordal e Xurxo Charlín. Somos Cambados, que pasa de ter 2 a 3 representantes, e o BNG perde un, queda con 2, mentres que José Ramón Abal pois mantén a acta que viña gozando ata o de agora. Bueno, imos de contado ata o Concello de Catoira, ali imos ver eses resultados que lle outorgan ao Partido Socialista 5 concelleiros, mentres que o Bloque Nacionalista Galego suma 3 actas e o Partido Popular, ollo o ascenso do Partido Popular, suma 3 novos concelleiros. Deste xeito, o Partido Socialista perde a representación, perde a maioría absoluta que tiña ata o de agora, tiña unha folgada maioría absoluta que agora pois vai perder o actual rexedor, o socialista Alberto García, pois que non conseguiu sumar os apoios necesarios para facerse, pois como digo, con esa maioría absoluta da que viña gozando na localidade de Catoira. Actualmente o Partido Socialista contaba con 7 representantes, como ven aí na pantalla, finalmente vai ter únicamente 5. O Bloque Nacionalista Galego mantén os 3 edís que xa tiña, e por último o Partido Popular pois incrementa a súa presenza con Iván Caamaño, co candidato popular, pois incrementa a súa presenza e pasa a ter 3 representantes no consistorio de Catoira. Bueno, imos agora ata Cerdedo Cotobade, ali maioría absoluta pro Partido Popular. Aí ven os datos, os populares fanse con 9 concelleiros, o Partido Socialista queda con 3 e reaparece, mellor dito, na escena política da localidade a formación, o Bloque Nacionalista Galego, que anteriormente non tiña representación nin no Concello de Cerdedo nin no Concello de Cotobade. Estes comicios, os celebrados este domingo, son os primeiros que se celebran pois dende a fusión do municipio no pasado ano 2016. Jorge Cubela era o alcalde de Cotobade, foi elixido no ano 2016, cando tivo lugar esa fusión dos municipios, foi elixido presidente da Xunta Xestora e agora convértese no alcalde deste municipio fusionado, no que se escollían 13 concelleiros. Pertence, por certo, ao Partido Xudicial de Pontevedra, non o da Estrada, e iso tamén pode ser determinante á hora de artellar os futuros gobernos provinciais. Agora, si temos oportunidade de retomar esa información sobre o Concello de Barro que lles estábamos comentando hai uns intres, ali o Bloque Nacionalista Galego faise cunha maioría absoluta con 6 concelleiros. Xosé Manuel Fernández Abraldes, o actual rexedor, pois acalle partido a súa acción de goberno, ponse a fronte dun executivo que estará composto por 6 representantes do Bloque Nacionalista Galego. Quen vai en retroceso é o Partido Popular, co histórico José Antonio Landín, que perde representación, tiña 5 na actualidade e agora vai quedar con 4 concelleiros. Tamén perde representación o Partido Socialista. Os socialistas, con José San Martín á fronte, tiñan ata agora 2 concelleiros e agora quedan con un. Finalmente, a formación Plan Barro, a formación Agrupación de Electores por Barro, Plan B de Barro, queda sen representación, únicamente obtiveron 23 votos, o que se traduce no 0,97% dos sufraxios. Imos agora ata o Concello de Cuntis, ali maioría absoluta para o Partido Socialista. Como ven en pantalla, 7 concelleiros ten o Partido Socialista e o Partido Popular queda finalmente con 2, que tamén mantén os 2 representantes que tiña ata agora e a formación Veciñanza, que mantén, como digo, eses 2 edís que tiña ata agora. Santiago Martínez pois mantense á fronte desa formación que resiste co 16% dos votos e que
continúa con eses 2 representantes no Concello. Quen desaparece do Pleno Municipal é o Bloque Nacionalista Galego, conservando fontes, tiña unha única acta e finalmente queda fora do consistorio porque non acadou representación. Ata esta noite tiña unha única acta. O Partido Socialista, como ven, convértese na primeira forza na localidade. Actualmente ten 7 concelleiros, como ven aí, tiña 3, suma moito ao número de representantes que van en detrimento do Partido Popular. Tiña 5 e agora vai quedar con 2. O cambio de candidato, agora con Manuel Vázquez, Manuel de Felisa, pois non deu bo resultado e os populares quedan con 2 representantes. E marchamos ata o municipio da Illa de Arousa, onde os socialistas celebran tamén unha maioría absoluta. Carlos Iglesias faise con 6 concelleiros, o Partido Popular queda con 4 e o Bloque Nacionalista Galego queda cun único representante. No Concello da Illa de Arousa, ata o de agora, o Partido Socialista tiña 6, perde un representante, pero con todo mantén esa maioría absoluta. O Partido Popular tiña 5, ata o de agora perde un concelleiro e o BNG mantén a acta que tiña. Neste caso, esta perda de concelleiros, tanto no caso do Partido Socialista como no caso do Partido Popular, ben motivada pola perda de poboación. Pasou a ter menos de 5.000 habitantes o Concello de Illa de Arousa e isto tradúcese nunha reducción do seu pleno. Pasou de ter 13 edís, que era os que tiña neste mandato que agora remata, e vai ter agora 11 concelleiros. Dai esa reducción no número de representantes, como están a ver na súa pantalla. E marchamos ata o Morrazo, ata o Concello de Marín, onde o Partido Popular presume de maioría absoluta con María Ramallo á fronte. Aí están a ver, o Partido Popular consegue 15 concelleiros, o Partido Socialista faise con 5 e, por último, o Bloque Nacionalista Galego obtén un representante. O certo é que no Concello de Marín tamén había a toda agora unha formación, a Marea Marín, que perde a súa representación e queda fora do consistorio. A toda agora tiñan 3 edís e agora quedan sen ningún. No caso do Partido Popular, prodúcese un incremento destacado. O PP tiña unha maioría absoluta con 11 concelleiros e agora suma 4 máis, pasa a ter 15 nese concello, no Concello de Marín. Tamén incrementa a súa presenza, a súa representación o Partido Socialista. Tiña 4 e agora queda con 5. Suma unha nova acta o Partido Socialista. E imos ata un dos lugares nos que se produciu un cambio no mapa político. O Concello de Meaño. O Partido Popular perdeu a súa maioría absoluta, quedando con 6 representantes. No caso da formación Meaño Independente, incrementa a súa presenza e vai ter agora 5 concelleiros sentados no consistorio. No caso do Partido Socialista, as cousas quedan como estaban. Tiña 2 concelleiros e 2 concelleiros vai ter na vindeira corporación. Con estes resultados, como ven, os populares, con Carlos Vieitez á fronte, perden esa maioría absoluta, quedan a un concelleiro desa maioría e incrementa a súa presenza a formación de José Manuel Aspérez, o Meaño Independiente, que pasa de ter 4 a ter 5 concelleiros nese pleno meañés. Como digo, o Partido Socialista pois queda con 2 concelleiros, os mesmos que tiña, e todo apunta a que as negociacións comezarán dun momento a outro, porque, dende logo, o cambio de ciclo parece que chegou ao Concello de Meaño. Marchamos agora ata o Concello de Beis, onde tamén se produciu un cambio político, perdendo o Partido Popular a súa maioría absoluta. Aí están a ver, o Partido Popular 5 concelleiros, o Partido Socialista
ten outros 5 representantes sentados nese pleno do Concello de Meis, e por último o Bloque Nacionalista Galego ten outro edil. No caso da formación de Serafín Melón, Independentes por Meis, pois non conseguiu representación, quedou fora do consistorio, únicamente deu sumado pouco máis de 200 papeletas e non obtivo representación. Polo tanto, o popular José Luis Pérez Estévez perde a súa maioría absoluta e alcalde dende o ano 1999. Sempre foi elixido por maioría absoluta, unha maioría que perde esta noite ao quedar con 5 concelleiros. No caso do Concello de Meis hai que salientar que, tamén como acontecía no caso do Concello da Illa, perde representantes o seu pleno porque queda por baixo. O Concello está por baixo dos 5.000 habitantes, así que o pleno redúcese dos 13 aos 11 concelleiros. E marchamos agora cara ao Concello de Moraña a ver como son os resultados que se colleitaron esta noite. Aí están a ver, o Partido Popular con Luisa Piñeiro faise de novo cunha maioría absoluta folgada con 7 concelleiros. O Bloque Nacionalista Galego suma 3 representantes e, pola súa banda, o Partido Socialista pois queda cunha única acta. No caso de Moraña, un histórico bastión do Partido Socialista, Luisa Piñeiro continuará á fronte do Executivo local, agora con 7 concelleiros. Na actualidade tiña 6, polo tanto, incrementa nunha acta a presenza dos populares no Concello, mentres que o Partido Socialista retrocede, queda cunha única acta, cando ata agora tiña 3, e o BNG incrementa a súa presenza, tiña 2 e agora ten 3 actas. Bueno, pois marchamos agora cara ao Concello de Ribadumia, porque aí tamén se produciu un cambio destacado. Os independentes de Ribadumia con David Castro á fronte fixeronse esta noite cunha maioría absoluta. Aí o están a ver, 8 concelleiros teñen os de David Castro fronte aos 3 do Partido Popular. O Partido Popular en retroceso perdeu representación. Ata o de agora os populares eran a forza máis votada, a forza con máis representantes sentados no pleno. Tiñan 6, quedan con 3 e os independentes tiñan 5 e agora van ter 8, polo que se produce aí ese cambio, e a corporación vai estar liderada por Independentes por Ribadumia, que se fai, como ven en pantalla, cunha folgada maioría absoluta. No caso de Somos Ribadumia, do Partido Socialista de Somos Ribadumia, manteñen as actas que tiñan na actualidade. Tanto Pepe Lede como Enrique Ubiña pois conseguen sacar esa representación cada en seu concelleiro estas dúas formacións. Bueno, pois agora imos escoitar as reaccións que nos chegan dende o Concello de Ribadumia, tanto do candidato de Independentes, o que será o futuro alcalde que estaba agora mesmo no poder, David Castro, e tamén o candidato do Partido Popular, do señor Martín Vázquez. Escoitamos os dous. Bueno, a verdade é que foi unha valoración moi positiva. Pois Independentes por Ribadumia está moi agradecido a todos os veciños que confiaron en Independentes de Ribadumia para seguir gobernando 4 anos máis. Isto, pois é un resultado, pois gracias ao traballo que se fixo estes 4 anos, non solamente eu, senón todas as persoas que formamos a familia de Independentes por Ribadumia, e nos quedan outros 4 anos para seguir traballando da mesma maneira que fixemos, ou quizáis aínda mellor, porque de alguma maneira pois hai que corrixir errores se se produxeron, non? Por lo tanto, eu creo que é un día de alegría para todos os veciños, para a familia de Independentes por Ribadumia, e, pois realmente pois temos que seguir na mesma línea. Eu creo que os veciños pois superan entender o traballo que nos fixemos, e queremos pois precisamente agradecerllo, pois doblando esforzos para poder traballar para un pobo e para que ao mesmo tempo pois crear ese benestar que ao fin e ao cabo para o que estamos en política. Para nós pois é un pau grande, igual que imagínome que para as demais forzas que se presentaron a estas eleccións, sin contar a Independentes, que claramente ganou, foi a opción que os veciños elixiron, e felicitalos. E nada máis, estamos pendentes aínda do resultado de alguna mesa, pero está clarísimo que isto non vai a dar a volta, e o que se conseguiu nesta andaina foi transmitir a xente que había un equipo novo,
que estábamos aquí para ofrecendo as nosas posibilidades, optaron pois por unha opción consolidada destes últimos 4 anos. Felicitar, como digo, a David Castro, alcalde, aos que se acompañaron. Eu creo que o único que podemos plantearnos é remontar, ofrecer aos veciños as nosas opcións e intentar que no futuro confíen, como sempre fixeron, no Partido Popular. De contado, estamos no Concello de Poio. Antes, querolles comentar que vai pasar na Deputación de Pontevedra, porque esta hora podemos confirmar que o Partido Popular non vai volver á Deputación, porque os socialistas e o Bloque Nacionalista Galego suman máis deputados que os populares. O PSOE fíxose con 3 deputados, o Bloque Nacionalista, o PSOE con 13 deputados, o Bloque Nacionalista con 3, e polo tanto o Partido Popular queda con 11. Deste xeito, o Partido Popular non ten maioría absoluta, polo que non vai ter opcións de gobernar na institución provincial. Está por ver se finalmente Carmela Silva acepta esa petición que xa lle teñen feito dende o seu partido, dende a súa formación, e continúa a fronte dese goberno provincial. Imos agora ata o Concello de Poio, agora sí a ver eses datos que nos chegan dende a localidade. O Partido Popular convértese na forza máis votada con 8 concelleiros. Tiña na actualidade 7 edís, agora pasa a ter 8 e convértese na forza máis votada nese municipio. O Bloque Nacionalista Galego, con Luciano Sobral á fronte, perde apoios, tiña 7 edís e agora queda con 5. O Partido Socialista tiña 3 e agora vai manter eses 3. E por último, Avante Poio, a formación xurdida tras a marcha de Silvia Díaz da Corporación de Poio, tamén das filas do Bloque Nacionalista Galego, vai ter un representante. Os populares, como ven, son a forza máis votada, aínda que todo apunta a que Luciano Sobral continuará a fronte do Concello outros 4 anos. Viaxamos agora ata o Concello de Ponte Caldelas, onde os socialistas colleitaron unha folgada maioría absoluta. Aí están a ver, 8 concelleiros ten o Partido Socialista no Concello de Ponte Caldelas. O Partido Popular queda con 3, tiña ata o de agora 6 concelleiros. E por último, o Bloque Nacionalista Galego queda con 2 representantes. Como ven, Andrés Díaz faise pois co bastón de mando de novo, repite na alcaldía, agora cunha maioría máis folgada daquela. Ata de agora tiña 3 concelleiros e agora pois pasa a ter 8. O Partido Popular tiña 6 e queda agora con 3. E de Ponte Caldelas a Pontecesures, onde a fragmentación política vai continuar 4 anos máis. Aí están a ver, o Partido Popular incrementa, iso sí, a súa representación, queda con 4 concelleiros. O Partido Socialista obtivo 3 actas, o BNG 2, e o Partido Terra Galega perde representación, tiña 2 representantes e agora vai ter unha única acta. Por último, os independentes de Pontecesures, de Maribel Castro, pois tiñan un representante, unha representante, e continuarán con esa representante sentada no consistorio. Haberá que ver que estructura, que formación ou que posibilidades ten estas formacións pois de artellar un goberno, porque o certo é que tanto o Partido Popular como o BNG, o Partido Popular, o Terra Galega e Independentes foron os impulsores desa moción de censura. Todo apunta a que, de continuar co vivido tras a moción, pois ese sería unha das posibles opcións, un dos posibles pactos que se poderían producir no Concello de Pontecesures. Iso sí, haberá que ver a ver como evolucionan esas negociacións. Agora marchamos ata o Concello de Portas, onde o PP colleita unha maioría absoluta. Ten 6 concelleiros o Partido Popular, o BNG queda con 2, a formación Veciños Unidos de Portas faise con 2 actas, e por último a formación o Partido Socialista queda cun único concelleiro. Salienta, polo tanto, esa maioría absoluta, ese incremento de representantes que pois lle dan ao Partido Popular o bastón de mando da localidade.
E viaxamos ata outra localidade onde o Partido Popular pois se fixo esta noite cunha maioría absoluta, é o Concello de Sanxenxo. Telmo Martín consegue 10 concelleiros, o Partido Socialista incrementa a súa presenza, pasa de un concelleiro a 3, o BNG retrocede, queda con 2, e Sal retrocede pasando dos 4 a un único concelleiro e rompe na corporación a formación Ciudadanos cunha única acta. E da maioría absoluta do Partido Popular no Concello de Sanxenxo a maioría absoluta do Partido Popular no Concello de Valga. Aí están a ver a formación con Bello Maneiro á fronte, suma 9 representantes, o Partido Socialista queda con 3 e por último chega a corporación a formación de recente creación Valga Viva, que está vinculada ás mareas e que irrompe no consistorio cunha única acta. Como ven, aí está o candidato do Partido Popular, candidato a Popular Bello Maneiro, que unha vez máis suma e segue con outra maioría absoluta. E de maioría absoluta en maioría absoluta. Neste caso, marchamos ata Vilanova de Arousa, onde Gonzalo Durán continuará a fronte dese concello durante outros 4 anos. Aí o ven, o Partido Popular de Durán faise con 10 concelleiros, o Partido Socialista pasa a ter 5 e o Gañemos Vilanova e tamén o BNG quedan con unha e unha acta respectivamente. Neste caso, no caso do Concello de Vilanova, apenas hai ningún cambio, todo queda prácticamente como estaba, se non fora por unha única excepción e por unha curiosidade únicamente, ata o de agora, por número de votos, gañaba o Bloque Nacionalista Galego, a Marea, e a Gañemos Vilanova, e desta volta, pois por 70 votos, aí están a ver, pois Gañemos Vilanova con Elena Cores á fronte, pois queda como a terceira forza no consistorio e o BNG queda como a cuarta con Noelia Valle, pois con 403 votos. E marchamos ata a comarca do Sar, ata o Concello de Dodro, onde o Partido Popular perdeu a súa maioría absoluta. Aí o ven, os populares fanse con 5 concelleiros, o Partido Socialista queda con 3 e a Unidade Veciñal de Dodro faise con 2 actas, multiplica a súa presenza no consistorio, toda agora tiña un único edil, e por último o Bloque Nacionalista Galego, que se fai con concelleiro, e o único que tiña tamén ata o de agora. Polo tanto, Valentín Alfonsín, o candidato do Partido Popular que levaba no cargo dende o último mandato, pois consegue unha derrota, faise cunha derrota, tiña unha maioría absoluta de 6 concelleiros, agora ao perder ese representante queda reducido a 5 e haberá que ver pois como se artellan esas negociacións de cara á posible creación dun goberno alternativo. Imos agora ata Lousame. Aí teñen os datos do Concello de Lousame. O Partido Popular con Teresa Villaverde queda con 7 concelleiros con maioría absoluta, o Partido Socialista 3 e o Bloque Nacionalista 1. Quen desaparece da escena política da localidade é o Partido da Terra de Lousame, que a toda agora tiña unha única acta. Pois ben, como ven aí en pantalla, perde esa representación. Teresa Villaverde reforza a súa maioría absoluta, tiña 6 concelleiros e agora pasa a ter 7. O Partido Socialista mantense tal e como estaba, e por último o Bloque Nacionalista Galego con Anxo Moledo á fronte, pois queda cunha acta que era a que tiña ata o de agora. Teresa Villaverde, alcaldesa desa localidade dende o ano 2012 tras a dimisión de Santiago Freire, que actualmente, como saben, é o alcalde do Concello de Noia. Foi elixida a alcaldesa nese ano, no 2012, e despois no 2015 pois revalidou o seu poder na alcaldía nas eleccións de hai 4 anos. E a ver que pasou no Concello de Muros, onde a toda agora gobernaba Compromiso por Galicia.
Aí o ven en pantalla, Compromiso por Galicia queda como estaba en terceira posición e as cousas mantéñense tal como estaban ao todo agora. O Partido Popular tiña 4 e queda con 4, o Partido Socialista tiña 4 e mantense con 4, Compromiso por Galicia tiña 3 e aí o ven con 3 e o Bloque Nacionalista Galego tiña 2 e aí está con outros 2 concelleiros. Así que, pois, dependerá que pasen nesas negociacións ou que pasen nese pleno de investidura, porque o certo é que, visto o que están a ver aí na pantalla, pois a situación é complicada no Concello de Muros, porque, como saben, foi no ano 2015 cando o Partido Socialista, como segunda forza, renunciou a aspirar á alcaldía e lle entregou os seus votos durante a investidura á candidata da terceira opción de Compromiso por Galicia, María Xosé Alfonso, que tivo que gobernar con 3 concelleiros, cun goberno en minoría, pois que lle costou, pois indo recoñecía outro día no debate do Concello de Muros aquí en Canal Rías Baixas, pois que recoñecía as dificultades que supoñía gobernar cun executivo de 3 representantes. Veremos agora que o que acontece, veremos que pasa con esas negociacións e a ver que acontece finalmente no Concello de Muros. E de Muros marchamos ata o Concello de Noia, ata esa localidade que gobernaba ata este momento o popular Santiago Freire. E aí o ven, os populares continúan a ser a forza máis votada, pero perden apoios, tiñan 8 e quedan con 7, o Partido Socialista incrementa a súa presenza, tiña 4 e agora ten 5, a Marea Cidadá de Noia mantén a súa representación con 2 concelleiros e, por último, a Noia, os noieses independentes agrupados quedan con 2 concelleiros, que son os que tiñan, e por último, agora sí, o Bloque Nacionalista Galego con Ricardo Suárez, que mantén a acta da que viña dispoñendo nesa localidade de Noia. Está por ver o que pasa, xa saben que no Concello de Noia houve unha moción de censura no ano 2016, ata daquela o rexedor era socialista, dende ese momento pasou a ser popular. Santiago Freire, apoiado nos noieses independentes agrupados, unha das formacións que ata o momento era parte do executivo liderado polo Partido Socialista. Imos agora ata Boiro, onde o Partido Popular perdeu a súa maioría absoluta. Aí o ven, 7 concelleiros ten o PP de Dieste, 5 ten o Partido Socialista, o BNG ten 2, Boiro Novo 1, Iniciativa Cidadá de Boiro 1 e Ciudadanos 1. Escoitamos as declaracións do aínda alcalde Juan José Dieste. Deixamos 2 concelleiros no camiño? Sí, deixamos 2 concelleiros no camiño. Buscaremos a explicación. Eu ainda isto a día de hoxe non encontro e intentarei buscala. Bueno, o povo falou, seguramente falou ben. Nada, felicitar ao candidato do PSOE por o seu ascenso. E, bueno, agora queda todo no aire. Nos acadamos 7 concelleiros, esperábamos moito máis, e imagino que parte de culpa será a tendencia en estes momentos, pero, bueno, autoexaminarémonos e, bueno, o voto da xente, pois, é o que manda. Nós fixemos unha boa laboura, con moi pouquísimos medios, case que a metade de medios están á vista, conseguimos obras importantísimas, millonarias, e, bueno, fixamos moitísimo no rural, no casco urbano. Eu non os subamos explicar, pero, bueno, as obras están á vista, non teño nada máis que decir. As palabras de Dieste, marchamos agora ata o Concello de Outes, onde o Partido Popular perde a súa maioría absoluta. Aí están a ver, Compromiso Outes convértese na primeira forza no municipio con 5 concelleiros, o Partido Popular retrocede, tiña 8 e queda con 5, o BNG reaparece na escena política da localidade, non tiña ningún representante e agora contará con 2, e por último o Partido Socialista, que mantén a acta que tiña ata o momento. Nas eleccións municipais de 2015 a candidata do Partido Popular non se presentou a este concello, foi elixida concelleira e ocupou a concellería de
de Facenda. No 2016 ascendeu á alcaldía logo da renuncia de Carlos López Crespo, o anterior rexedor que levaba 21 anos no cargo e que, como saben, faleceu no ano 2018. Era a primeira vez que Beatriz Molinos se sometía ao veredito das urnas, e aí o ven en pantalla. O Partido Popular perde 3 concelleiros e pasa a ser a segunda forza na localidade. E marchamos de novo ata a comarca do Sar, ata o concello de Rois. Poucas novidades neste municipio. O Partido Popular mantén a súa maioría absoluta con Ramón Tojo á fronte. O Partido Socialista incrementa a súa presenza, multiplica por 3, tiña un concelleiro e agora vai ter 3. E por último, o Bloque Nacionalista Galego pois ve dividido a metade a súa presenza nese pleno do concello de Rois. Tiña 2 concelleiros e finalmente vai quedar con un. Quen desaparece desa corporación e a formación Xente de Rois tiña un concelleiro e queda sen ningún. Polo Sar continuamos agora no concello de Padrón, onde o Partido Popular se fixo cunha maioría absoluta. Aí o ven en pantalla, os populares suman 7 concelleiros, o Partido Socialista 4, o Bloque Nacionalista Galego 1 e Compromiso por Galicia 1 edil tamén. Como ven, Antonio Fernández Angueira, o actual rexedor, o candidato á reelección polo Partido Popular, continuará á fronte do consistorio, agora cun goberno con maioría absoluta. E marchamos agora a Tobarbanza, ata a Pobra do Caramiñal, onde Nos Pobra se converte na primeira forza. Os de Xosé Lois Piñeiro suman 5 concelleiros, o Partido Popular queda con 5, o Bloque Nacionalista Galego suma 2 actas e, por último, o Partido Socialista queda cun único representante. Como ven, Nos Pobra convertese na primeira forza, tiña 4, agora pasa a ter 5. O Partido Popular mantense coas 5 actas que tiña, o Bloque retrocede, queda con 2, tiña 3, e os socialistas manteñen a acta da que dispoñían ata o de agora. Bueno, pois marchamos agora ata Porto do Son. Ali o Partido Popular con Luís Oujo á fronte mantén a súa maioría absoluta, ten 7 concelleiros. O Partido Socialista queda con 3 e o Bloque Nacionalista Galego suma outros 3 representantes. Como ven, a maioría absoluta dos populares pois permítelle a Oujo gobernar sen ningún tipo de dificultade na localidade. E marchamos agora ata o concello de Rianxo, onde tamén houve algunha que outra novidade. Pois si, a novidade é o retroceso do Bloque Nacionalista Galego, que queda con 6 concelleiros, e o Partido Popular, que suma 4 representantes. O Partido Socialista, pola súa banda, queda con 4 e o Rianxo en Común queda con 2. Ciudadanos, pola súa banda, irrompe no consistorio cunha única acta. Dicía hai un momento que o Bloque retrocedía, non é así. O Bloque mantense con eses 6 concelleiros que tiña toda agora, e os ven en pantalla, mantén esa representación. Adolfo Muiños con 6 representantes. Quen retrocede é o Partido Popular, que tiña 5 concelleiros, perde esa acta, que gana a formación laranxa, Ciudadanos, cun único representante. Neste caso será Sara Resúa, a concelleira de Ciudadanos. E marchamos ata Ribeira, un dos puntos quentes desta noite, porque o Partido Popular de Manuel Ruiz conseguiu resistir e queda con 9 concelleiros, os mesmos que tiña na actualidade. A formación do Partido de Independentes do Barbanza suma 7 e rompe no consistorio con 7 concelleiros, e o Partido Socialista queda con 2. O Bloque Nacionalista Galego, pola súa banda, retrocede dos 4, os 2 edís, e por último a formación Suma Ribeira pois faise cunha única acta que irá parar para Xurxo Ferrón. Bueno, pois neste punto da noite volvemos ata a localidade de Meis, onde o Partido Popular perdeu a súa maioría absoluta. Escoitamos o candidato popular, o actual rexedor, o popular José Luis Pérez. Bueno, unha noite complicada porque non temos a maioría absoluta para gobernar, porque en realidad nos ganamos, como sempre vimos facendo no Concello de Meis, as eleccións.
non nos dá por poucos votos e, como sempre, pois os outros partidos van se unir e van a facer que o goberno que debería estar gobernando porque non as eleccións non este. Neste caso, nos vamos a continuar como estamos facendo hasta ahora, loitando e organizándonos polos intereses do noso concello e dos nosos veciños. Teño que agradecerlle a todos aqueles que nos votaron e confiaron con nos durante todo este tempo, que nos vamos a estar aquí defendendo o mismo concello e a todos eles. De Meis viaxamos ata o concello de Vilagarcía, onde o Partido Socialista colleita unha maioría absoluta. Imolo verte contado na pantalla, o Partido Socialista con Alberto Varela á fronte suma 12 concelleiros, o Partido Popular queda con 5 e o Bloque Nacionalista Galego queda con 1. Outra acta vai para Vilagarcía en Común, tamén outro representante para a Marea da Vila e outra acta máis para Ciudadanos. Novidade tamén en Rabella, a formación laranxa que chega tamén ao concello de Vilagarcía. Pois escoitamos os dous protagonistas principais desta noite no concello de Vilagarcía, o candidato do PSOE e o candidato do Partido Popular. Primero, dar las gracias a todos los vilagarcianos, a todas las vilagarcianas, por el día de hoy, porque nuevamente han demostrado el optimismo y que hoy era un día de fiesta, la fiesta de la democracia, como definimos tantas veces. Y, por supuesto, darles las gracias porque este partido, esta agrupación y este gobierno municipal ha tenido la responsabilidad de los ciudadanos de Vilagarcía de darnos la mayoría absoluta. Así que... Y por nuestra parte, por parte del Partido Socialista, decirle a los ciudadanos de Vilagarcía que yo sé que las mayorías pues despiertan reticencias, pero nosotros vamos a trabajar con una mayoría, pero como si no la tuviésemos. Seguiremos trabajando con diálogo, como hicimos en estos 4 años, hablando con todas las fuerzas y tratando de que entre todos construyamos el mejor proyecto para Vilagarcía. Bueno, los resultados pues han sido muy negativos para nosotros. He llamado a Alberto Varela para felicitarle, darle la enhorabuena. Al final las encuestas sí que coincidieron pues con el resultado final de las elecciones y la mejor encuesta que hay son los votos de los vilagarcianos en las urnas. Entonces apuestan por un continuismo del PSOE y lo tenemos que respetar al máximo. Nosotros creo que presentamos un proyecto, por lo menos para nosotros, que era ilusionante para Vilagarcía. Pensábamos que le podía dar un cambio y devolverle la imagen que tuvo hace muchos años Vilagarcía y con ello conseguir puestos de trabajo, que es uno de los principales problemas que tiene en estos momentos Vilagarcía. Pero bueno, los ciudadanos han optado por el Partido Socialista, que ya lleva 4 años, y bueno, yo tengo un equipo nuevo, joven, maravilloso, y bueno, asumo todas las consecuencias de esta derrota. O concello de Vilagarcía. Para ir despedindo, pois imos facer un repaso por eses momentos que sempre se producen en todas as eleccións, esas anécdotas, eses momentos para o recordo, algúns máis emotivos, outros máis cómicos, pero que sen dúbida son a nota de cor que marcan esta xornada electoral. É unha reportaxe da nosa compañeira da Delegación de Pontevedra, Alba Moledo. As xornadas electorais sempre nos deixan dúas caras, a máis seria e a máis cómica. Ninguén se quere perder a posibilidade de elixir o vindeiro alcalde da cidade, aínda que iso supoña ir de resaca despois de sair de festa. Todos queren meter a papeleta na urna, dende os nenos ata os máis maiores.
pasando tamén polos políticos acompañados dos seus fillos, senón que llo digan a Ángel Moldes, que non quería que Sebastián, de tan só 5 meses, se perdese este gran día. E xa sabemos que cando hai máis dunha votación na mesma xornada, sempre aparecen as dúbidas de en que urna vai cada papeleta. As dúbidas son normais tamén para os políticos. A alcaldesa de Cambados, Fátima Val, estivo a piques de protagonizar a anécdota do día, cando case mete a das eleccións europeas na urna municipal. O que está claro nesta xornada é que nin a política é cousa de maiores, nin hai nada que che impida votar. Por exemplo, en Boiro, as persoas discapacitadas da asociación Amicos acudiron ás urnas con pictogramas. Iso sí, por se alguén tiña algunha dúbida, en Pontevedra, a Rafaneta e a Vestino ou se quedaron aparcadas no garaxe. Pasan 24 minutos da unha da madrugada, levamos máis de 5 horas en directo aquí en Canal Rías Baixas contando esta noite decisiva. Grazas a todos vostedes por seguirnos unha ano máis, unha cita electoral máis aquí en Canal Rías Baixas, por confiar en nós para recibir a información do seu concello. Como sempre, a televisión local a máis próxima aos veciños e as veciñas que son protagonistas todos os días aquí en Canal Rías Baixas. Todo o que fomos contando nas últimas horas, nestas últimas 5 horas de programa en directo, poderán consultalo ademais nas nosas redes sociais e tamén na nosa páxina web canalriasbaixas.com. Por suposto, mañá, a partir das 9:30, nos nosos informativos terán un amplo resumo de todo o que deu de sí esta xornada electoral do 26 de maio. Gracias pola súa atención. Adeus.